Estos son los de los seguros, de las embarcaciones automáticas, de los ascensores, y este era de los vehículos de las facturas, carburantes. Estamos todos. Quen falta? Fíxate que cambiando en Domínguez e Aurora. Entón, cando te pide Domínguez, tens que darlle a Aurora, ao revés. Digo, eu non poden cambiar el eso. Non poden cambiar o... Mira, non sei por que me dixo iso, porque poden cambiar un micrófono dun para o outro, e xa está, non? Onde está Aurora? Resulta que... Bueno, bons días. Imos a dar comezo ao pleno ordinario do Concello de Pontevedra 19 de 10 de 2017. Primeiro punto da orde do día, a aprobación dos borradores das actas das sesións ordinarias do 15 de 9 de 2017 e extraordinaria do 28 de 9 de 2017. Algúnha intervención a este respecto? Se non hai intervencións, dase aprobado por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. E pasamos ao punto número 2, parte resolutiva, determinación de festivos locais para o ano 2019. O señor secretario ten a palabra. Teño que darlle a palabra ao señor secretario. A Comisión, bos días, a Comisión de Cultura, Dinamización Sociocultural e Social ditaminou favorablemente a proposta que consta no expediente coas abstencións dos señores concelleiros do Grupo de Marea Pontevedra. Os días son os tradicionais de San Bieito e mércoles de Cinza. Gracias, señor secretario. Algúnha intervención ao respecto? Señor Rei Núñez, ten a palabra. Ben, moitas grazas, bo día. Se me permiten, quería transmitir desde aquí a felicitación do noso grupo a Xavier Fortes polo premio que acaba de recoñecer o seu traballo, que é o premio máis importante do mundo audiovisual e da radio. E sobre este punto non imos participar na votación. O Concello foi advertido nun oficio do Servizo de Emprego da Xunta que entrou por rexistro o día 19 de setembro de que a data tope para comunicar os festivos locais era o 15 de outubro, hoxe 19, xa pasou esa data, polo tanto, e no mesmo escrito advertíase de que de non chegar proposta en tempo e forma, como non chegou, se optaría por repetir os festivos do ano anterior, que son os que todos coñecemos, de mércores de Cinza e San Bieito. Como a cousa xa está feita, pois nós non imos participar na votación sobre este asunto e anunciamos que en 2018 propoñeremos que un dos días festivos locais en Pontevedra sexa o sábado da Feira Franca. Moitas gracias. Moitas grazas. En todo caso, respecto á felicitación, eu
diría que sexa de toda a corporación, si están de acordo, obviamente cada un fixo xa transmiteu a súa felicitación pola súa parte, pero que o faga o pleno da corporación sí que é importante, por lo tanto facemos constar en ata os parabéns de toda a corporación. Respecto a este outro punto, ten a palabra a señora da Silva. Grazas, señor alcalde, moi bo día. En primeiro lugar, o que queríamos trasladar é que a proposta que se levou á comisión de que os festivos locais sexan San Bieito e o mércores de Cinza, independentemente da data tope para que se enviasen, sería que se mantería por parte da proposta do Goberno. Hai razóns de carácter tradicional, razóns de carácter histórico e razóns de índole variada para que sexa así. San Bieito é unha festa tradicional pontevedresa declarada de interés turístico do Estado, en a que se está facendo un esforzo moi importante non só desde o Concello, senón desde diversos colectivos e asociacións para que recupere a forza que tivo noutros tempos, co cambio de ubicación a praia fluvial que retorna, en certa medida, aos salóns do Lérez está collendo cada vez máis participación e pensamos que festas populares destas características requiren do apoio e recoñecemento do Concello e, ademais, tradicionalmente un dos festivos locais do verán. Temos San Bieito de inverno e San Bieito de verán e o que é festivo de verán que leva sendo de sempre, aínda que as cousas podan cambiar, obviamente. O Antroido, ter un festivo no Antroido é tamén unha parte moi importante. Temos o Antroido urbano máis importante de Galiza. Non sería razonável que o Antroido urbano máis importante de Galiza non tivese un día festivo no Antroido e se o tivesen Compostela, Coruña, Lugo, etc. Polo tanto, manter un festivo no Antroido é absolutamente razonável. O contrario pasa que sí que se pode explorar a posibilidade de que sexa festivo a Feira Franca cando algún ano San Bieito caia en domingo, pero o que sí é certo é que festas desas características non son festivas e se celebran en días como sábados en todas partes. Hai a Festa da Historia en Ribadavia e os festivos locais de Ribadavia non coinciden coa Festa da Historia, hai Arte de Lucus en Lugo e os festivos locais de Lugo non coinciden coa Arte de Lucus e hai outras festas destas características en outras poboacións, non da magnitude, por eso puxen a Festa da Historia e Arte de Lucus porque son comparables por temática e por forma de organizarse con participación social e non son festivas tampouco. Polo tanto, non parece razonable facer ese cambio. Hai tamén razóns de índole económica para que non sexa festivo na Feira Franca. Por iso dixemos que se exploraría esa posibilidade cando o único festivo local que pode caer en domingo, que é San Benito, porque obviamente o mércores de Cinza é mércores, sempre, a non ser que haxa un cambio na forma de denominar as semanas, pero por iso mantemos esta proposta que pensamos que, ademais, é a que socialmente conta co maior respaldo de pontevedreses e pontevedresas. Moitas grazas. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra, ningún. Abstencións, ninguna. Votos a favor. Non se absteñen. Non votan. A efectos legais entendese que se absteñen. Explícalle ti. Bueno, eu digo que constará na acta que se... Explica. Non, vamos, que non existe a posibilidade de non participar na votación. O sea, non está contemplado, se se marcha no momento tamén vai costar como que se absteñen, porque segundo o regulamento se participase no debate no momento que estén ausentes, considerase tamén a abstención. Consta na explicación, na parte deliberativa, pero non na parte resolutiva, non sei se é unha cuestión. Ben, e votos a favor, pois non sei, -2, -4, 21, pode ser. Apróbase por a maioría dos concelleiros e concelleiras presentes. Punto número 3, ratificación da súa inclusión por urxencias. Hai algún problema? En principio non. Sí. Señor Fernández González, ten a palabra. Sí, brevemente, bons días a todos e a todas. Nos vamos, como facemos sempre ou casi sempre, vamos a votar a favor da inclusión deste punto por urxencia, pero ao mesmo tempo se anunciamos que, en atención ao artigo 74 do Regulamento Orgánico, solicitamos que este asunto quede sobre a mesa para ser tratado na seguinte sesión plenaria
e que se pode chegar a un consenso na comisión correspondente. Estamos falando do Perdón. reconhecemento extrajudicial. Vale. Respecto ao reconhecemento extrajudicial de débeda, apróbase a urxencia e, en todo caso, damos a palabra ao señor González Carballo, non? Non quere a palabra. Se solicita que sobre a mesa hai que votar as súas. Que non é este punto. É un error. Ben, entón, non hai ditamen da comisión e, polo tanto, hai algunha intervención? Se non hai intervención, sometes a votación. Votos en contra da proposta, ningunha, abstencións, ningunha, votos a favor, apróbase por unanimidade. E pasamos ao punto número 4, que previamente xa a súa debate da urxencia dou a palabra a concelleira Carmen Fouces para que interveña neste punto, porque imos a sacalo da orde do día. Bueno, bo día. Como xa dixo o señor alcalde, retiramos da orde do día esta moción para a futura debate na comisión e nun seguinte pleno. Gracias. Moitas grazas. Pasamos ao punto número 5, ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o Centro Social de Estribela. Acéptase a inclusión por parte dos grupos e ten a palabra o señor Abal González. Gracias, señor alcalde. Bo día a todas e a todos. Ben, nosotros no pasado mes de marzo facíamos unha denuncia pública na que estábamos o Goberno do BNG, a Xunta de Goberno, a que fixera o proxecto do mercado, o proxecto de edificio público que o Concello ten en Estribela, que se consensuara no Consello Parroquial. Ben, ao Consello Parroquial levouse un primeiro esbozo de proxecto, valorado en torno a 220.000 euros, no que todos os colectivos reunidos en Consello Parroquial lle facían suxerencias ao concelleiro delegado da parroquia, neste caso o señor Gómez Unqueira. Lonxe de escoitar as suxerencias, de atender as suxerencias, decidiu seguir por a súa conta e risco adiante e presentou un novo proxecto, esta vez valorado en 545.000 euros, no que esta vez derribaba para sempre o tradicional mercado de Estribela. E ben, en Consello Parroquial presentado o proxecto e unánimemente todos os colectivos ali presentes pídenlle, róganlle que manteña o mercado de abastos de Estribela. En concreto, tanto a Comunidade de Montes de Lourizán, tanto a Asociación Estriceres, tanto a Asociación de Veciños de San Andrés, tanto a Asociación Armel, tanto San Andrés Club de Fútbol, tanto a AMPA de Carballeira, tanto a AMPA Sagrado Corazón, tanto a Escola de Gaitas Pousos de Area e tanto a Veloplan, todos pedíronlle, rogáronlle ao concelleiro delegado que non derribara o mercado de abastos de Estribela. Eu entendo que o señor alcalde debe estar enganado, debe ter outra versión diferente, porque non me creo que tendo toda un Consello Parroquial unido en torno a un proxecto, non os escoiten, os desboten e fagan o que queren. Miren, unha das cousas que argumentáballe o señor Gómez Unqueira aos veciños e aos diferentes colectivos ali presentes era que nunca o Concello que non tiña coñecemento de que había xente interesada en adquirir algunha bancada. E nos dixémoslle que nunca fixeron un concurso público para adquisición nos diferentes postos, como si fixeron no mercado de abastos de Pontevedra, como si fixeron no mercado ubicado nas galerías de Fray Juan Navarrete. Por lo tanto, a única forma de o Concello saber con certeza a xente que está disposta a optar ao mercado é facendo un concurso público. En todo caso, ese mercado necesita un plan, como nós aquí solicitamos, un plan de revitalización e posta en valor, no que, coa praza que conforma adiante, conforme un gran espazo céntrico de diversificación, que ese barrio formouse ao carón do mar,
que é transmisor da esencia mariñeira, como decimos na moción, e consideramos que tamén pode ser unha ferramenta para crear emprego. Polo tanto, nós nesta moción, a vista de que seguiron pola súa conta e risco desechando todas as suxerencias e aportacións dos diferentes colectivos veciñais, aprobaron a Xunta de Goberno, expuseron os plegos en exposición pública e agora está en fase de licitación. Temos hasta o 22 de novembro para que a Xunta de Goberno renuncie á licitación, como xa fixeron noutros casos, como xa fixeron, por exemplo, no mantemento e xestión do local de música, e como se pode acreditar por debido carácter de interés público como acorda a lei. Polo tanto, nós rogámoslle ao Goberno do BNG que escoite os veciños, que se sente con eles, que faga a obra. O actual espacio na primeira planta necesita unha remodelación, necesita unha obra, necesita calefacción, necesita unha serie de melloras, pero que esa obra vaya aparellada dun plan de revitalización e actualización e posta en valor do mercado de Estribela. Sería moi triste que a parroquia de Lourizán perdera para sempre o seu tradicional mercado. Perderon a parte da súa historia, perderon a parte da súa esencia. Rogámoslle que atendan esta moción. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Val. Señora Moreira, ten a palabra. Vostedes teñen representación neste Concello dende hai moitos anos. Estiveron gobernando na época na que as pescantinas foron deixando os seus postos de traballo. Baixas que na maioría foron casos por xubilacións e non fixeron os esforzos necesarios nin para promocionar nin para manter este mercado. Nos últimos anos, únicamente había unha persona vendendo peixe e a carnicería, que aínda permanece ahora, que ten unha entrada accesible individual. Nada de peixeiras, fruteiras e demais persoas que ali teñan seu posto de traballo. Non nos cabe dúbida da esencia mariñeira da parroquia de Lourizán, unha parroquia que estaba fundida co mar, unha unión tan grande que só o ser humano foi capaz de romper. Vostedes, o Partido Popular, se encargaron de distanciar os veciños do mar, os separaron por centos de miles de metros de recheos na lámina de auga. Con ampliacións ilegais crearon un porto onde instalaron enormes naves, producindo un efecto pantalla que non deixa ver o mar ás veciñas de Estribela en todo o frente marítimo ao longo do recinto portuario. Estas enormes naves son destinadas á actividade fabril, que na súa maioría nada teñen que ver coas actividades propias dun porto e que deben ubicarse en polígonos industriais. Ata este ano nos acordaron vostedes do mercado de Estribela. Agora, cando se está a falar do condicionamento do local para o centro social, acordan de facer estudios, abrir negociacións. Nada máis. Moitas gracias. Grazas, señora Moreira. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, nós imos a apoiar esta moción, ainda que nos gustaría que na parte propositiva se falase de paralización e non de renuncia, non? E vamos a votar a favor porque nós fixemos algo que parece ser que non fixo o goberno municipal, que foi falar cos veciños e coas asociacións. E falando con eles está claro que o proxecto que se intenta levar adiante non está consensuado con eles, non? Cos que teñen que ser os seus usuarios. E é curioso que vostedes que promocionan os consellos parroquiais para facerlles caso solo cando lles dan a razón. E é unha extraña fórmula de fomentar a participación democrática. Este é un caso destes de que o goberno plantexa un proxecto que é rexeitado pola maioría das asociacións usuarias do local e, a pesar deso, o goberno pretende sacalo adiante. A pregunta é que interés pode ter o goberno en enfrentarse con un movimento asociativo. Non parece moi razonable. E esta actitude está creando certa tensión. De feito, o Consello Parroquial como tal deixou de funcionar. As asociacións deixaron de acudir ás reunións do Consello Parroquial. Por tanto, creo que hai que recuperar esta a actividade do Consello Parroquial, hai que recuperar tamén a sensatez, o sentido común e falar con eles e consensuar un proxecto no que todos se sintan a gusto. Moitas gracias. Gracias, señor Fernández González. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Ben, pois bos días a todos e a todas.
creo que é unha moción interesante, importante, porque no que todos estamos de acordo, e seguro que iso sirve para que cheguemos a algún punto no que poidamos consensuar as necesidades da parroquia, é que Lourizán precisa un grande centro social e que ese centro social forme parte da inmensa rede de centros que ten o Concello repartido sobre todo polas parroquias e ademais que sexa de última xeración e cos servizos, como digo, perfectamente modernos, adecuados ás necesidades e acaídos ás necesidades actuais. Para conseguirmos isto, na parroquia de Lourizán houbo un proceso exemplar que comezou hai xa anos coa redacción do plan de parroquia, onde os veciños pedían que se fixesen unha serie de melloras repartidas en 3 anos para, co orzamento de 3 anos, ao final, termos ali un centro social, pois, como digo, que responda a estes obxectivos, que era o que todos buscábamos desde o primeiro momento. Por certo, aportacións do Partido Popular a ese plan de parroquia, ningunha. Ningunha. Vale? Cando se negociaba como tiña que ser o centro social, vostedes desaparecidos e desaparecidas. Ben, ese plan de parroquia tiña que poñerse en marcha, estaba recollido, así era o ordenamento que se recollese no 2015, que empezase no 2015, e no 2015 as asociacións presentes no Consello Parroquial presentan unha serie de melloras nas que se ve que queren un proxecto pequeno que simplemente consista en que aquel centro social funcione con algunha mellora con respecto ao que había ou que hai aínda neste momento. Posteriormente, no ano 2016, o 5 de maio de 2016, está buscando dato, 10 de maio de 2016, realízase unha reunión do Consello Parroquial na que os asistentes trasladan ao concelleiro a necesidade de que o equipamento da Casa de Cultura de Estivela se faga nun ano en vez de en 3 e que se realice o antes posible. De acordo? Ben, non é que o invente eu, é que está recollido na acta, que leva dende aquela publicado na páxina web do Concello. Vale? E a que non hai ningunha alegación. De vostedes, ningunha. Entre outras cosas, porque preocupanlle o xusto as cousas das parroquias. Ben, máis adiante, como se pide que esa reforma se faga no prazo máis breve posible, convócase outra reunión do Consello Parroquial o 31 de maio dese mesmo ano, 20 días despois. Porque as reunións do Consello Parroquial son cando se precisan. As persoas que forman parte non teñen a mesma obriga que a nós de ir todos os días ali, sino que vamos cando é preciso. Vale? Ben, pois nesa reunión do 31 de maio de 2016, 20 días despois, porque o Consello Parroquial decidira que iso había que facelo con presa, fálase de como debe ser o proxecto, o programa de necesidades desa casa. E na acta queda claro que todos entendemos que a reforma ten que ser integral e que o antigo mercado ten que estar incluído dentro do novo centro social. Está recollido na acta que vostedes non miraron en todo este tempo. Di: será o resultado da reforma integral do actual Centro Social de Estivela que comparte instalacións co vello mercado. Na actualidade hai un posto de carnicería no mercado que, se non se chega a acordo co propietario, manterase nunha esquina do novo centro ata que morra o contrato en vigor. Vale? Por certo, fíxose. Está a carnicería ali, funcionando cunhas instalacións modernas, independentes do resto do centro social. Cambiouse os aseos, cambiouse o almacén e cambiouse a maquinaria, para que responda ás necesidades actuais e non sexa un problema no novo centro social como era no anterior. Vale? Fíxose, porque o decidiu o Consello Parroquial. E ali estamos. De acordo? Ben, unha das cousas que se dixo neste Consello Parroquial é que non era tempo abondo para
saber como tiña que ser ese programa de necesidades, que as asociacións precisaban máis tempo. E non hai problema, deuse máis tempo. E, efectivamente, hubo unha asociación que presentou algunhas propostas, Pousos de Area, da que falaron vostedes. En esas propostas, di no punto 4, na parte ocupada actualmente pola praza, é preciso, iso o poño eu, un escenario para a realización de eventos. Pousos de Area. Porque todos entendíamos que a reforma era co antigo mercado, agás a carnicería, que está ali funcionando. Pousos de Area. Programa de necesidades do novo centro social. Recollido nun acta. Pero nos quedamos cos papéis e facémoslle caso que din os veciños e as veciñas. Non son 2 ou 3 amigos. E posteriormente, como isto tiña que ir con certa premura, en outubro do 16, realízase unha nova reunión na que se presenta un borrador do proxecto, sobre o que despois se elabora xa o proxecto definitivo. E así está recollido na acta que poden vostedes ler, se lles interesa as cousas das parroquias e non as dos seus amigos, na web do Concello, onde pone participa, que están recollidas todas as actas de todos os consellos parroquiais. O Concello entrega un acta de borrador e, por exemplo, a Asociación de Veciños Estriceres, a presidenta de Mulleres Rurais, manifestan a súa disconformidade co proxecto. Por que? Porque o tamaño do salón de actos é pequeno. O salón de actos que vai no antigo mercado é pequeno. A presidenta da Asociación de Veciños Estriceres e a presidenta da Asociación de Mulleres Rurais queren que ese salón de actos sexa maior. E tras un debate no que se mirou que era necesario zonas de circulación e que non se podía ampliar máis o debate, chegouse ao acordo recollido na acta de facer algunhas suxestións, que son que o edificio sexa xenéricamente eficiente, moi interesante, non se pudo aclarar ali, supoñíamos que tiña que ser, pero non se pudo aclarar ali, e estudar a posible eliminación das columnas do salón de actos para gañar en visibilidade e amplitude. Repito, a Asociación de Veciños Estriceres e a Asociación de Mulleres Rurais. Tamén, recollendo o acordo de Pousos de Area, se pide que haxa unha tarima modular, que, por certo, non figura no proxecto, porque iso forma parte do mobiliario, como en todos os centros sociais do Concello. Por iso non está ali. Explicouse no Consello Parroquial. Aínda así, os veciños e as veciñas quixeron que iso estuvese incluído nas suxestións e que se recollese na acta. Vale? Polo tanto, como dicía ao principio, e a partir de aí, elabórase un proxecto que recolle exactamente todas esas suxestións e necesidades. A partir de aí, sácase a licitación, trabállase, preséntase, lévase a comisión, 50.000 asuntos, faise público, todo o mundo pode coñecelo. E agora que estamos a punto de licitalo, ven o Partido Popular e quere que paremos a obra. Eu, de verdade, non o entendo. Eu non entendo que ten o Partido Popular contra os consellos parroquiais. Van ali, xúntanse con 2 ou 3 amigos e resulta que o consello parroquial non vale. Pero non lles valen nunca. Non lles valen cando os consellos parroquiais piden que se calme o tráfico, non lles valen cando os consellos parroquiais queren que se faga un centro social en Estribela. Non lles valen nunca. Porque a vostedes o da democracia, así. E o da participación democrática das veciñas e os veciños, así. Está recollido nas actas. Eu xa sei que é aburrido ler esas actas e dá traballo. E vostedes nada, En todos estes anos, nada, ni unha aportación. Veñen agora a que non se faga. E non se entende, De verdade que non se entende. Pero, ademais, é que non é a primeira vez. Vostedes xa apoiaron aquí un plan para Lourizán que era menos do que estaba previsto facer. Por que non queren que se invista en Lourizán? Non o entendo. Será que vostedes só queren atrancar? Só queren molestar? Queren que non se fagan as cousas? Deben ser da teoría de que canto peor para a parroquia, mellor para vostedes. É que se non nos explica. De verdade que nos explica.
Por lo tanto, nós imos votar en contra desta moción. Grazas, señor Gómez Xunqueira. Señor Abal González ten a palabra. Perdón. Dalle outra vez. Perdón. Joder. Vai non vai. Mire, señor Gómez Xunqueira, máis abraiado da súa intervención non podo estar. Increíble o que vostede aquí acaba de expoñer. Increíble. Vostede que pensa que non nos limos o plan parroquial, o plan das parroquias, e ponse a falar de amigos, e menciona o plan das parroquias, que lle deron un amigo do BNG, que curiosamente presentouse solo el, que curiosamente cumpliu os plazos, que curiosamente tiñanlle que excedeu os prazos e tiñanlle que pagar menos porque se penalizaba, está nos pregos, e perdonaronlle os cartos. Justamente fálame dun plan parroquial que fixo un amigo de vostedes. E mire, ese plan parroquial o teño aquí diante, e foi analizado, elevado e falado por nós con todos o Consello Parroquial e con todos os colectivos ese plan de parroquias ao que vostede se refire. Sabes o que nos dixeron? Nin a primeira das aprobadas nese plan de parroquias a fixeron. Sabe o que di ese plan de parroquias do centro de Lourizán, señor Gómez Xunqueira? Increíble a súa exposición, increíble, Di, fíxese, acondicionamento térmico do Centro Social de Estribela, mellor estética do Centro Social de Estribela, mobiliario do Centro Social de Estribela. Pódeme decir onde figura o derribo do mercado de Estribela neste plan de parroquia, señor Gómez Xunqueira? En ningún sitio, digo eu, en ningún sitio. Sabe o que di este plan de parroquia, señor Gómez Xunqueira? Saneamento en Omeán, saneamento en Orrial, saneamento en Pumariño, saneamento en Onoco, saneamento en Omarco, saneamento en Liñares, saneamento no Camiño de Conchidos. Eso fixo o seu amigo. Sabe o que di? Mellora a accesibilidade en Marqués de Valterra, mellora a accesibilidade na rotonda dos Calestri, cruce de Estribela de Conchidos, Ponte Muiños o Casal, os Sete Camiños, Sancemento de Igrexa, Petrogrifo de Comboa, Villa Romana, os Sete Camiños. Podo ler o plan de parroquias inteiro. Non fixeron a primeira, señor Gómez Xunqueira, non fixeron a primeira. Ven aquí ao pleno a contar milongas. Deberíase caer a cara de vergoña, señor Gómez Xunqueira, a cara de vergoña. Destrozou o Consello Parroquial. Non o queren no Consello Parroquial. Mentiulles a cara a todos os veciños. Aquí hai algúns aquí presentes. E ven ao pleno con esa cara que ten vostede a mentirle a todos os veciños. O plan de parroquias está colgado na web. Pode velo calquera. Ríase, pero non é ninguna risa. Mire, parte dunha premisa falsa, que vostede lle dixo aos veciños que ninguén quería, non tiña ningunha oferta para a bancada. E vostede nunca fixo un concurso público. E os veciños, ante que eso quedara deserto para sempre, non lle quedou máis remedio que facer algunhas aportacións. Pero, casualidades da vida, moitos veciños sí que querían, e hai rexistros no Concello, sí que querían acceder á bancada. Un deles moi coñecido, acaba de vir ao mercado de Abastos, porque ali vostede lle negou a posibilidade. Mire, señor Xunqueira, a ignorancia atrevida, pero vir aquí ao pleno a decir mentiras e co plan de parroquias que está na web é falado co todo o Consello Parroquial, con estriceres, volvo a decir, con as Comunidades de Montes, nin a primeira, señor Gómez Xunqueira, nin a primeira, e vostede colle un de 50. De verdade, vergoña. Mire, vou apelar ou vou facer do señor alcalde porque estou convencido que non coñecen a realidade. O seu equipo de goberno non coñece a realidade do que está pasando en Lourizán. Eu pido ao alcalde que vaya vostede e fale cos colectivos e se de verdade queren derribar para sempre o mercado de Estribela. Van cometer un novo error, e vou dizer outra palabra máis gorda, o derribar ese mercado. Ten moitas posibilidades, non hai ningún grande superficie alimenticia, como ten dito aquí algunha vez a Marea de Pontevedra. É unha posibilidade de emprego para os veciños. Eu pido que comprobe cos veciños se isto que digo aquí é verdade ou non, porque estou convencido que o señor Gómez Xunqueira e a Xunta de Goberno non coñecen a total oposición de todos os colectivos ao derribo do mercado de Estribela. E mire, señor Gómez Xunqueira, eu pouco teño que dicir, eu sei que vai votar en contra, non pode dar marcha atrás. Por eso apelo ao alcalde, o seu vou facer, porque non merecen estes veciños. Aquí houve unha emenda aos orzamentos deste ano, onde
falábase dun centro cívico en Lourizán, cunha partida de 150.000 euros. Os veciños estaban de acordo niso, Marea estaba de acordo niso. Estaba de acordo en que tiña que haber un centro cívico en Lourizán, estaba de acordo en que tiñase que reformar e acondicionar o centro social de Estribela. Pero en ningún momento falouse do derribo do mercado. Polo tanto, nós rogámoslle, non nos queda outra maneira que rogarlles a que recapaciten. Quero dicirle ao señor Fernández do PSOE que a opción de paralizar non cabía na moción, eu consulteino, pero paralizar o proceso queda aberto. Hai que renunciar a ele e volverlo a facer atendendo aos suxerencias dos veciños. Por eso non figura o termo paralizar, senón renunciar. Tal como está agora mesmo xa na fase de licitación, paralizalo xurídicamente non ten moita cabida. Hai que renunciar debido a unhas características de interés público debidamente acreditadas e a paralización non cabía. Polo tanto, pregolles que atendan os veciños, que non cometan un novo erro en Lourizán, xa bastante sofriron estes veciños, para que agora os desen sen o seu mercado. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Abal. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Sí, quedan claro polos nervos do señor Abal o seu ton na súa intervención, que se ve claramente cal era o obxectivo que pretende con esta moción. Incluso queda, sobre todo, moi claro na intervención do señor Abal e na resposta ao Partido Socialista. Agardaron ata que non quedaba máis remedio que paralizar o investimento para presentar esta moción, porque o que pretenden é que non se faga o investimento en Lourizán. Non lles gustaba o investimento de 150.000 euros para facer un centro máis modesto. Moito menos lles gusta este e, polo tanto, é imposible que votemos a favor desta moción. E mantemos o noso voto en contra. Grazas, señor Abal. Mire, teño parte da miña familia de Estribela e de Canto da Area. Hai emoción persoal na miña intervención, pero podo dicir calmadamente a Comunidade de Montes, a Asociación de Estriceres, a Asociación de Veciños San Andrés, Armel, San Andrés Club de Fútbol, AMPA de Carballeira, AMPA Sagrado de Corazón, Escola de Gaitas Pozos de Marea, Aveloplan, todos os colectivos non queren que se derribe o mercado de Estribela. Digo yo calmadiño, vale, se esa é a súa excusa para votar en contra, digo yo moi calmadiño, nada máis. Moitas grazas. Sometes o asunto a votación. Votos en contra da proposta do Partido Popular. Aquí son 11. Abstencións. 2. Votos a favor. 10, non? 3, 6, 2, 8, 9. 9, rexeítase por maioría. Pasamos ao seguinte punto. A ver, 12, 11. Claro, 11, 10. Está claro. Ben, pasamos ao seguinte punto, que é o punto número 6, ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación. Este punto número 6, a proposta dos promotores do portavoz do Partido Socialista, retírase sine die do Pleno. E pasamos ao punto número 7, ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición do Grupo Municipal de Marea Pontevedra relativa á petición de municipalización do Servicio Municipal de Axuda no Fogar do Concello de Pontevedra. Admítese a urxencia por todos os grupos.
E ten a palabra o señor Rei Núñez. Ben, o día 18 de outubro de 2017, que se non me equivoco foi onte, rematou a derradeira prórroga do contrato público para a prestación do Servicio Municipal de Axuda no Fogar no Concello de Pontevedra. Isto viña dun contrato asinado o 18 de abril de 2011 por 5 anos, que rematou o 18 de abril de 2016. Nesa data fíxose unha prórroga ao amparo das cláusulas dun ano e venceu tamén esa prórroga dun ano e foise a obrigar a empresa a prestar 6 meses máis que remataron onte, día 18 de outubro. Co remate do contrato, pensamos que resulta o momento idóneo desde o punto de vista xurídico e económico para que o Concello decida o cambio de modelo de xestión, xa que non estamos nun caso dunha recuperación ou rescate do servizo. O tratarse dun cambio na forma de xestión dun servizo público xa existente e non na creación dun novo servizo, non é necesario seguir o procedimento tradicionalmente denominado de exercicio de actividades económicas polas entidades locais, sempre suízo de que o Concello deba justificar a conveniencia do cambio na xestión en base a criterios de sustentabilidade, oportunidade e eficiencia, algo que neste suposto creemos que é notorio. Non debemos entender como racionalización do gasto que o Servizo de Axuda no Fogar no ano 2016 tivese un custo para o Concello de Pontevedra de 863.000 euros, cando nun cadro de persoal de 51 persoas, case a totalidade ten unha nómina inferior a 562 euros mensuais, xusto no limiar de risco da pobreza para o ano 2015, segundo datos do Instituto Galego de Estatística, na súa enquisa de estrutura dos fogares. Falando das traballadoras desta empresa, o xulgado do social número 3 de Pontevedra, nunha sentenza deste mesmo ano, estimou a súa demanda fronte a Clece, declarando o seu dereito a que a súa xornada non fose inferior a 25 horas semanais ou 24 nos casos de xornada partida. A sentenza condenou a Clece a levar a cabo as modificacións nos contratos para facer efectivo este dereito, mas iso non se cumpriu nin se velou porque se cumprise. Ademais, o servizo estivose cumprindo con estándares de calidade moi baixos, sen os mínimos comprometidos a nivel de axudas técnicas, o cal prexudica os beneficiarios e as propias traballadoras. O caso é que o contrato rematou en abril de 2016 e desde esa data ata hoxe pasou un ano e medio. Por tanto, o Goberno do Bloque Nacionalista Galego tivo un ano e medio para resolver o problema, pero non o fixo. E a concelleira responsable nin sequera se dignou recibir nin responder ás peticións nese sentido formuladas polas representantes das traballadoras por rexistro e constan. É a mesma concelleira que tampouco non recibía os delegados sindicais da empresa que xestiona as piscinas, a mesma que lle deu a esa empresa as prórrogas anuais números 7, 8 e 9, todas elas con reparos de intervención. Marea Pontevedra propón que este servizo de axuda no fogar sexa municipalizado e prestado en diante en réxime de xestión directa polo Concello mediante algunha das formas sinaladas na Lei de Bases de Réxime Local. Esta municipalización, ademais de ter pleno amparo xurídico, resulta máis eficiente para os veciños e menos onerosa para as arcas municipais e mesmo se axeita a Lei Orgánica 2/2012 de 27 de abril de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financeira, que no seu artigo 7 sinala que a xestión dos recursos públicos se orientará pola eficacia, a eficiencia, a economía e a calidade, para o cal se aplicarán políticas de racionalización do gasto e de mellora da xestión do sector público. Esta é a oportunidade de facelo sen custe para o Concello e partindo de todos estes argumentos pedimos, en primeiro lugar, que o Pleno Municipal, o abeiro da Lei de Bases de Réxime Local, inste a Xunta de Goberno Local
a ordenar o inicio do expediente e o impulso do procedimento en todas as súas fases ata a aprobación definitiva e posta en marcha da xestión directa e cos propios medios do Concello de Pontevedra do Servizo Municipal de Axuda no Fogar. E, en segundo lugar, que o Concello de Pontevedra, durante o proceso de posta en marcha desa municipalización, vele polo cumprimento dos compromisos establecidos no contrato coa empresa Crece, en particular os sinalados na sentenza do Xulgado Social número 3, que declara o dereito das traballadoras a que a súa xornada non sexa inferior a 25 horas semanais ou 24 horas en casos de xornada partida. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rei Núñez. Señora Rei Martínez, ten a palabra. Gracias y buenos días. En esta moción se nos dice que municipalizar el servicio es más eficiente y menos oneroso. Supongo que para hacer esta afirmación habrán hecho un estudio y habrán hecho los cálculos necesarios, cálculos que dependen de una bolsa de horas que además es muy variable. Y supongo también que habrán hecho los cálculos de cuánto personal hay que contratar, porque el número de horas varía de manera constante y sería necesaria una plantilla realmente amplia. Esta municipalización de este servicio en Galicia se hizo únicamente en Teo y la experiencia realmente resultó nefasta. Fueron las propias trabajadoras las que salvaron la situación haciendo una cooperativa. Pero sí que es cierto que en lugares como Ames, Portodosón o Rois se tiene un servicio compartido. Es decir, el ayuntamiento tiene a su servicio una serie de trabajadoras que cubren unas horas y las horas a mayores que sean necesarias se contratan mediante una empresa privada, que es la única manera de conseguir que el servicio sea realmente más eficaz. Entiendo que en ese inicio de expediente cabría esa modalidad de servicio compartido. Consecuentemente, sí que votaríamos a favor. Moitas grazas, señora Rei. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, o servicio de axuda ao fogar está moi de moda nestes momentos, non? A principio do século pasado, puxose moi de moda no mundo teatral un xénero que se chamaba astracanada, que estaba así baseado nunhas tramas disparatadas, nas que só se pretendía pasar un rato agradable, facer reír e tal. Bueno, este tema do servicio de axuda ao fogar tería algo de astracanada se non fose porque en vez de rir fai chorar. E que é un tema que visibiliza a situación de deterioro do seu goberno, señor alcalde, porque dá unha sensación de que están vostedes en bancarrota política, cunha capacidade de xestión bastante limitada, por non decir nula, non? E andan vostedes tapando grietas a medida que van facendo desfeitas, non? E se nota que non son capaces vostedes de poñer na mesa un proxecto demasiado sólido. Vexamos, vamos a ver. A situación é que fai 6 meses, probablemente fai máis de 6 meses, a actual concesionaria advertiulles a vostedes que unha vez rematado o período de concesión e a prórroga obrigatoria non continuarían prestando o servicio. Estaban vostedes máis que advertidos. E que fixeron? Nada. Deixaron que fora pasando o tempo sen mover un papel. Levan vostedes dende xaneiro de 2016 dicindo que van a licitar de novo a concesión do servicio de axuda no fogar. Dende xaneiro de 2016. E esperan ata o último momento. E entón sale o concelleiro responsable anunciando un prego de cláusulas que se nos pretende vender como unha importante mellora, pero bueno, que en realidad está cheo de incoherencias e xa se tratará no seu momento. E o certo é que vostedes retrasan ese prego hasta o último momento, creendo que a comunicación recibida da empresa era un pouco de farol, que o único que querían era máis cartos e que ao final iban a seguir prestando o servicio. Pero fallaron os cálculos, cousa que lles ocorre bastante a menudo últimamente, non? E o nos pasado a empresa avisa as súas traballadoras de que a partir do mércores, é dicir, de onte, deixa de prestar o servicio. É dicir, crean vostedes un problema descomunal por unha falta de previsión absoluta. Un doble problema, porque afecta aos usuarios do servicio, persoas que o necesitan, persoas dependentes, persoas moi vulnerables, e un problema laboral para
as traballadoras que prestan ese servicio. E ante esta situación de chapuza, pois inventan outra chapuza. E depresa correndo, o mesmo mércores, inventan un contrato con outra empresa, un contrato menor con outra empresa, que cubra durante 5 días para dar tempo a facer un procedimento negociado que permita cubrir o espacio de tempo que vaya dende a licitación do servicio hasta a adxudicación. E iso que estaban vostedes advertidos moitas veces da gravedade da situación polos funcionarios. Estaban advertidos. O que pasa é que teñen vostedes un problema de descontrol interno, de mala xestión interna do seu grupo. E levamos así 2 anos, señor alcalde, porque todo se reduce a rodas de prensa onde se anuncian cousas que logo van pasando os meses e non se materializan, como é este caso. Véndense logros que non son máis que parches, incluso se vende como magnífico o que fai 20 anos resultaba que para vostedes e para nós era unha cacicada. Iso é o que está pasando. Os informes elaborados polo Servicio de Intervención e pola Secretaría Xeral do Concello sobre a solución, por chamarlla de alguma maneira, que vostedes aplican no sistema no servicio de axuda no fogar, son demoledores. Son absolutamente demoledores e moi preocupantes. Moi preocupantes. Eu creo que deberían tomar vostedes medidas importantes porque están asumindo unhas responsabilidades que os propios funcionarios o advirten son moi preocupantes. Por lo tanto, a historia do Servicio de Axuda ao Fogar é unha historia exemplo da súa situación de decadencia deste goberno e outro ladrillo máis nese muro de auténticas lamentacións que levamos nos últimos 2 anos donde non sale adiante prácticamente nada máis que rodas de prensa. Ese é o resumen dos 2 últimos anos e o Servicio de Axuda ao Fogar escenificao perfectamente. Un servicio, por outra parte, de enorme importancia, porque dá servicio a persoas moi necesitadas, persoas dependientes, persoas que non poden quedar sin ese servicio, persoas que evidentemente necesitan que ese servicio funcione e, por tanto, necesitan da axilidade da administración para que non se dean estas situacións que poden poñer en peligro a continuidade do servicio por unha mala xestión deste goberno. Por lo tanto, lle recomendo que tome medidas dentro do seu goberno para solucionar esta situación. Vostede intentou con unha remodelación de goberno no mes de abril, pero sei que non funciona. Igual ten que facer outra, porque esta parece que non funciona para nada. Igual, vostede sonríe e parece que igual non é moi seria a cousa, pero eu lle digo que é moi seria, de verdade que é moi seria. E en canto á proposta da Marea, nós estamos de acordo no básico. Nos gustaría que antes de rescatar un servicio se fixera un estudio acerca das posibilidades do seu rescate, pero no fondo estamos absolutamente de acordo co que plantea e, por lo tanto, vamos a votar a favor desta moción. Gracias, señor Fernández González. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Bo día a todos. Queremos anunciar o noso voto a favor da moción de Marea. Primeiro, por coherencia. En anteriores ocasións pediuse a municipalización dos servizos da auga e lixo, por exemplo, e o noso grupo votou a favor da municipalización do contrato do lixo baseándose no que pon aquí a Marea na súa exposición de motivos, que non estamos no caso dunha recuperación ou rescate do servizo, nin doutra forma de resolución anticipada do contrato, etc. No da auga votamos en contra precisamente porque non se daban esas circunstancias, porque hai moitas obras que facer que o Concello, o Bloque Nacionalista con este señor alcalde ao frente leva gobernando 18 anos, pero aínda non tuveron tempo neses 18 anos de facer obras de saneamento e acometidas de auga. E estamos falando de todo o Concello de Pontevedra, señor Olasín. Sí, pero en 18 anos. Porque, claro, os señores do BNG levan 18 anos no goberno, que parece que entraron onte, porque sempre botan balóns fora, pero aínda non tiveron tempo de poñer o saneamento e a auga da traída a todos os seus veciños. Están moi ocupados facendo outras obras de primeira necesidade. En canto ao contrato do SAF, ademais de polo exposto anteriormente, votamos a favor
para ver se dunha vez por todas este servizo funciona como debe polo ben de todos, pero por enriba de todo polo ben dos dependientes. É unha vergoña chegar ata a situación que se ten chegado neste asunto. A día de onte, co contrato rematado, aínda estaba o señor González á pesquisa dunha empresa que lle fixera o favor de recoller a desfeita que creou o ben negado señor Lores con este servizo tan sensible e importante. A día de onte, ás 10:30 da mañán, aínda non estaban colgados os pregos no perfil do contratante da web do Concello, cando o señor González anunciara o venres anterior que xa salira a licitación o contrato. Outro despropósito do goberno do señor Lores neste asunto é tamén presumir de ampliar a 1.375.000 euros o contrato, cando saben de sobra que iso é inviable, porque aumentan uns euros e aumentan de 72.000 horas ao ano máximo que había no contrato anterior a 90.000, pero os cartos non nos aumentan en consecuencia. Con máis de 1 millón de euros xa pagados non é viable, pois claro, que como é lóxico aumentar esas 90.000 euros e poñer eses euriños, cal vai ser a situación a medio plazo? Pois que a empresa que acolla, se é que hai algunha que se arrisca a coller este despropósito de contrato, acabe solicitando a rescisión do contrato por inviabilidade económica, que foi o que pasou con Clece, que leva avisando a inviabilidade económica do contrato, ou en concurso de acreedores. E volta a empezar, pero aínda peor, dependientes desatendidos, traballadoras na rúa e empresa arruinada. Son vostedes uns campeóns na xestión, uns campeóns. A lóxica e a capacidade de xestión deste goberno do benegado señor Lores teme a abraiada. Fai o señor González unhas declaracións onte falando da empresa como se fora culpable de que isto rematara como rematou. Vostedes deronlle un plazo definitivo para o 18 de outubro. Vostedes. E di, pero iso é non coñecer a nosa forma de traballar en Pontevedra. Claro que non. É que como vostedes non traballa ninguén. Por sorte para todos, claro. As prioridades do Concello foron sempre salvagardar os dereitos dos usuarios. Pois menos mal, porque se non chegan a ser non sei que pasaría. O señor alcalde, mentras tanto, con todo isto así, unha desfeita e todo un limbo, que o alcalde dun goberno que di que defende o social, que defende os traballadores, marcha de vacacións que ten dereito como todo mundo, pero sabendo que queda unha cuestión moi seria enriba da mesa sin resolver. A irresponsabilidade deste goberno é de tal calibre que xa non sabería nin como chamarlle. É vergoñento. Entón, a ver se así, grazas aos funcionarios públicos que xestionarán o contrato, contratando a 94 traballadoras que están agora mesmo nun limbo, porque non sabemos hoxe están traballando, haberá contrato ou non, porque despois de todas as milongas que nos levan contado desde que está pasando isto, será certo que dixo onte o señor González de que xa hai unha empresa que hoxe se está facendo cargo hasta o próximo martes, cuidado co contrato, desas traballadoras. Están esas traballadoras hoxe traballando cun contrato de verdade ou están, ao mellor, cometendo unha ilegalidade sin sabelo por fiarse deste goberno? Isto é unha vergonza. Moitas grazas, señora Rodríguez Teso. Señor Mosquera, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. A ver, aquí hai, polo que se ve, hai dúas liñas. Aquí temos que contestar a 4 intervencións diferentes, cada unha co seu e ca súa liña argumental e ca súa música. Por un lado está o de Marea, que xa é, eu creo que na convocatoria de todos os órdenes do día debía aparecer moción de Marea para que se municipalice e despois poñer o qué. En todas había que poñelo. Eu xa yo dixen, que dicir, xa yo teño dito da intervención, que non creo que sea cuestión de reproducir, de que faría moitísimo millor en gastar as enerxías en que nos lugares en que goberna a Marea o fagan, nós vexamos como se fai e a lavamos de cabeza. Sería moitísimo máis eficiente, extremadamente máis eficiente, con moitos millores
resultados. Porque é que nós o único que estamos agardando para municipalizar ou para facer a xestión directa, para ser precisos, é que en outros sitios demostren que funciona. Pero demostren con solvencia, non invento. Fixeron aquí de non facer historias e demais que ainda están sin decantar e sin contrastar. Bueno, se gastáramos enerxías ou gastaran ustedes en convencer aos sitios onde gobernan, que gobernan uns cuantos, de facelo, e unha vez feito, ver os resultados, iríamos vendo os resultados, que funciona, alabamos nós de cabeza. Vale. Entonces, por aí, eu non lle repito todos os problemas. Eu supoño que a xestión directa aquí, por exemplo, neste caso, nos 2 últimos anos hubo variacións a alza de 30.000 horas, 10.000 horas, etc. Non sei como se poden contratar personas directamente pola administración e cambiarlle o réxime horario así con esa lixeireza. Había que preguntarlle a algún sabio moi preciso contratar, descontratar, temos a brigada de obras desmantelada porque non podemos contratar, pero bueno, neste caso igual resulta que sempre se pode inventar unha vía que ninguén descubre, pero alguén pode saber. Eu repito aos señores da Marea que gasten estas enerxías en outras cousas, onde vean con respecto ao fondo da liña que está argumental que collen os demais grupos, é bárbaro, o sea, estamos fora de plazo, temos uns problemas terroríficos, etc., pero resulta que queren unha vía que retrasaría ainda máis e crearía un problema de órdago, En todo caso, vou dicir que isto, como xa ustedes saben, está aprobado en Xunta de Goberno, está aberto unha nova licitación, co cual tarde piache. Tarde piache non deixa de ser máis que un posicionamento político. Pero como parece que a maioría das intervencións van pola cuestión de que, en fin, a xestión deste goberno é tremenda, despreocupada o que sexa, eu non sei. Non nos preocupamos as traballadoras. O comité de empresa e o sindicato que ten a maioría sacou onte unha nota porque é consciente de todo o traballo que se fixo precisamente para respetar o seu posto de traballo. Se hoxe quedaran sin traballo, era despido e non había subrogación posible. Claro, entonces, a ver, non creo que sea un sindicato que este caracterizado por ter unha afinidade con este goberno. Entonces, creo que hubo esa preocupación, verdad, francamente. Con respecto á intervención do SOEU, parece moi ben o de ver a viga, ver a palla no ollalleo, pero este contrato, cando se fixo, era responsabilidade de facelo do SOE. Vale? Entón, agora, de repente, entranos esta ola pasar a xestión directa. O sea, daquela non había servicio, por tanto, había que creálos. E non había límites de personal. Por lo tanto, igual se podía crear público. Non se fixo, verdad? Non se fixo, estimaron. Mas supoño que con sesudos informes A mí o que me dá a sensación, escoitando algunhas intervencións, é de algo bastante máis grave. Bastante máis grave. Que me dá a impresión, pola intervención de Marea, non o deducín das outras sí, dame a impresión de que hai un combate absoluto entre algún grupo e a empresa, e incluso tienen diseñado, agardaban que fora a hecatombe, verdad, para vir para montala. Mire, o que pasou coa empresa, a empresa non tiña ningunha intención de deixalo, solo que quería extorsionar hasta o último día para que subíramos o 15%. O 15% de golpe, porque sí, vale? E fixo todas as maniobras, de feito, nin lle dixo ás traballadoras que as iba a despedir. Non, tiña reunión do comité de empresa fixada por 24, verdad? E ao final agardaba que este goberno cometera unha ilegalidade e tragara por unha chantaxe ese calibre. Iso foi o que sucedeu. É prácticamente, dígame ustedes un caso en que unha empresa non aceptara unha prórroga. É o primeiro caso que se dá. Avisan sempre, anda. Claro, usted ten información privilexiada, parece ser. Parece ser.
Claro, privilexiada e interesada, o sea, que hai aí unha relación directa, porque senón non se entende. Entón, o que están traducindo é certa frustración por dicir, xa faláramos ca empresa, faláramos con non sei quen, xa, non quero ser máis explícito, e non sei canto, vaise montar a catombe. Non se monta, e din, bueno, pois porque este goberno estuvo facendo o que tiña que facer, con todas os esforzos e as consecuencias que nos correspondían. Si é certo que o prego tardou bastante, non o facemos nós, pero igual, tardou bastante, ben, si é certo, os feitos como son, pero tamén hubo feitos de baile de horas, por parte da Xunta, etc., que tamén complicaron un pouquiño e demais. Ben, en todo caso, nós podemos aceptámoslo que hubo esas dificultades cos pregos, correcto, negar a evidencia e demais, pero, bueno, sepárenme as cousas, sepárenme. Isto recórdame moito, cando foi a Ponte das Corrientes, que nos veu a empresa con unha chantaxe de 1.800.000 euros. Vale. E que cal foi a reacción do Partido Popular naquele momento? A mesma de agora. Verdad? A consecuencia foi ao xulgado e non sei se levou 300.000. Vale? Sí, pero non 1.800.000 que era o que pedía. E neste caso, pois, repito, o que non se podía contar, o que en boa lógica dunha relación dunha empresa con unha administración a que presta un servicio, é que intente facer un chantaxe destas condicións, mida mal. Calcula que, ao final, porque xa pasou noutro sitio tragaron. Non sei como van a arreglar, non sei se alguén vai ir á cárcere por isto, por facer unha cousa deste tipo. Entón, calculou que iba a ir ben. Bueno, nós faremos todo o que teñamos que facer, desde logo, cando a Marea nos demostre, porque os demais ningún defende a xestión directa, quitando aquí en Pontevedra, en ningún lado a defende, é unha cousa absolutamente sorprendente, pero, bueno, cousas veredes, pero nós si nos gustaría, si a defendemos, ou queremos que cambie o marco legal para que se poida facer. Ben, pero tal como está o marco legal, entendemos que non, como terán técnicos, xuristas, xestores en outros onde gobernan, que collan e que nos van abrindo camiño. O problema é que tardan moito. Porque, mire, xa colleron algún contrato como da Coruña, outros que estaba xa para cambiar, puderon cambiarlo xa, e se cada xa levábamos 2 anos funcionando en xestión directa, e dicir, xa podemos avaliar se funciona mellor ou peor. Claro, canto máis se tarde, máis difícil o temos. Os nosos, a maquinaria municipal, todos os funcionarios e demais, estiman que é imposible, que sería un problema moi gordo, e, polo tanto, responsablemente, pois xa está aprobado na Xunta de Goberno, está aberto a licitación e agardemos leválo o mellor posible. E nada máis, nós evidentemente vamos a votar a favor. É un posicionamento que nós temos que defender. Nós podíamos votar perfectamente, perdón, a votar en contra. Podíamos votar a favor perfectamente, pero sería irresponsable co que temos que facer para xestionar. Obviamente, que se for un posicionamento político, os únicos que aquí defendemos, en principio, ese posicionamento político, somos a Marea e nós, pero a diferencia está en que se non se cambia a normativa é imposible, como está demostrando onde goberna a Marea que non pode. Vale? Os demais están todos a favor de que se faga en directo, pero aquí votan tal. Bueno, pois mala sorte. Moitas grazas, señor Mosquera. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Ben, pola intervención do señor Mosquera, vese que o labor de gobernar deixalle moito tempo libre e dedica parte dese tempo libre a aconsellar aos demais grupos a que dedicar as súas enerxías. Nos, consecuentemente, co que foi o noso programa nas eleccións municipais e co que está sendo a nosa práctica neste Concello e noutros concellos, defendemos a xestión pública dos servizos básicos. Podería recordarlle aquí que no Concello da Coruña
están municipalizando as bibliotecas municipais, que son 8, cando, por certo, no Concello de Pontevedra non hai ningunha biblioteca municipal. Podía recordarlles que no Concello de Santiago se vai municipalizar o guindastre, pero en todo caso non é esa a cuestión. A cuestión é que estamos falando dun servizo mal prestado no Concello de Pontevedra e dunha xestión mal realizada polo Goberno do Concello de Pontevedra. En primeiro lugar, sobre as traballadoras, quería dicir que este grupo municipal se entrevistou ao longo do último ano coas delegadas sindicais de CLECE ata 3 veces, sempre que non lo pediron, por certo, é o triplo das veces que se entrevistaron desde o grupo de goberno. E sempre as traballadoras manifestaron a súa preferencia por desempeñar o seu traballo directamente para o Concello, que é algo perfectamente factible. É certo, nas entrevistas que tivemos coas delegadas sindicais sempre manifestaron o seu desexo e a súa preferencia por desempeñar o traballo directamente para o Concello. Sobre cuestións que se apuntaron desde outros grupos. O estudo de viabilidade. Case sempre os estudos de viabilidade se fan coa lógica da externalización. Son adoito un trámite para que o Concello de Pontevedra, para o que recorre o Concello de Pontevedra a asistencias técnicas e ao que finalmente ninguén lle presta atención. Para a mostra, o das piscinas de Campolongo, que se equivoca en favor da empresa en 17.000 euros ano por calcular mal o IBE do renting. É dicir, 378.000 euros no total dos 20 anos. E tampouco calcula beneficios, por exemplo. Pero vostedes son tan neglixentes que pasan eso por alto. Aquí, a única viabilidade é a de decidir o número de horas que sufraga o Concello e o número de traballadoras que podería asumir. Estamos falando de 90.000 horas e estamos falando de alrededor de 90 traballadoras. Non ten sentido engadir a petición dese estudo e non aceptamos incorporalo á nosa proposición, que someteremos a votación como vai escrita. Únicamente admitimos a posibilidade de que ese servizo se preste a través dunha empresa mixta, Concello, traballadoras, a través de algunha fórmula, como podería ser unha cooperativa ou unha sociedade laboral, sociedade limitada laboral. E sobre o goberno municipal é que vostedes sempre son os que esperan os minutos de desconto. O malo é que os minutos de desconto para vostedes teñen a duración que tiñan para San Ero da Armenteira, que se medían por anos. Xa se sabe que San Ero estivo 3 séculos escoitando a paxariña na Armenteira e o alcalde modelo Luis Fonsi leva todo este século tamén dormido, que non é o mismo que dormindo. E parece que non son capaces de xestionar. Fagan cesións, se é así, e incorporen a outros grupos que poidan gobernar de verdade o Concello de Pontevedra. Moitas grazas, señor Rei. Atenderemos fielmente os seus consellos. E damos a palabra ao señor Fernández González. Gracias, señor alcalde. Bueno, o señor Mosquera, canto máis fala, máis enreda, porque evidentemente está a outras cousas e claro, non parece moi centrado no que estamos debatindo. Pero en todo caso sí que dixo algunhas cousas curiosas, non? Dixo, por exemplo, que o BNG defende a xestión directa como no abastecemento de agua. Igualiño. No abastecemento de agua foi o exemplo claro da defensa da xestión directa que fai o BNG. Ese é o exemplo máis claro. Falan vostedes de cambalaches, pero con empresas, pero mellor que non saque moito a lengua a pasear, porque, home, igual quedan vostedes en evidencia, como no tema da agua, como no tema do abastecemento de agua. Por lo tanto, mellor que non falemos desas cousas, non? Tamén sorprende esa atitude súa, señor Mosquera, de que se outros o fan e funciona, nós copiámolo.
Porque ata agora nós pensábamos que vostedes eran punta de lanza, eran a innovación, vostedes iban sempre por diante, e os demás os seguíamos. Agora xa non. En algunhas cousas que é mellor que vayan outros por diante e se vexa. Mire, o que permite a experiencia e o que permite a esta municipalización e este tempo pasado é establecer cuestións como si é rentable social e económicamente municipalizar un servicio ou non. E agora xa temos esa experiencia. Xa sabemos, xa temos un período de tempo que nos permite visibilizar si, por exemplo, a auga sería máis rentable económica e socialmente municipalizada ou non, e tamén este servicio. Por certo, este servicio que foi adxudicado por resolución do Concelleiro de Área de Medio Ambiente Urbano e Facenda no ano 2011. Por lo tanto, vamos a ser serios con todas estas cousas. Por lo tanto, nós o que queremos, señor Mosquera, o que queremos é que vostedes que teñen a responsabilidade de gobernar, gobernen. E, se ademais poden aceptar algunha suxerencia que veñan do Partido Socialista feita con sentido común, que sempre é o sentido que utilizamos, a acepten. Pero que teñen que gobernar e que teñen a responsabilidade de gobernar son vostedes, non é o Partido Socialista que está na oposición. Por lo tanto, non lle boten vostedes as culpas á oposición dos seus propios errores. Vostedes non poden alegar que a empresa quería chantaxealos, porque levan 2 anos para sacar adiante un prego de condicións. Tiveron tempo de sobra de evitar a chantaxe da empresa. Saquen vostedes o prego de condicións. E xa está. Entón, non poden vostedes utilizar seriamente o argumento da chantaxe, que pode ou non pode existir, pero puderon evitalo. Por tanto, fagan vostedes o que teñen que facer. E, por certo, cando vostedes din que non fan os pregos, é certo, os pregos os fan os técnicos, pero a responsabilidade política de impulsalo é do goberno, non é dos técnicos, é do goberno. Por lo tanto, teñen en conta eso. E teñen en conta algunhas cousas. Por exemplo, esa imperiosa urxencia por acontecementos imprevisibles non pode confundirse coa imprevisión por parte da Administración na tramitación dos expedientes de contratación en prazo. No informe sobre a necesidade de continuar coa prestación do servicio que fai o xefe do Servicio de Benestar Social e Promoción Económica o 18 de outubro, non se fai mención a acontecemento imprevisible que justifique acudir este procedimento máis alá da expiración do actual contrato sen terse aprobado un novo. O informe conxunto do secretario da Administración Municipal e a xefa do Servicio de Contratación de data 18 de outubro entende que non concorre un acontecemento imprevisible, dado que a lentitude do funcionamento administrativo non é justificación suficiente, e que tampouco concurre a non imputabilidade, posto que a urxencia non foi provocada de modo deliberado pola Administración, pero sí imprudentemente, polo que informa de desconformidade o expediente nese aspecto. Estas 3 últimas frases son do informe de intervención, non son do Partido Socialista. Por lo tanto, hai un grave problema de xestión dentro deste goberno. Non só co servicio de axuda no fogar, sino con outras moitas cousas. Hai un grave problema de xestión dentro deste goberno que non é culpa do Partido Socialista. É culpa de quen goberna, de quen ten a responsabilidade de gobernar. Por lo tanto, en vez de facer oposición á oposición, fagan goberno, que para eso están. Moitas gracias. Grazas, señor Fernández González. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Bueno, en primeiro lugar, eu pensei que era o señor González o que levaba este tema na vista das declaracións de todos estes días, pero buscou un escudeiro hoxe e falou outra persoa. Bueno, pois voulle contestar por si non estaba posto ao día, porque o mellor o señor González, como está moi ocupado tratando de asinar o contrato, porque esperemos que hoxe as traballadoras non estean a traballar sin contrato, esperemos que así sexa, porque entón xa sería, vamos, increíble, increíble. Direilles que nos pregos do anterior contrato tiñan vostedes, no punto 6, plazos del contrato duración, poñía claramente
Para valorar la concesión de la prórroga, el Ayuntamiento considerará la correcta prestación del servicio llevada a cabo, la disponibilidad presupuestaria, el volumen de demandantes, sus medios propios, las posibilidades de la renuncia a su prestación o su prestación directa, las posibles mejoras en precio u otras condiciones de sacar el servicio a una nueva licitación y demás circunstancias que estime en cuanto a la mejor satisfacción de los intereses generales. Bueno, todos sabemos, ¿vale?, que houbo problemas con esta empresa que o señor Mosquera di que, bueno, o señor este debe ser o meu padriño, sabemos que houbo problemas dende casi o principio. Si teñen vostedes problemas dende casi o principio, podendo escudarse precisamente nos pregos, porque non empezaron a preparar xa unha licitación para que no ano 16, cando rematara o contrato, xa salira? Señores, como poden estar vostedes falando de que están a defender aos traballadores e máis aos dependientes? É que isto é inaudito, que están dicindo, dino cun desparpajo como se fora certo. É que non hai máis que ver, están aquí os papeles, pero vamos a ver, por favor, nós fomos os que denunciamos que o Concello lle estaba pagando á empresa por horas non prestadas. Se a eso lle chama vostede defender a empresa, entón non sei que estaban facendo vostedes, que lle estaban pagando o que non correspondía. Por favor, teñan un pouquiño de decencia e non intenten xustificarse nestas cousas, porque non pode ser máis vergonzante o que está pasando. Moitas grazas, señora Rodríguez Teso. Señor Mosquera, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. A ver, pola boca morro peixe, non? Resulta que, cando se presentaron mocións sobre a xestión directa ou municipalización, como que máis, leveina seu sempre. E que eu sepa, esta moción era de Marea sobre a xestión directa. Non era de outra cousa, de todos os asuntos, leveinas do lixo, da agua, etc. Vale? Esa é unha cousa. E segundo, acaba de dicir vostede que hubo todas as cousas terribles que está facendo o goberno, horroroso demais, pero porque non sacou a licitación. O sea, a súa proposta era mantelo en xestión indirecta. E agora resulta que vai votar a favor de que este en xestión directa. Francamente fantástico, non? Ben, voten, pito, o que queira, está clarísimo que houve un retraso, está clarísimo, pero está moito máis claro que ustedes o que queren é montar a Marimorena, o sea, hai palabras que neste caso non van polo PP, van por outros grupos, que obviamente soan o que soan. O sea, é dicir, que non xestionamos porque se estuveramos outros, cando estábamos outros, ou seja, estamos interrumpindo todo o que podemos para interferir a acción de goberno. Se estuveramos nós no goberno, non faríamos, co cual habría outras maiorías para sacar adiante. O subconsciente é moi traidor, Entón, o que estamos traducindo é, mire, a nosa función aquí non é facer proposta, non é levar tal, non, a nosa función, o que estamos facendo en realidad é interrumpir, incluso neste caso, por parte de algún grupo, do PP en concreto, non? O sea, a ver se hai unha desgracia, agardar que haxe unha desgracia, que haxe non sei que problemas. Mire, nós intentaremoslo facer o millor que sabemos e que podemos. O que non se poden deixar pasar son cousas que son radicalmente falsas. A Biblioteca da Coruña acaban de salir a licitación. Mentras estudan a posibilidade a ver como. Vale. Entón está en fase de estudo. Mire, e asegúrolle que nós non somos avanzadilla de nada. En todo caso, somos moi prudentes en casi todo. Verdad? Podemos poñer os exemplos o que queiran. Aquí nos viñeron, en outros sitios puxeron volardos extraíbles, vimos que eran un problema e procuramos non poñelos. Hai que ir aprendendo de outros lados para non cometer os mesmos erros. Claro. Entón, sempre procuramos
facelo en todos os aspectos, porque xogar cos cartos públicos, en este caso igual, que o risco que ten, e xa que queren discutir o fondo, repítolle, o fondo era, non sei se 300.000 euros ao ano, porque querían 15% de subida, porque sí, e senón, a coacción é que o deixamos agardando que se fora a catombe. Pois non foi, e agardemos que non sexa, creo que se debían alegrar, de que non fose. Creo. Se non se alegran, pois me parece que están dando a entender claramente o que xogan, que é obvio por outro lado, pero bueno, non insistan porque están demostrando exactamente o que pretendían e as expectativas que tiñan. E, francamente, non son moi razonáveis. E máis, creo que non di nada bo, nin está traducindo pola súa parte que son forzas que podrían gobernar, porque dificilmente se pode aceptar ese tipo de actitudes. Repito, non quero estenderme, e podía poñer moitos exemplos, pero remato, que xa é o segundo turno, e digo de todo, con todo o cariño e con toda a convicción. Apuren a facer iso en outros lados, e se funciona ben, ali estaremos nós detrás. Porque podremos convencer a todos os funcionarios e dicir, mire, ali funcionou, ali fixeron así, ali non houve ningún problema. Vale, e xa non é un problema de que sea estritamente máis barato. Hai servicios que non nos importarían que foran algo máis caros. Correcto? Pero vayan facendo. Alá onde gobernan, tanto PSOE como Marea, vayan facendo. E o PP tamén, claro. Ciudadanos, sí, Valladolid, é para contar... Si quere contolle o que opina o alcalde de Valladolid é o que significa eso e a onde van ir. Pero non creo que teña ningún sentido en estes momentos. Moitas gracias. Gracias, señor Mosquera. Señor Rei, para pechar. Ben, falou o señor Mosquera agora de que non se pode xogar cos cartos públicos. A evidencia é que o grupo de goberno do Concello de Pontevedra ten un mestrado realizado sobre isto, porque sabemos o que sucedeu con Sogama, sabemos o que sucedeu coas expropiacións do Río dos Gafos, ou sabemos o que sucedeu co Pesón, por exemplo. Eso non é xogar con cartos públicos, polo visto. Aquí do que se trata é de ver canto do diñeiro de todos nos vai custar esta vez a mala xestión do goberno municipal. Tamén a quen van recorrer para resolver o problemón que teñen por esa mala xestión desde onte e desde hoxe. Tamén se é que están pensando resolvelo a través dunha chamada á unidade militar de emerxencias, como nos lumes estes días, ao mellor son os que poden resolver esta emerxencia, ou que tipo de emerxencia van utilizar e canto nos vai costar, que seguro que é un pastizal. E, ademais, seguro que vai ter que facerse saltando os procedementos e a libre concorrencia. Sobre isto, auguro un super reparo deses que tanto lles resbalan, porque xa seguiron prorrogando o contrato das piscinas un ano, outro ano, así ata 9, e sempre levantando reparos. En fin, con todo o cariño para a señora Ribeiro, que non interviu neste asunto, pero que debería ser a responsable disto no grupo de goberno, que xa levou a rastro o tema das piscinas e que agora levou a rastro tamén o tema do servicio de axuda no fogar. Parece que no seu caso é penalti e expulsión. Máis que xusto penalti, máis que xusta a expulsión. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rei Núñez. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da proposta de Marea. 11. Abstencións. Ninguna. Unhas abstencións. Votos a favor. Son 12. Pois apróbase por maioría. Pasamos ao punto seguinte, que é o
Punto número 8, proposición do Grupo Municipal Mixto Ciudadanos relativa ao peche de camas no Hospital Provincial. Señora Rey Martínez, ten a palabra. Sí, pois venga. Sí. Existe o ditame da Comisión de Pleno de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural que foi favorable coas abstencións dos representantes do Partido Popular. Existe tamén unha emenda de modificación, segundo se comunicou, pero presentada con menos de 24 horas de antelación. ¿Hablas tú? Gracias. Desde hace unos meses hemos visto cómo se ha procedido al cierre de camas en el Hospital Provincial de Pontevedra. Esta situación se está repitiendo, afectando poco a poco y cada vez más a más unidades y durante más tiempo. Cierres de camas que se realizan supuestamente para el arreglo de las unidades finalmente se alargan en el tiempo sin contar con los cierres que se producen en Navidad y en Semana Santa, como ocurre en el caso de los lactantes, que durante este tiempo los niños ingresan en los diferentes servicios de los que dispone el hospital, como son obstetricia, ginecología y, en el mejor de los casos, pediatría. El colapso de urgencias está llegando a una situación límite y es habitual que nuestros hospitales tengan una ocupación alta y que las urgencias estén saturadas. Pero con el cierre de camas y, en concreto, ahora con la no apertura de la totalidad de las unidades en la fecha prevista, la situación se agrava. Cuando presentamos esta moción, había a cargo del servicio de neumología 42 pacientes, de los cuales 30 estaban fuera de su unidad, y en cuanto a los pacientes de medicina interna, había 26 fuera de su unidad. Hoy hay 53 pacientes itinerantes, información que, por cierto, nos ha costado bastante recabar, algo que no nos había pasado nunca. El hecho de que estos enfermos tengan que esperar en una camilla, en un corredor durante horas, nos parece, desde luego, una grave irresponsabilidad. Y a esta situación hay que añadir las posibles complicaciones que pueden sufrir los usuarios que comparten una habitación con otros que padecen una patología distinta, y ya no vamos a entrar en los pacientes derivados a la sanidad privada. Recientemente tuvimos conocimiento de que la Consellería de Sanidad se comprometió públicamente a ampliar el Hospital de Montecelo, ya que reconoció que es necesaria una inversión en infraestructuras que proporcionen a los ciudadanos y ciudadanas mejores prestaciones, menos esperas y más servicios, con lo cual no entendemos entonces cómo, por un lado, se pueden reconocer las necesidades que existen y, por otro, se bloquee la actividad de los centros hospitalarios de la ciudad. Es por ello que proponemos instar a la Xunta de Galicia para que ordene la reapertura de las unidades cerradas en Medicina Interna 3 del Hospital Provincial de Pontevedra, que estaba previsto para el 1 de octubre del presente año, y cuando nos referimos a instar a la Xunta sobre la reapertura es a todas las unidades que se han cerrado. Asimismo, instamos a la Xunta que proceda igualmente a la reapertura de la sala de lactantes del mismo centro hospitalario. Grazas, señora Rey. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Ben, compartimos plenamente as demandas dos profesionais da sanidade pública, que son as dos cidadáns. Como denuncia Prosagal, o que no Hospital Provincial empezou sendo un peche de 15 días para arranxar a unidade de lactantes, converteuse en máis de medio ano de peche, derivando os nenos aos diferentes servizos. Unha situación parecida tena tamén Medicina Interna, que atende fora da súa unidade a 26 pacientes e varios en urxencias á espera. En urxencias, as persoas permanecen horas nos corredores á espera de camas mentres estas están pechadas. Isto coincide cun proceso que nos trouxo en Montecelo das 817 camas que había en 2007 a 720 que había en xullo deste ano. É dicir, reducíronse 100 camas en Montecelo e camiñase a eliminación da asistencia sanitaria no Hospital Provincial, se que non lle poñemos remedio antes. Esta película xa a vimos tamén en Vigo. Ali, no centro da cidade, pechouse o Hospital Xeral para favorecer a Povisa, e aquí o caldo gordo estáse facendo ao Grupo Quirón, con 200 camas que sempre están a pleno rendemento. Tiñamos unha moción preparada desenvolvendo isto en concordancia coas denuncias formuladas por Prosagal, pero sumámonos a que o Grupo de Cidadáns presentou antes. En paralelo, o noso grupo no Parlamento Galego formula preguntas ao respecto para a súa resposta oral en comisión e no pleno. Estaría ben saber
estaría ben saber se a Xunta de Feijóo... Perdón, señor Núñez. Estaría ben saber que é ese ruido. Supoño que... Están fumando. Están fumando abaixo. Ou vaporizando, a ver, relaxemos. Bueno, continuamos co pleno, é un pouco molesto, pero non sei o tempo que tardará en apagarse a alarma. Se houvese algunha causa de desaloxo está a policía local, aí xa non lo tería dito. Bueno. Continúe, señor Rei, por favor. Bueno, un pouco molesto, pero continúo. Estaría ben saber se a Xunta de Feijóo considera que se están a respetar os dereitos dos pacientes do Sergas e se é normal as situacións ás que están abocando os hospitais públicos. Só nos resta engadir que a posición de Marea Pontevedra é a que se plasma na iniciativa legislativa popular onde se propoñía unha lei de únicamente 2 artigos. O primeiro, desbotar Montecarrasco e ampliar Montecelo con financiamento e xestión pública. E o segundo, manter a xestión pública e o uso sanitario do Hospital Provincial. Trouxemos isto ao Pleno e o PP e o Bloque votaron en contra de manter o uso sanitario do Hospital Provincial. E nós considerámoslo cada vez máis importante. Grazas, señor Rei. Señor Domínguez, ten a palabra. Muy buenos días. Muchas gracias. No sé el motivo de la alarma. Pero bueno, he leído con atención esta moción sobre la apertura de camas en el CHOP que presenta el Grupo Ciudadanos. Lo primero que quiero decir es que la moción está llena de párrafos que pueden provocar el alarmismo. Y en el tema sanitario es fácil caer en el populismo y se debe ser extremadamente prudente. La gestión de camas es uno de los procesos más complejos que existen en los hospitales y debe dejarse a cargo de los profesionales. Me gustaría comentar algunos puntos de su propuesta que creo que pueden generar alarmismo y me explicaré. Usted dice que, abro comillas, el colapso de urgencias está llegando a una situación límite. Hombre, no se puede definir así a la situación del servicio de urgencias del CHOP. Es cierto que el servicio de urgencias, debido a la variabilidad de la demanda, puede llegar a ser de muy difícil gestión. Pero no nos encontramos ante un servicio de urgencias que funcione mal. Todo lo contrario, funciona de una forma muy razonable a pesar de las dificultades estructurales con las que se encuentra. Donde dice que el hecho de que estos enfermos tengan que esperar en una camilla en un corredor durante horas nos parece una grave irresponsabilidad, pues es otra definición gratuita. Todos los hospitales del mundo, todos, tienen a sus pacientes esperando en urgencias hasta que suben a la habitación. Supongo que usted conoce las recomendaciones de las guidelines. Los tiempos actuales se ajustan a los estándares de calidad internacional. Es cierto que a todos nos gustaría que fuera el mínimo posible, pero los tiempos en el momento actual, desde que se decide el ingreso hasta que ingresan, son más que aceptables. Pero por último, y quizás lo más grave de todo en este documento que presenta aquí, se dice explícitamente: ocurre, por ejemplo, con los pacientes que acaban de ser operados y que ingresan con un proceso infeccioso. Vamos a ver, este es un tema peliagudo. Leyendo este documento, usted está diciendo que los médicos hacen una mala praxis, está diciendo que permiten que los pacientes estén expuestos a infecciones. No se pueden decir las cosas a la ligera. No existe en este momento ni un solo paciente que tenga una infección a causa de la situación de su cama. Eso está perfectamente estudiado. Y de lo leído en este texto se podría decir que por culpa del cierre de una planta de medicina va a haber más infecciones en el CHOP, que eso creo que crearía una alarma innecesaria. Asimismo, nos gustaría añadir una enmienda que nos parece fundamental y es la de que se proceda a la reapertura de la Medicina 3 de acuerdo con la gerencia del hospital y sus trabajadores. Es posible que a ustedes les parezca una enmienda menor, pero nos parece importante ya que los que deben realizar la gestión de las camas son los responsables del hospital y los propios trabajadores.
No deben ser los políticos los que se entrometan en cuestiones tan técnicas. La realidad es la siguiente. En las últimas semanas, todos los pacientes, en lo que, por cierto, se ha producido un incremento inesperado de la actividad del servicio de urgencias, han sido ingresados en el mismo día, en un periodo de tiempo que es asumible por los estándares sanitarios internacionales. Esto quiere decir que ningún paciente se ha quedado sin camas. No se han trasladado en las últimas semanas ningún paciente por falta de camas a un centro sanitario privado. Todos los pacientes han sido observados por su especialidad correspondiente, aunque es cierto que puntualmente hayan estado fuera de su servicio físico, pero han siempre sido atendidos por especialistas correspondientes. Es más, cuando existe un problema de camas, cosa que suele suceder durante la epidemia de gripe, lo primero que se suspende es la cirugía extraordinaria de tarde, cosa que se ha mantenido durante todo este tiempo. El CHOP tiene algunas ineficiencias debidas a su antigüedad, pero siempre solventadas de forma satisfactoria, en gran parte por el esfuerzo y dedicación de sus profesionales. Esas deficiencias han sido identificadas por la sociedad y por el Sergas y han conseguido, no sin trabajo, después de 20 años, un consenso entre las diversas administraciones y los diversos partidos políticos para desarrollar la construcción de un nuevo hospital que es tan necesario. Después de tantas dificultades, esta moción nos parece un poquito populista, pero entendemos que se hace desde la buena fe, por lo que rogamos acepte nuestra enmienda. Cuando los políticos hablan de temas tan sensibles como la sanidad, se debe ser preciso y, sobre todo, no se debe caer en el alarmismo. El trabajo de los profesionales es excelente y son muchos los problemas a los que se enfrentan día a día. Reforzar mi agradecimiento a todos ellos y decir que desde cualquier ámbito el Partido Popular hará lo posible por mantener y mejorar el sistema público de salud que tenemos y que se encuentra entre los avances sociales más importantes y más valorados. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez Artime. Señora da Silva Méndez, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. A intervención do señor Domínguez foi así unha especie de medias verdades con algunha verdade intercalada con bastantes falsidades polo medio. Fui así por facerlle un resumen. É certo que o último que dixo concordamos, eu creo que concordamos todos os grupos que formamos parte da corporación e a sociedade en xeral. A sanidade pública é un ben fundamental da sociedade. Conseguir un sistema sanitario público universal foi unha loita moi dura e de moitísimos anos. Por eso, a sociedade está tan pendente de que non se perda ningún tipo de recurso sanitario público e que non se sigan facendo recortes na sanidade pública. Hai outra cousa que vostede que dixo que tamén é certa, que é a boa praxe dos profesionais da sanidade a que sostén nestes tempos duros o bo funcionamento da sanidade pública. O resto que dixo podía non dicilo, que non pasaba nada. Nós o que queremos desde o BNG, e creo que neso concordamos todos os grupos políticos da oposición, ou case todos, da corporación, perdón, non decía oposición, da corporación, ou case todos, é que os servicios sanitarios da área de Pontevedra funcionen ao 100%, que funcionen ao 100%, os que existen na actualidade e que funcionen ao 100% segundo as necesidades establecidas os que existan no futuro. Garantizar que sexan universais, públicos e funcionando ao 100%. Tanto en medios como en persoal. Eso somos conscientes e, ademais, quen non ten que pasar por un centro sanitario en algún momento da súa vida, somos conscientes de que non sempre é así. Polo tanto, nós imos apoiar a moción no sentido de que pensamos que debe garantizarse por parte das autoridades sanitarias, por certo, políticas, que funcionen ao 100% os servizos sanitarios da área de Pontevedra. Grazas, señora da Silva. Señora Rey Martínez, ten a palabra. Gracias. Lo cierto es que los trabajadores ya han conseguido que la gerencia negocie con ellos gracias a las movilizaciones, no gracias a la solicitud del Partido Popular, con lo cual su enmienda evidentemente no tiene lugar. Parece mentira y es increíble que sea el Partido Popular el que nos acusa a nosotros de alarmismo y de populismo, y se ve que usted visita poco urgencias, lo cual no es una mala noticia, pero debería de leer un poquito más
la prensa. Y, por otro lado, esta moción está redactada única y exclusivamente por profesionales, nunca por políticos. Y en ningún caso yo acuso de mala praxis a los médicos. En todo caso, acuso de mala praxis al Partido Popular. Moitas grazas, señora. Hai algunha petición? Non hai máis peticións, polo tanto, sométese o asunto á votación. Votos en contra da... votos en contra da moción de Ciudadanos. Ningún. Abstencións. Ninguna. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Vamos a pasar ao seguinte punto, que é o punto número 9. Sí. Quería propoñer un cambio en orde do día, que tramitáramos a moción número 13, agora, se dixo esta posible. Que non, a mí non me parece procedente. Decides tú, pero non hai inconveniente. Realmente son túas mocións súas. Xame, pero non sei o que opinan os demais portavoces, o que opinan os portavoces. A ver, Ciudadanos non está de acordo. Tería a súa proposta na orde que... Partido Socialista? Pois non están de acordo os portavoces, o sinto moitísimo. Señor Moreira. Non, do artículo con nada. É de acordo con que os portavoces dicen que sigamos o mismo, que non hai justificación. Non é de acordo con nada. Hai un orde do día e se sigue. Ben, polo tanto, falamos do punto número 9, que é proposición do Grupo do Partido Popular instando ao Goberno a pedirlle á Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria que busque unha alternativa que permita a construción dun campo de fútbol no lugar de Cabanas Salcedo. O señor Moreira, señora Beigón, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Buenos días, señoras, señores concejales, compañeros de corporación, funcionarios del Ayuntamiento, medios de comunicación y, como no, a todos los asistentes al pleno de hoy. Señor alcalde, vamos a hablar de deporte. Permítame, antes de exponerles la moción, que le felicite. Sí, que le felicite por la buena organización del acto de reconocimiento a los medallistas mundialistas. La elección del lugar ha sido acertada. Ha comenzado puntual, los obsequios han sido originales y tuvo la elegancia de que los miembros de la corporación le acompañasen presidiendo el acto, aunque se coló un simpatizante de Ciudadanos. Y encima tuvo la generosidad de que sirviera un vino español. Sinceramente, le felicito. Por otro lado, permítame que ahora sea un poco irónico, porque usted, señor alcalde, y se lo digo en serio, usted es un fenómeno. En sus primeras palabras en este acto dijo textualmente: aparte deste homenaxe vai haber máis, moitos máis. Pleno del 22 de febrero de 2016, el Partido Popular presenta una moción titulada Instaurar la Gala del Deporte Pontevedrés, que salió rechazada con los votos en contra del Bloque Nacionalista Galego y del Partido Socialista. En ese mismo pleno, la concejal nacionalista, la señora Ribeiro Doña Anxos, dice textualmente: imos votar en contra porque non é unha prioridade deste goberno a realización dunha gala do deporte. As prioridades van dirixidas a mellorar a que teñan instalacións deportivas e a traballar para que reciban os clubs as subvencións. A día de hoy llevan sin cobrar la subvención desde el año 2015. Y la señora Castro, doña Paloma, del PSOE, dijo textualmente en ese mismo pleno: el Partido Socialista vai a votar en contra desta moción. Organizar unha gala do deporte, sinceramente, creemos que iso é de outra época, de outro réxime, aludiendo claramente al régimen del general Franco. E añadió: a min as galas lémbrame aqueles actos que facían determinados sectores sociais para quedar ben e falar e facer beneficencia ou caridade, ou tamén aqueles actos que organizaban naquelas épocas para dar premios aos que os secundaban, aos que eran afíns a eles. Sinceramente, non creo que teña nada positivo facer unha gala do deporte.
Sin embargo, la delegada del alcalde de Vigo en la Diputación en contra de Pontevedra acaba de organizar hace escasas semanas la Gala del Deporte Femenino. Ya se lo dije, señores del PSOE, en el pleno pasado, tienen que ustedes hablar más entre portavoces y entre miembros de su partido, porque al fin y al cabo tampoco son tantos. Señor alcalde, es una lástima que estos contrasentidos sucedan en este ayuntamiento, al igual que también es una lástima que usted no haya recibido o su concejala al único club de esta ciudad que ha quedado campeón de España, como a usted le gusta decirlo, campeón do Estado. El único club que ha quedado campeón en la modalidad de Tatami Sport, el ABP Pontevedra, que dirige el pontevedrés José Manuel Santiago. Aquí está la certificación de la Federación Española, lo que usted le llama la Federación do Estado, que lo acredita. Y que sepa que este club va a organizar un evento por rechazo de su gobierno en el Ayuntamiento de Marín, donde ese evento va a reportar a esa localidad 234.398 euros, dado que para allí van a ir 1.200 participantes. Bueno, señor Lores, al final su política en materia deportiva y no deportiva se resume en dos palabras: leria y propaganda. Respecto a la moción que presentamos hoy, decirle que vamos a explicarle ahora, en la propuesta del Partido Popular, vamos a ver si se produce el segundo milagro de Salcedo. El primero fue que apareciese un petroglifo allí en el lugar del campo de fútbol, porque así el Gobierno ya tenía la disculpa perfecta para no hacer el campo. Y el segundo, a ver si hoy cambian su voto y se ponen a favor de la creación de un campo de fútbol en Cabanas, Salcedo, que es donde hay que hacerlo, en Cabanas. Solo el Grupo Municipal del Partido Popular apoya la creación de un campo de fútbol en Cabanas, Salcedo. El resto de los grupos se oponen. El Bloque, Marea y se abstiene, PSOE y Ciudadanos. En Pontevedra, en el lugar de Cabanas, parroquia de Salcedo, concretamente en unos terrenos linderos al pabellón municipal y al Centro de Enseñanza Infantil y Primaria, el Ayuntamiento de Pontevedra tenía previsto construir un campo de fútbol de hierba sintética, también conocido como campos de hierba artificial. Pero tras realizarse unos estudios previos, fue descubierto en los terrenos elegidos un petroglifo de pequeñas dimensiones. Consiste en dos grabados próximos entre sí, de unos círculos concéntricos de 26,5 centímetros de diámetro y otro de una cazoleta aislada de 5 centímetros de diámetro. Ocupan más o menos el tamaño de una cuarta. Sobre los citados grabados se tiene elaborado un informe valorativo en diciembre de 2016 del que tiene conocimiento la Dirección Xeral de Patrimonio. La Sociedad Cultural Deportiva de Salcedo y la Asociación de Vecinos San Martiño trabajaron duro para que se llevase a cabo la construcción de ese campo. Ellos mismos hicieron un duro trabajo y se encargaron de la identificación y de la localización de los 26 propietarios de los terrenos afectados. Alguno de ellos incluso residía en Canadá y otro creo que en Australia. Y consiguieron la firma de todos ellos para vender los terrenos al ayuntamiento. La cuestión problemática reside en que la aparición de los grabados supuso de entrada un obstáculo para construir el campo de fútbol, pues coinciden en su ubicación en el medio de lo que constituye la planta del terreno de juego, frustrándose así la construcción de un campo muy demandado en la parroquia de Salcedo y muy necesario para la ciudad de Pontevedra. El Grupo Municipal del Partido Popular, al igual que la Sociedad Cultural Deportiva de Salcedo, como la Asociación de Vecinos, que antes cité, la Asociación San Martiño, queremos agotar, y esto es muy importante subrayarlo, queremos agotar todas las posibilidades para conseguir el campo de fútbol en la citada ubicación, que se considera la más idónea, pues permitiría generar un núcleo de equipamientos, ya lo dije antes, el pabellón y el centro escolar, donde también hay un aparcamiento, creando sinergias entre ellos y que beneficiará tanto a los vecinos como a los alumnos del colegio. Y la petición parte de que este ayuntamiento se lo requiera a la Xunta de Galicia, que es un requisito imprescindible. Frente a esta situación, estimamos oportuno plantear, y ya con esto concluyo, la siguiente propuesta de acuerdo. Instar a la Junta de Gobierno a que solicite a la Consellería de Cultura y Educación y Ordenación Universitaria para que, en relación con el expediente de patrimonio cultural referido al petroglifo encontrado dentro del espacio previsto para la construcción de un campo de fútbol en el lugar de Cabanas, parroquia de Salcedo, proponga alguna alternativa que, salvaguardando, subrayo, salvaguardando y poniendo en valor, subrayo, poniendo en valor el petroglifo, permita la construcción del campo de fútbol en esos terrenos por la utilidad pública y el gran interés social de esta demandada instalación deportiva. Muchas gracias, señor alcalde. Muchas gracias, señora Beigón. Señora Rey Martínez, tenga palabra.
Sí, a ver, porque me perdí un poco con esta moción al hablar de subvención de los clubs, del club de boxeo, del campeonato del mundo. Pues no sé, voy a centrarme en el petroglifo y en el campo de fútbol. A mí me sorprende que un petroglifo por el que nadie se ha preocupado hasta ahora levante de repente tantas pasiones, con todo mi respeto a nuestro patrimonio, y me parece muy bien además que insten a que la Xunta trabaje. Evidentemente con eso estamos absolutamente a favor, pero vinculan la puesta en valor del petroglifo a recuperar un proyecto antiguo en el que ya nos habíamos abstenido y que ya habíamos votado en el Pleno, con lo cual vamos a mantener esa abstención. Cuando quiera usted hacer otro tipo de moción más clara, podremos estudiar la posibilidad de apoyarla. Gracias. Señor Agustín Fernández, ten a palabra. Mari Carmen, espera que non a tiña aquí, perdón. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas gracias. Señora Beigón, no proxecto do campo de fútbol de Cabanas se atoparon restos arqueolóxicos de valor. Na Lei 5/2016 de 4 de maio do Patrimonio Cultural de Galicia pretende ser a base normativa fundamental na que se plasme o compromiso irrenunciable da comunidade autónoma co seu patrimonio cultural. Este compromiso debe ser a manifestación do exercicio da vontade política colectiva, consciente do valor material e inmaterial do recibido en esas 1000 formas que ao longo do tempo configuraron a identidade cultural galega e que hoxe lle otorga a súa máis fonda protección de futuro. Esta lei, que ten por obxecto a protección, conservación e fomento do patrimonio cultural de Galicia, de forma que sirva como ferramenta de cohesión social, valorización e transmisións ás xeracións futuras. Nesa mesma lei, no artigo 94 sobre a natureza e protección dos bens arqueolóxicos, no seu punto 2 senala que son bens de interese cultural as covas, abrigos e lugares ao aire libre que conteñan manifestacións de arte rupestre. A súa proposta é a construción dun campo de fútbol neses terreos, según vostedes, pola utilidade pública e gran interés social. Esa é a visión do patrimonio cultural de Galicia do Partido Popular. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Fai uns meses os socialistas trouxemos aquí unha moción na que pedíamos que o goberno municipal e a Diputación conveniaran a cesións duns terrenos próximos ao chamado núcleo de centralidade de Salcedo para construir un campo de fútbol. Pero non era unha idea novedosa. Era unha idea que partiu da Deputación cando gobernaba o Partido Popular, consensuada co Club de Fútbol de Salcedo e aceptada naquel momento polo goberno municipal, quen a través, ademais, da Dirección Xeral de Urbanismo do Concello, emitiu, no seu momento, un informe favorable á ubicación. Incluso se fixo un anteproxecto e había unha valoración. Desafortunadamente, ese proxecto morreu. Morreu porque o señor Louzán, do Partido Popular, a quen supoño que coñecerá o señor Abeigón, decidiu que morrera e negouse a invertir os cartos necesarios para facer ese campo de fútbol donde estaba previsto. E foi entonces cando hubo que buscar outra ubicación. E así naceu a idea de construílo perto do Colexio de Cabanas e do pabellón de Cabanas, que xurdiu como alternativa á ubicación inicial que no seu momento plantexara o propio señor Louzán do Partido Popular, a quen creo que o señor Abeigón debería conocer. Para que se vaya aclarando, se quite vostede ese lío que ten na cabeza, non? Pois ben, nesa ubicación alternativa aparece un petroglifo, cuestión que cambia a historia radicalmente e fai que esa posibilidade de facer un campo en Cabanas atope serias dificultades, por non dicir imposibilidades, non? E cando os socialistas falamos da posibilidade de retomar a idea inicial, orixinal, na que todos estábamos de acordo alá pola campaña electoral do ano 2011, a vostedes non lles gusta e nos acusan de enredar.
E meses despois traen vostedes a orixinal idea de coller o petroglifo e sacalo de onde está. A verdade é que, así relatado, dá a sensación de que hai unha profunda incoherencia no seu plantexamento, por non hablar de temeridade. E dirá vostede, home, hai monumentos que se trasladan, certo, hai monumentos que se trasladan, pero en todo caso, con quen deberían falar antes vostedes, por si é posible, que eu non o sei, é cos seus compañeiros do Partido Popular na Xunta de Galicia, na Consellería de Cultura, para que fagan un informe e nos digan se iso é posible ou non, porque dá a sensación de que vostedes ou non coñecen ou non falan con os seus propios compañeiros do Partido Popular na Xunta de Galicia e Consellería de Cultura. Esa é a sensación. Porque se falaran, hoxe vostede aquí nos traería un informe ou un documento ou algo que avalase esa posibilidade de trasladar un petroglifo que eu non sei se existe ou non. Pero me parece bastante complicado. Me parece bastante complicado. Por lo tanto, como ocurrencia pode estar ben, non yo vou discutir, pero como proposta parece bastante floxa, non? Para ser suave na súa calificación. E, por lo tanto, creo que, cando se traían cousas ao pleno, é conveniente que o señor Abeigón, don Tomás, as traballe un poquinho máis. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Agustín Fernández González. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Ben, bos días outra vez. Antes de pasar a moción, señor Abeigón Costa, onte o seu compañeiro de partido, o señor Santalices, no Parlamento Galego, por facer o que fixo aquí vostede hoxe, chamou a orde a nosa compañeira Ana Pontón e ao resto dos portavoces, por desviarse do tema do que tiñan que falar. Ten vostede a sorte de ter un demócrata presidindo este pleno que lle permite falar. E xa, señor Abeigón Costa, don Tomás, pasando o que di na moción, imos avanzando. Xa dá vostede por feito que Pontevedra vai ter un campo de fútbol en Salcedo. E xa dá vostede por suposto que vamos ter esa rede de campos de fútbol que ata hai un cuarto de hora decían que non. Incluso supoño que por extensión xa aceptan vostedes que efectivamente estamos nun dos momentos de maior esforzo investidor deste Concello, polo menos nos últimos anos. Incluso, fíxese, obrigou vostede a falar o señor Fernández do núcleo de centralidade de Salcedo, que aí está como exemplo do que é un desenvolvemento ben feito nunha parroquia. Señor Fernández. Ben, incluso parece que quere vostede participar nesta nova fase na que estamos de recoller de participación veciñal, de asociacións, de entidades, de recoller suxestións para ver máis necesidades polas que se pode ir traballando. Podían vostedes pensar nunha proposta nova, porque o campo de fútbol xa está avanzado. Pero, bueno, fan vostedes unha proposta. Nos témola en conta como todas as demais. E que nos propoñen? Que nos propoñen? Que petroglifo non, campo de fútbol sí. Así, tal. E buscan vostedes un argumento. Explicounos aí que mide un palmo. Faltoulle decir, es pequeñito. Como es pequeñito, podemos non telo en conta e facemos o campo de fútbol en sitio. E outras cosas que non. Por exemplo, o Valle dos Caídos é grande, ese non o tocamos. O petroglifo é pequeñito, non o temos en conta. Eu, de verdade, que facemos co petroglifo? Porque iso non nos lo din. Que facemos? Soterrámolo, quitámolo, destruímolo, usámolo de punto de penalti. Que facemos? Eu non sei cal destas propostas, política ou técnicamente, lle parece a vostede máis ridícula, pero por algunha teremos que optar. Por algunha teremos que optar. Claro, en realidade, vostede non va a contestar a iso, porque o que vostedes pretenden non é iso. É exactamente o mesmo que as propostas que nos facía antes o señor César Aval. Claro, a ver, o primeiro que vostedes propoñen. O primeiro que propoñen é que obviemos o acordo do Consello Parroquial. Non lle vou falar de toda a historia deste asunto no Consello Parroquial, porque, por exemplo, pode vostede lela na carta que enviou á Comunidade de Montes
esta, está publicada na prensa, vale? E que lle explican o que pasou o 2 de agosto no Consello Parroquial. Acordo que vostede quere cargarse. Vale? Ese acordo. Pero, ainda que non lle explique, si hai unha cosa que pasou ali que foi especial, porque normalmente nos consellos parroquiais chégase a acordo por consenso. Neste caso, como era un tema especialmente difícil, duro, complexo, e de importancia non só para a parroquia, sino para todo Pontevedra, votouse a Asociación de Veciños Heróis do Campo da Porta, a Comunidade de Montes, a Sociedade Cultural Deportiva de Salcedo, todas as entidades ali presentes votaron. E que votaron? Votaron que a proposta que se fixo de común acordo entre a Comunidade de Montes e o Concello de Pontevedra para facer o campo de fútbol no antigo campo de tiro era a que asumía o Consello Parroquial. E votouse e acordouse por unanimidade do Consello Parroquial. E ven vostede e nos pide que nos carguemos ese acordo. A ver, repito yo que lle dixen antes ao seu compañero, pero vostedes que teñen contra os consellos parroquiais? Ni calmados de tráfico, ni Centro Social de Salcedo, de Lourizán, ni campo de fútbol en Salcedo. Que queren? Que non invistamos? E, ademais, vostede quere que despreciemos o esforzo que fixeron os veciños da parroquia. Mire, falou vostede dun informe. Falou vostede dun informe técnico a raíz dunha exploración arqueolóxica feita en terreos privados. En terreos privados. Porque os propietarios dos terreos deron permiso, fixeron o esforzo de dar permiso para que se fixese ese estudo arqueolóxico. Do que se falara no Consello Parroquial. Porque, por moito que a señora Rei non o entenda, os veciños da parroquia están moi preocupados polo seu patrimonio. E este Concello con eles. Si nos preocupamos dos petróglifos. E moito. E, por suposto, aínda que vostede subralle todo o que queira, o que queda meridianamente claro é que minusvalora o patrimonio cultural deste país, nomeadamente no que hai en Salcedo. Ese petróglifo pequeñito forma parte dun área máis grande que está incluída dentro de Salcedo no tempo, que está posta en valor polos veciños, polo Consello Parroquial e polo Concello, e do que é unha peza importante, nova, porque acabamos de descubrirla, pero importante. Polo tanto, por todas estas razóns e, por suposto, por todas as razóns técnicas que lles puxeron os compañeros de pleno, temos que votar en contra desta moción. Moitas gracias. Gracias, señor Gómez Xunqueira. Señora Beigón, ten a palabra. Gracias de nuevo, señor alcalde. Bueno, responder a Ciudadanos y a Marea que en sus intervenciones no han aportado ninguna solución a los vecinos de Salcedo, que llevan años reclamando el campo de fútbol. Ninguna. Sencillamente han criticado la propuesta porque la ha hecho el Grupo del Partido Popular. Repito el titular. Solo el Grupo Municipal del Partido Popular apoya la creación de un campo de fútbol en Cabana, Salcedo, y el resto de los grupos, Marea y el Bloque, se oponen y se abstiene PSOE y Ciudadanos. Al PSOE decirle, señor Fernández, don Agustín, que ustedes sigan en la rotonda, sigan ahí dando vueltas, son felices, están cómodos. A lo mejor algún día se dan cuenta que eso no lleva a ninguna parte y deberían de bajarse y ver que existe otra realidad. En cualquier caso, me gustaría saber con quién habla usted, señor Fernández, don Agustín, porque no habla con la presidenta de la Diputación, no habla con los miembros del PSOE, ni tampoco habla con el alcalde, y atienda lo que le voy a leer de un titular que salió publicado en el Faro de Vigo el 10 de septiembre de 2014. La Xunta permite trasladar los petroglifos de os meadelos para construir una casa. La Xunta da vía libre al traslado de los petroglifos de os meadelos en Bamio Vila García para construir en ese emplazamiento una vivienda unifamiliar. ¿Para quién? La tramitación de este asunto se remonta a noviembre de 2012, cuando el exalcalde socialista de su partido, señor Fernández don Agustín, de su partido, Jesús Recuna Villaverde, titular de la finca protegida propiamente patrimonialmente por la presencia de un petroglifo, presentó en el Ayuntamiento una propuesta para modificar el ámbito de protección de un yacimiento arqueológico incluido en el vigente PESON. Reza el informe municipal. Usted no habla con nadie, no acusa a los demás. Nosotros sí hablamos y traemos soluciones. Respondiendo al bloque, señor Xunqueira don Demetrio, mire, para empezar, hoy inicié mi intervención felicitando al alcalde, porque si no, no entraría dentro de mi escala de valores el no hacer cuando las cosas se hacen bien, porque si ya está, si lo desmotivamos, imagínese
cómo acabarán las cosas, ¿no? En cualquier caso, yo quiero felicitarlo porque últimamente está usted adquiriendo un protagonismo de titular, relegando a la concejala de Deportes pues, al banquillo. Actualmente lleva una serie de sesiones plenarias que está de suplente, ustedes sabrán por qué. Pero le voy a decir una cosa, señor Xunqueira don Demetrio. Es usted la persona más tolerante y más dialogante que he conocido en mi vida, lo cual dice muy poco en mi favor. Señor Xunqueira don Demetrio, debatir con usted es como montar en bicicleta estática. Uno se ilusiona, se esfuerza, trabaja, se sacrifica, pone todo el empeño, se cansa y al final no llega a ninguna parte. Se queda en el mismo sitio, no se ha avanzado absolutamente nada. Respecto a la propuesta del grupo, respecto a nuestra propuesta sobre el petroglifo, que quede bien claro dos cosas que iban en la moción. Una, salvaguardar el petroglifo y ponerlo en valor. Eso iba en la moción. Para eso se necesita capacidad lectora, de asimilación lectora. Y dos, la construcción del campo de fútbol en esos terrenos de Cabanas por la unidad, por la utilidad pública y el gran interés social de esta demandada instalación deportiva en la parroquia. Y para ello es un requisito, como le dije anteriormente, imprescindible que el Ayuntamiento de Pontevedra se lo pida a la Xunta. Salvaguardar el petroglifo y ponerlo en valor quiere decir que si la Xunta la autoriza, señor Demetrio, señor Xunqueira, nosotros sí entendemos que la mejor manera de conservarlo es trasladarlo a otro lugar de la parroquia, de fácil acceso donde se pueda visitar con garantías, al mismo tiempo que se pueda conservar en las condiciones óptimas en las que se conservan los BIC, bienes de interés cultural. Es decir, en un lugar seguro que impida ser dañado, en unas condiciones de temperatura y de humedad idóneas y controlados por personal especializado, como por ejemplo pasa en el Museo de Pontevedra, donde también podría ir. Además, ya hay precedentes del traslado de petroglifos que lo justifican, como le acabo de decir al señor Fernández, don Agustín, y por ello, y en este concello también ha habido ejemplos como ha pasado en la parroquia de Campañón. Y por ello pedimos el traslado. A todo esto usted, señor Xunqueira, ustedes, señor Xunqueira, don Demetrio, ¿qué han hecho en todo este tiempo para conservar el petroglifo? Tiene que explicarlo. ¿Cuál es el plan que tienen ustedes de protección de esta piedra? No nos lo han explicado, ni creo que lo hagan. Pero mire, no podemos desviar la atención del debate, por mucho que usted se empeñe. Si nuestra moción prospera, el petroglifo se va a conservar en mejor situación y va a estar más protegido. Y el campo de Cabanas se va a hacer. ¿Por qué no hablamos ahora del megaproyecto que usted presentó en la Comisión de Bienestar con el señor Oubiña, delegado de esa parroquia, donde ustedes presentan en la comisión, bueno, un proyecto, realmente no es un proyecto, y la categoría de boceto, esto no se considera un proyecto, yo le llamaría más bien una declaración de intenciones, donde lo que quieren es convencer a los vecinos que se oponen a que se construya el campo de fútbol en otro emplazamiento que no sea el de Cabanas, porque saben que todos los vecinos en Salcedo lo quieren en Cabanas, vendiéndoles humo o vendiéndoles, señor Xunqueira, una moto sin manillar y sin ruedas. Según el señor Ouvilla, allí quieren hacer un campo de fútbol, eso sí, no tienen claro dónde van a ir las gradas, quieren hacer una zona de aparcamiento para 137 plazas, y como vieron que había posibilidades, pues se animan y van a hacer un espacio multidisciplinar, donde iría parejo pues, a una reconstrucción que quieren hacer así los vecinos de una aldea afgana, y quieren hacer en una instalación deportiva o campo da festa para poner una carpa para ir santar y una carballeira. Esto es insólito. También nos dijo en la comisión que quieren poner una especie de pista de atletismo. Yo aún sigo pensando hoy en día que es eso una pista de atletismo, porque las especies se dan en botánica, la especie de pista de atletismo es en botánica o en el mundo animal, pero en las instalaciones deportivas me pueden creer que nunca he escuchado una especie de campo de fútbol, o es un campo de fútbol, es una piscina, pero ustedes quieren hacer una especie de pista de atletismo, que puede ir variando. Es decir, aquí hay la sorpresa de que uno va allí y la pista va mutando. A lo mejor pues, se convierte en un velódromo o vete tú a saber si un campo de automovilismo, porque claro, él dice que va a ir variando, no lo tiene claro. También barajan poner un rocódromo, tiro con arco, un circuito de BMX. Ahí apunta usted bien, señor Xunqueira, que el circuito de BMX no cuesta nada hacerlo porque es un campo de tierra y en eso sí le doy la razón. Y todo para crear alicientes para que vaya la gente allí, porque saben
que ese sitio es un emplazamiento muy lejano donde Jesucristo perdió las chanclas. Y si quieren que se lo diga de otra forma, donde el demonio perdió el poncho. Un sitio alejado, un sitio inhóspito, un sitio solitario donde allí no va a ir nadie en invierno. Y tengan presente que aquí los días en invierno son muy cortos. Ni quiere decir que va a haber una cantina. A mí me sorprende porque a ustedes las cantinas en las instalaciones deportivas son muy reacios. Aunque últimamente igual les interesa. Porque no hay que olvidar que de forma tácita, y tome nota de lo que le voy a decir, de forma tácita están permitiendo una ilegalidad, si quiere se lo repito para que luego me lo replique, en el pabellón municipal de deportes. Una ilegalidad. Y todo esto sabiendo que no tienen los terrenos, porque los terrenos los tiene la Comunidad de Montes, que es la propietaria, y todavía no se ha acordado en asamblea cederle los terrenos. Eso sí, calculan que 1 millón de euros le va a costar el campo de fútbol, que es lo que puede costar, pero no explicaron lo que va a valer el rocódromo, ni esa especie de pista de atletismo. Que yo estoy asombrado, porque una pista de atletismo normalmente puede valer entre 2 y 3 millones. Claro, la que presenta el señor Ubiña, igual pues es de low cost. Ya para terminar, ustedes lo que quieren hacer allí es una ensaladilla deportiva. Solo les falta poner un puesto de venta de artesanía y un observatorio de aves rapaces. Y lo más curioso es que lo hacen para que vaya la gente allí, cuando lo normal es que lo hicieran en el lugar donde está el petroglifo. Ustedes la están alejando del petroglifo, que tanto les preocupa y tanto les importa, que a nosotros también. Y después no explica usted la gestión que se va a hacer, no habla de la gestión. Igual va a seguir el mismo modelo que están haciendo con Montecarrasco, con Monteporreiro o con el pabellón de abajo de Salcedo, que ahí también le podía comentar que se están permitiendo de forma tácita, y usted lo sabe perfectamente, que ya lo debatió en otro pleno, muchas irregularidades que algún día saldrán. Bueno, ¿con qué dinero lo van a hacer este parque temático? No lo saben. Seguramente lo confinancien con la Diputación, porque ustedes no tienen dinero para hacer esto. Y prueba de ello es que el campo de la Xunqueira, que era una promesa, está sin hacer, el de Campañó está sin hacer, el de Cerpazón está sin hacer, el de Salcedo, que es este, está sin hacer, el de Sebe está sin hacer y el de Pontes Apoyos está sin hacer. Año 2015, año 2016, año 2017, seguramente lo hagan en el año 2019, que como bien dijo el alcalde, vaya a ser o ano 2 anos. Ya termino diciéndole que la construcción de un campo de fútbol en Cabanas es una vieja reivindicación de los vecinos de la parroquia de Salcedo y que el ayuntamiento tiene la deuda moral de llevarlo a cabo porque en Salcedo se llegaron a hacer 3 campos. Primero el de Cabanas de abajo, segundo el de Cabanas de arriba y tercero el del Casal. Y los 3 los pagaron los vecinos. Muchas gracias, señor alcalde. Gracias, señora Beigón. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas. Señora Beigón, non me pode comparar o petróleo do campo deste de Cabanas co de Campañó. O de Campañó era unha pedra que estaba nun camiño, que non estaba suxeita por nada a unha roca nai. Era unha pedra exenta completamente. Estaba no medio do camiño que seguramente non era o seu emprazamento orixinal e se levou para outro lugar que estaba máis protegido e foi beneficioso para este petrógrafo. Por iso non é comparable. Se falamos de traslados, na arqueoloxía do Morrazo pode ver que a de Besa do Rei, un petroglifo bastante importante, polo que pasou a carretera do Morrazo, foi trasladado e se rompeu no momento da súa retirada. Pensamos que agora, cando xa estamos con outro trámite novo, está poñendo pegas cando isto xa tiña avanzado desde fai moito tempo. Nada máis. Moitas gracias. Muchas gracias, señora Moreira. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Pois, bos días outra vez. Señor Costa, don Tomás, todo eso que vostede dixo é un exemplo perfecto dunha media verdade, que é do peor que se pode facer. Sabe o que din das medias verdades, verdad? Pois aplíqueo. Dixo vostede que só o Partido Popular defende o campo en Cabanas. Pois ten razón,
Ten razón. Todo o Consello Parroquial está en contra. Todo. E os veciños da parroquia tamén. Claro que queríamos todos que se fixese o campo en Cabanas. Claro que o queríamos. Pero sabíamos que había un imponderável. E apareceu. Pois non pode ser. Buscaremos outro emplazamento porque hai que ter un campo que forme parte dunha rede de campos. Por certo, en todo iso que vostede dixo dos campos, non citou Cerponzóns. Díjolle por qué? Ou xa sabe por qué? Está en obras. Está en obras, sabe, non? Vale, está en obras, bien. Pero de todas esas medias verdades, de todo iso, o que sí que non lle admito de ningunha maneira, e supoño que os meus compañeiros aquí de pleno tampouco, de todos os grupos, é que ridiculice, como ridiculizou, o esforzo da comunidade de Montes para que Salcedo e Pontevedra contemos cun campo de fútbol. Ese documento que vostede presentou non é un proxecto, nin é un rascuño, nin é unha declaración de intencións, é un acordo. É un acordo entre a comunidade de Montes e o Concello de Pontevedra, para que a parroquia conte non só con un campo de fútbol, sino cunha gran instalación social e deportiva. Vale? E é un acordo que posteriormente, unha vez que se chegou, que se definiu entre as dúas partes, someteuse ao acordo do Consello Parroquial, que o aceptou por unanimidade. Por unanimidade. E iso é o que vostede non quere. Pero que é iso de ridiculizar así ese acordo? Entendemos, sabemos claramente, e non hai máis que escoitar estes días a conselleira de Medio Ambiente, de Medio Rural, cal é a concepción que ten o Partido Popular do monte e cal é a súa política para o monte. A vostedes o aproveitamento social do monte non lles cabe na cabeza. A comunidade de Montes de Salcedo, que é moito máis sensata que todos vostedes, sí. Sí. Vale. E si quere un campo e quere unhas instalacións nas que se poda facer un uso social do monte. Entre el, o uso deportivo. E vostede ridiculizou ese acordo. Non o admito. Vostede, ademais, ridiculizou a proposta da comunidade de Montes de Salcedo de facer ali un centro de interpretación do patrimonio da parroquia e do patrimonio galego. Pois non o admito. Non lle admito ni que ridiculice as propostas dunha entidade que traballa tan ben como esa comunidade de Montes e, desde logo, que ridiculice o feito de que se poña en valor o patrimonio galego. Antes dixenllo de broma, pero non é unha broma. Iso non se pode admitir. E vostede plantexa unha moción e cando ridiculiza esa proposta da comunidade e ese acordo. Será factible, será difícil, será complicada e teremos moitos problemas para poñerlo en marcha. Pero é unha proposta que hai que ter en conta, non como as súas, que non serven, que son irrealizáveis por todo isto que lle estou dicindo. Vale? Non lle admito. E non lle admito, por suposto, que pase por enriba dos acordos do Consello Parroquial. Non imos poñernos en contra dos acordos tomados polo Consello Parroquial. Vale? Ni cando, como lle dixen antes, ni cando o Consello Parroquial pide calmados de tráfico, ni cando o Consello Parroquial aposta por un centro social para Estribela, ni cando o Consello Parroquial aposta por unha instalación deportiva en Salcedo. Non pode ser. E, desde logo, agardo que na súa intervención, xa que vexo que ten pedida a palabra, que lle pida disculpas a toda a parroquia de Salcedo e nomeadamente a súa comunidade de Montes, porque fixeron un esforzo moi grande. Estiveron dispostos a que o campo de fútbol fose en Cabanas e axudaron para que o campo de fútbol puidese ser en Cabanas. Axudaron e colaboraron para que o pabillón de deportes estea onde está. Axudaron e colaboraron e non puxeron ningunha traba para que o campo de fútbol fose no Casal. Ningunha. E cando todo iso non puido ser, atoparon aínda unha outra parcela onde sí podía ser e que, ademais, concorda coas súas propostas de posta en valor do patrimonio, das deles, non das súas, de posta en valor do patrimonio da parroquia. Pídalles disculpas, señor Costa, don Tomás. Moitas grazas.
Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Señor Abeigón, ten a palabra para pechar o turno de intervencións. Señor Xunqueira, don Demetrio, cuando usted dice que digo verdades a medias, hace referencia cuando le digo que usted es la persona más tolerante y dialogante que he conocido. Mire, solo el Grupo Municipal del Partido Popular apoya la creación de un campo de fútbol en Salcedo Cabanas y el resto de los grupos se oponen Bloque, Marea y se abstienen PSOE y Ciudadanos. Usted ahora se quiere elegir al defensor de la parroquia y le da una entonación, incluso hace teatro como si estuviera enfadado. Bueno, y también nos quiere enfrentar con la Comunidad de Montes. Y le diré una cosa, usted los tiene engañados. Usted los tiene engañados. Lo que traté de hacer en mi exposición es que lo que usted plantea es absolutamente realizable. Mire una cosa, ¿usted con cuántos miembros se reunió con la Comunidad de Montes de Salcedo? Con tres. Y sabe una cosa, uno de ellos, porque no lo dice y lo tiene muy calladito, uno de ellos, ¿a usted le suena el nombre de Enrique Juncal Tilbe? Enrique Juncal Tilbe es el vicepresidente de la Comunidad de Montes de Salcedo y era el número 13 de la lista electoral del Bloque Nacionalista de Galicia. ¿Entiende? No, y nada. Al buen entendedor ya pocas palabras bastan. En cualquier caso, señor Xunqueira, finalizo mi intervención lamentando que el Bloque, que Marea, PSOE y Ciudadanos no apoyen y le den la moción y le den la espalda a los vecinos de Salcedo, impidiéndoles agotar la única posibilidad que tenían para que el campo de fútbol se hiciera en Cabanas, que es el lugar que quieren, el epicentro de la parroquia, y que usted pretenda engañarlos, repito, con pseudoproyectos improvisados. Es improvisado, es un proyecto improvisado. Mire, lo tengo yo aquí. Si ustedes en la comisión hasta no sabían dónde iban a ir las gradas, es que a lo mejor ni tiene gradas el campo de fútbol, una especie de pista de atletismo. Mire, yo he estado en una universidad relacionada con el mundo del deporte, y jamás en la vida nos hablaron de especie de pista de atletismo. Esto es un chiste, porque ustedes no tienen nada planificado. Y ahora vienen con este pseudoproyecto irrealizable, ilusorio, ficticio, quimérico, donde quieren hacer unas instalaciones deportivas, festivas, recreativas, culturales, incluso gastronómicas, y no tienen tampoco capacidad para ello. Mire, para terminar, para criticar a Kansas, para chorar a Cangas y para trabajar Pontevedra. Gracias, señor alcalde. Muchas gracias, señor Gómez. Señor Abeigón, vamos a someter o asunto a votación. Votos en contra da proposta do Partido Popular. Que non sei. 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Abstencións, 1. Votos a favor, 6. Rexéitase por maioría da corporación. Pasamos ao punto seguinte. Punto número 10. Ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE en relación á necesidade de dedicar recursos económicos á investigación e ao combate contra a praga da vespa velutina. O señor secretario está caladiño. Admitimos todos os grupos e ten a palabra o señor Agustín Fernández González. Gracias, señor alcalde. Bueno, vamos a falar da vespa velutina. A presencia da vespa velutina na nosa comunidade é unha realidade desgraciadamente cada día máis numerosa e supón un risco dende diferentes puntos de vista. É un risco para a produción apícola e agraria porque ten un efecto sobre as abellas ou dúas consecuencias. Por unha banda, unha menor produción de mel e por outra, o debilitamento e morte da propia colmena, así como unha diminución da polinización vegetal, e por eso tamén se pode ver afectada a produción froitícola porque este insecto acaba coa vida das abellas que están destinadas tamén a polinizar os árboles frutales, entre outras cousas. Supón un risco tamén desde o punto de vista da seguridade cidadán. Non é que sea un animal máis agresivo para o ser humano que a vespa autóctona, pero sí que reacciona dun xeito moito máis virulento ante as amenazas do seu niño. Ante unha amenaza ou unha vibración en un radio de 5 metros dos insectos, pois hai unha resposta de grupo que pode ser unha forte amenaza incluso hasta os 500 metros.
E hai un risco medioambiental, porque é unha especie foránea, é un depredador natural das abellas e de outros insectos, o cual a medio prazo pode supoñer o desplazamento destas especies autóctonas e unha disminución tamén da poboación dos insectos que son obxecto da súa depredación, e como efecto, moi importante pola súa presencia, hai un descenso de insectos polinizadores, o que se traduce nunha reducción das colleitas. O plan que ata agora ten elaborado a Xunta é un plan que podemos definir como pasivo, é dicir, só se plantexa unha reacción como a retirada dos niños unha vez que estos son localizados. O que nós pedimos e o que pide o sector máis afectado pola presencia da vespa velutina é que se declare a presencia da vespa como unha praga e se dediquen máis recursos e máis prevención para a captura das raíñas, que son as que logo fixan os niños. A consecuencia da presencia da velutina en Galicia tuvo xa un primeiro efecto sobre os apicultores galegos e os datos da produción o demostran. En 2009 se puxeron no mercado 363 toneladas de mel. En 2014, xa coa presencia da velutina, ainda menor que a de agora, pero xa unha presencia potente, a produción foi de 300 toneladas de mel. É dicir, produxose unha rebaixa de produción de ao redor dun 20% en 5 anos. Ano a ano, o número de concellos que teñen localizados niños vai en aumento. Solo na provincia de Pontevedra, o número de concellos que localizaron 100 ou máis niños incrementouse nun 20%. Hai unha gran preocupación polos apicultores e tamén cada día, incluso polos ciudadanos. Temos que valorar, e así quero expresalo, o esforzo que está realizando o Concello de Pontevedra nese sentido, que é moi valorable, moi meritorio, pero que, evidentemente, necesita o respaldo e o reforzo daquelas administracións que si teñen competencias directas sobre este asunto, como é a Xunta de Galicia. Por lo tanto, nós o que propoñemos na nosa moción é instar a Xunta de Galicia a declarar de xeito urxente a presencia da velutina como unha praga, de acordo coa Lei 43/2002, instar a Xunta de Galicia a dotar dunha partida económica para favorecer a investigación, o control e a eliminación desta especie invasora dos concellos galegos, instar a Xunta de Galicia a abordar dun xeito integral a creación dun equipo especial con formación en medios técnicos e materiais para a eliminación dos niños en todos aqueles concellos onde surdan, exercendo o que son as súas competencias. E, por último, dar traslado deste acordo ao presidente da Xunta de Galicia e da Consellería de Medio Rural. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señor Fernández González. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas. Nós simplemente desexamos facer unha proposta a esta moción. No punto 2, que se engada apostando pola loita biolóxica e emprendendo estudos en profundidade encamiñados a descubrir sustancias que non teñan impacto ambiental. Se aceptan, agradecémolo. Señora Ubiña, non hai máis intervención. Señora Ubiña, ten a palabra? Non. O Partido Popular non intervén. Señora Ubiña. Agora. Veña, sí. Vale. Grazas. Bo día a todas e máis a todos. Bo día ou boa tarde. Bueno, xa son máis das 12. Primeiro de todo, agradecer ao Partido Socialista que teña en consideración e que parabenice ao Concello pola iniciativa que estamos levando adiante, mas eu penso que este parabén creo que é tamén extensible e debe selo, e seguro que concordará comigo, a todos aqueles voluntarios e máis voluntarias que están levando adiante este traballo durante hai algo máis de 100 días. De feito, por actualizar un pouco os datos, porque aquí na moción non os entendín, ou non se cinguen ao Concello de Pontevedra, levamos recibidos máis de 270 avisos en 100 días en máis de 250 niños retirados. É unha verdadeira animalada, estamos falando de máis de 2 niños
de Vespa por día, están saindo os voluntarios todos os días. Dende o Concello, o que lles proporcionamos foi, xa está comentado, temos un grupo de máis de 20 persoas distribuídos por parroquias, aos cales se lles forneceu con un equipamento, con pértegas, con roupa para previr picaduras e tamén con insecticida. De feito, tamén estamos a promover e a levar adiante, e vamos a levar aínda máis charlas formativas sobre o tema en diferentes puntos do Concello, porque o consideramos un punto importante, algo moi contra o que debemos loitar, contra o que debe loitar este caso o noso país, e sobre todo debe facelo dende a Xunta de Galiza. Aquí, señora Beigón, non hai iso que decía vostede antes, que ao final non quedou moi claro. Este máis un caso de desidia da Xunta, ao igual que no plano forestal, igual que en moitos outros puntos de asuntos nos que a Xunta trata con desidia ao pobo galego. Ademais, estes días, como se viu no caso dos lumes, moita xente saindo a apagar os propios lumes que estaban á beira das súas casas ante a ineficacia e ineficiencia por parte da administración da Xunta. Neste caso estamos vendo o mesmo, esta desidia contra a vespa velutina, e cremos, e por iso vamos a apoiar a moción do Partido Socialista, que debe ser a Xunta quen se poña á fronte disto, quen debe tirar para adiante e quen debe ter medios verdadeiramente capaces que freen esta praga, porque, aínda que non este recoñecido, é unha praga. Nada máis, rematar dicindo iso, que vamos a votar a favor da moción do Partido Socialista e agradecer enormemente, porque creo que nunca o daremos agradecidos, veciños e as veciñas de Pontevedra, o traballo dos voluntarios e das voluntarias que están suplindo co seu propio traballo o que non está facendo a Administración da Xunta de Galiza. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señora Ubiña. Algúnha outra intervención? Se non hai intervención, sométese o punto... Sí, pero se admite, non? Por parte. Se admite a emenda que presentou Marea por parte dos proponentes da moción, polo tanto, sometemos a votación coa emenda incorporada, votos en contra da moción, 6, abstencións, non sei por que levantou a man, abstencións, ningunha, votos a favor, 5, 7, 11, 14. Apróbase por maioría da corporación dos concelleiros e concelleiras presentes na corporación. Pasamos ao punto número 11, proposición do Grupo de Marea Pontevedra solicitando que o Concello elabore un plan de supresión de barreras arquitectónicas tanto no ámbito público como no privado. Ten a palabra a señora Moreira. Señor secretario, para ler o ditamen da Comisión. Sí, a Comisión de Medio Ambiente, que tivo lugar Territorio e Urbanismo neste mes, ditaminou favorablemente a presente proposición cos votos en contra dos señores concelleiros do BNG. Moitas grazas. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas gracias. Temos moi cerca unha data moi importante para os dereitos das persoas con discapacidade e a súa inclusión social, o día 4 de decembro, que é o prazo máximo para garantir as condicións básicas de accesibilidade e a non discriminación no acceso e utilización de bens e servicios públicos, como establece o Real Decreto Legislativo 1 de 2013, de 29 de novembro, que ten como obxecto garantir o dereito a igualdade de oportunidades e de trato, así como o exercicio real e efectivo dos dereitos por parte das persoas con discapacidade, en igualdade de condicións a través da promoción da autonomía persoal, da accesibilidade universal, do acceso a emprego, da inclusión na comunidade e na vida independiente e da erradicación de toda forma de discriminación. Ven a garantir un dos principios máis básicos da nosa sociedade, como é o principio de igualdade. Mentras existan estas barreiras, este principio non poderá ser nin real nin efectivo. A accesibilidade universal
hai que contemplala en relación coas liberdades fundamentais do individuo. É o dereito a levar unha vida digna o máis autónoma posible, como o camiño para alcanzar calidade de vida óptima para todas as persoas. Pontevedra ten pendente de completar actuacións que garantan o prazo estipulado. Os edificios existentes deben adecuarse ás condicións de accesibilidade que establece este documento básico de seguridade e utilización de accesibilidade do Código Técnico de Edificación, que establece medidas para que un edificio existente sexa accesible universalmente. É dicir, que calquera persoa que teña limitacións na súa mobilidade poida acceder e circular por edificio. Pero que sucede se a comunidade de propietarios non ten cartos? Ou non se pode instalar un ascensor ou unha salvaescaleira? En todo aquelo que sexa susceptible de axustes razoables, segundo a Lei 8/2013, de rehabilitación e rexeneración e renovación urbanas, no seu artigo 2 expón: as medidas de adecuación dun edificio para facilitar a accesibilidade universal de forma eficaz, segura e práctica e sen que supoñan unha carga desproporcionada. É dicir, podan que non se poida instalar un ascensor, pero colocar unha pequena rampa nun portal, cambiar o interfono a unha altura adecuada, pequenas cousas que os que non teñen ningún tipo de discapacidade, pero que poden facer moito máis fácil a vida para que xin a ten. Estamos no convencemento da necesidade deste plan neste Concello, xa que existe unha clara rotura do que se chama cadea de accesibilidade. Nosa proposta ven a intentar resolver un dos eslabóns máis importantes desta cadea, como son os servicios que ofrece a cidade, os comercios, os locais de ocio, a hostelería, as edificacións. Somos conscientes do gasto que pode implicar o cumprimento desta lei, aínda que entendemos que non se pode ser visto como unha imposición deste Concello, senón como que unha lei a cumprir. Por todo iso, creemos que é importante establecer axudas, subvencións, exencións ou reducción de taxas ou impostos municipais a aquelas empresas ou comunidades de propietarios que favorezan a accesibilidade. O mesmo Real Decreto Legislativo 1/2013, no seu artigo 3º, prevé a aplicación de sancións por infraccións leves, graves ou moi graves, que van dende un mínimo de 301 euros ata 1 millón de euros segundo o tipo. Para garantir o pleno dereito das persoas con discapacidade e gozar dunha vida digna e o máis autónoma posible, en vivendas, en servicios adaptados, Marea Pontevedra presenta esta proposición para elaborar un plan de supresión de barreiras consensuado e participado por todos os actores implicados. Este plan implicaría facer un estudio técnico de accesibilidade real, determinando a situación actual dos edificios e servizos deste Concello, establecer axudas, subvencións, exencións ou reducción de taxas ou impostos a aquelas empresas e comunidades de propietarios que favorezan a accesibilidade. E, por último, promover a concienciación social e o fomento e promoción da accesibilidade entre os comerciantes, hosteleiros e propietarios. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señora Silva Méndez, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. A verdade é que este tema, por múltiples razóns vitais, persoais, ideolóxicas, etc., é un que a min, persoalmente, sempre polo que sempre amostei moitísimo interese. Tanto interese que tiven a fortuna que cando chegamos ao goberno no ano 99, por parte do grupo municipal do BNG no goberno, se me encomendou a responsabilidade de medio urbano e accesibilidade. Digo fortuna porque nos deu a oportunidade de traballar desde esa área, desde a área de obras urbanas que leva o señor Mosquera, e desde esa área
de medio urbano e accesibilidade codo con moitísima xente para acometer con urxencia obras necesarias para facer unha cidade que en aquel momento era inxusta por inaccesível, onde a xente non se podía desplazar con normalidade polo 100% prácticamente dela, nunha cidade accesível, con itinerarios accesíveis para a totalidade das persoas en todo o seu conxunto. Puxémonos a traballar con intensidade e con rapidez, porque había que a situación era urxente. Non había plazas de estacionamento para persoas con mobilidade reducida ou que tivesen vehículos adaptados, non era posible circular por diante do Concello, por exemplo, e así moitas outras cousas. E tomamos unha decisión política nese momento moi importante. Bueno, tomamos dúas. A primeira é que os asuntos de accesibilidade se incorporaban àquel área do goberno que tiña a responsabilidade do espazo público. Porque nese momento, nesa altura, agora xa non, pero nesa altura sí, a accesibilidade no espazo público era unha responsabilidade da área de benestar social que logo non supervisaba nin era quen facía os proxectos do espazo público. Eu recordo daquela, cando xa levábamos desenvolto traballo durante ano e medio, onde Pontevedra xa empezaba a ser un referente a nivel de Estado en accesibilidade, íamos a congresos e nos decían que éramos raros, porque non tiñamos integrada a accesibilidade en benestar social, senón en medio urbano. Hoxe, prácticamente non hai unha corporación que non o faga así, porque é realmente quen traballa sobre o medio urbano. E tomamos outra decisión política, que era non facer un plan. Porque, claro, a situación era de tal urxencia, con moitísimas persoas que non podían sair do seu domicilio, coas persoas maiores con dificultades para trasladarse pola rúa. Non é necesario ir nunha cadeira de rodas para ter problemas de mobilidade e para que a accesibilidade sexa un problema. Con persoas con carriños da compra, con carros de bebés que non se podían desplazar pola cidade con normalidade, e con moitas outras persoas con algún outro tipo de discapacidade permanente ou transitoria, porque ao longo da nosa vida todas as persoas teremos algún tipo de discapacidade, agardemos que non permanente, pero, bueno, coa idade, según vamos cumplindo anos, pois temos dificultades motoras, temos dificultades para ver, e como todas as persoas queremos chegar a ser unhas ancianitas, pois acabaremos todas tendo problemas de algún tipo de discapacidade. Bueno, pois naquela altura tomamos a decisión de non facer un plan porque tiñamos que actuar. Si nos pasábamos 3 ou 4 anos elaborando un plan, nos pasaban 3 ou 4 anos de mandato sin actuar. E nos puxemos a actuar man con quen sabía desas cousas naquel momento, que eran os técnicos, mirando toda a bibliografía que existía sobre este tema, que é moi ampla, e traballando man coa asociación que en Pontevedra traballaba directamente, as asociacións que en Pontevedra traballaban directamente esta cuestión. Traballábamos man coa ONCE e con Cogami. A verdade é que foi moi fructífero o traballo porque en moi pouco tempo se demostrou que unha cidade podía transformarse dunha cidade inaccesible a unha cidade accesible. E tivemos que traballar en moitísimos aspectos, en aspectos relacionados coa mobilidade, o famoso largo de acera de beira rúa para que se crucen dúas cadeiras de rodas, que realmente en Galiza, con que se crucen dous paraguas xa se necesita máis espacio que para cruzarse dúas cadeiras de rodas, e esa é a situación habitual. Até cuestións que foron moi novidosas naquel momento, como a iluminación pública. Unha persoa que teña problemas de audición nun espazo público mal iluminado pola noite, como decía antes o señor Abeigón, aquí os invernos teñen moi poucas horas de luz, convírtese nunha persoa xordocega, porque todas as súas referencias son visuais. Polo tanto, unha garantía da accesibilidade no espazo público é a boa iluminación. Tamén houve que traballar en que os pasos de peóns estivesen feitos cunha pintura adecuada para que non se producesen esvaramentos. Na iluminación pública, darlle un xiro de 180 grados, porque aínda queda algunha por aí, pero as farolas urbanas estuveron sempre diseñadas como farolas de estradas e, polo tanto, iluminaban a calzada. E os coches levan unhas persoas dentro que os manexan,
que pola noite, salvo despiste, encenden os faros e, polo tanto, a calzada, o coche a ve iluminada, pero as persoas non adoitamos ir con linterna pola noite nin con faros que nos iluminen a beirarrúa e é o espazo da beirarrúa o que ten que estar iluminado para garantir a accesibilidade. Igualmente, iluminamos especialmente todos aqueles puntos que podían ser de conflicto entre peón e coche, porque era unha garantía de seguridade, pero tamén de accesibilidade. En aquel momento tamén se traballou en outra cousa relacionada e me teño que estender porque, como decía, é un tema que... Pero brevemente. En outro tema que era, porque isto é un tema multidisciplinar, e había outra cuestión tamén moi importante que se actuou, en aquel momento se podía facer, neste momento non, porque hai un regulamento que afecta a todo o Estado que é o que condiciona a cuantía das sancións de tráfico, en que os vehículos estacionados encima da beirarrúa, que son un grave problema para a accesibilidade, desde dous aspectos, un, porque a persoa cega ou que ve mal bate contra el sin velo, e porque reduce o espazo libre para o desplazamento das persoas. Bueno, pois fíxose unha ordenanza específica para elevar as sancións por ese asunto. Traballáronse, como decía, en moitísimos ámbitos. E foron pasando os anos e houve algunhas cousas que se foron cambiando, reconducindo. Os pasos elevados demostraron que era unha doble garantía porque garantizaba a accesibilidade das persoas e, ademais, a súa seguridade. E moitas outras cousas que levaron a que o primeiro premio que recibiu Pontevedra, dos moitos que foi recibindo ao longo destes anos, e que para nós, desde logo, foi un orgullo, foi o premio CERMI no ano 2007, que foi entregado en Madrid con presenza de todos aqueles grupos políticos da corporación que quixeron asistir no seu momento. Foron pasando os anos e seguimos traballando, e a verdade é que queda moito por facer, somos conscientes, porque, ademais, as condicións da sociedade varían e, polo tanto, a accesibilidade tamén. E, no ano 2015, fomos premiados por CERMI, que, como sabe, é a Asociación Federación Galega que engloba a todos os colectivos que traballan en accesibilidade en Galiza. 55 colectivos están representando en CERMI e nos concedeu o premio CERMI no 25 aniversario da asociación, o premio Kogami, polo traballo feito polo Concello de Pontevedra. E non lle vou decir o que decimos nós, senón as razóns polas que Kogami nos deu ese premio. E as razóns foron porque é un exemplo para a integración o Concello de Pontevedra das persoas con discapacidade, porque colabora constantemente en todas as actividades que estes colectivos pretenden desenvolver, fundamentalmente no ámbito laboral, porque hai unha interlocución permanente co Concello e porque hai un traballo hai un modelo de integración, eliminación de barreiras e accesibilidade universal, e porque hai tamén outro tipo de traballos, porque, como lle dicía, isto é transversal. Por exemplo, somos un exemplo, Concello de Pontevedra, en persecución ao fraude, o uso fraudulento das tarxetas de estacionamento para persoas con discapacidade. Por todos eses motivos, me gusta que veña esta moción a pleno, pero tamén lle anuncio que vamos votar en contra, porque a primeira decisión política que adoptamos foi non facer un plan. E menos un plan como que pon aquí, que é un plan de eliminación de barreiras. Vostede nos acaba de explicar polo miúdo en que consiste a accesibilidade universal. A verdade que concordo con toda a exposición que fixo, totalmente, son definicións técnicas que están recollidas en innumerable moitos plans, moitos libros, pero hai que recoñecerlle que logo nas propostas de resolución que fai, despois de explicarnos o que é a accesibilidade universal, que pode haber discapacidades de mobilidade, cognitivas, etc., nos di un plan de eliminación de barreiras. Un plan de eliminación de barreiras é unha cousa ben cativa para o que se aspira a seguir facendo no Concello de Pontevedra. Moitas grazas, señora da Silva. Señora Moreira, ten a palabra. A situación cambiou. Agora hai un Real Decreto Legislativo que hai que cumprir. E hai que cumprilo o próximo día 4 de decembro. E aquí non só se afecta ao Concello, tamén lle afectan ás edificacións privadas e demais, do que non me falou nada. Consideramos que é unha obriga dos concellos crear cidades responsables e accesibles coas persoas con discapacidade. Sobran paternalismos, sobran favores, sobran premios e sobran modelos. O que realmente precisan é que garantan seus dereitos e se faga cumprir as leis. Todos somos persoas con discapacidade, como ben dixo en algún momento da nosa vida. De que sirve ter accesibles da plataforma única
se non se poden disfrutar dos servicios en igualdade de condicións para todas as persoas? Me está confirmando que, dende que chegaron ao Concello, as cousas as fan sobre a marcha. De feito, así quedan a Casa Consistorial sin accesibilidade, o edificio de Churruchaos, o Chalé de Fontoira, o Teatro Principal. Todo isto, se tuviéramos un plan, o mellor non estaba sucedendo. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Moreira. Algúnha outra intervención? Se non hai máis intervención, sometes o asunto a votación. Votos en contra da proposta de Marea. Somos 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11. 11 abstencións, ningunha. Votos a favor. 12. Apróbase por maioría da corporación. Pasamos ao punto seguinte, punto número 11, proposición do Grupo Municipal 12, sí. 12. Sí, eran 12. 12, 11. Sí. Proposición do Grupo Municipal Mixto Ciudadano relativa á implantación dunha ferramenta de xestión de incidencias e desperfectos no equipamento urbano. Está retirada, polo tanto, pasamos ao punto seguinte. Punto número 13, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para apoiar e respaldar as forzas e corpos de seguridade do Estado como garantes do Estado de Dereito. O señor, isto non está registrado. Señor secretario, ten a palabra. Se a Comisión de Réxime Interior, Participación, Personal e Xustiza ditominou a presente proposición na súa sesión deste mes desfavorablemente cos votos en contra dos señores concelleiros do Grupo Municipal do BNG e de María Pontevedra, a abstención do Grupo do PSDG-PSOE a favor dos restantes. Moitas gracias, señor secretario. Señor Moreira Ferro, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Muy buenos días. Quiero saludar especialmente a los miembros de la Policía Nacional y de la Guardia Civil que están hoy presentes y agradecerles su paciencia y su espera porque intenté adelantar en consideración a ellos la intervención sin que supusiera ningún perjuicio al orden del día y no fue admitida por el alcalde. Lo hizo al amparo de un artículo del reglamento y esto lo decide el alcalde. El alcalde no permitió adelantarlo. En todo caso, mis disculpas por este retraso. Bien, durante el pasado día 20 de septiembre, fecha en la que se ordenó por parte del Juzgado de Instrucción número 13 de Barcelona la práctica de diligencias de entrada y registro en distintas consejerías y organismos técnicos de la Generalitat de Cataluña, y hasta el domingo 1 de octubre, día en que se trató de celebrar el referéndum ilegal prohibido por el Tribunal Constitucional, las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado han sido y siguen siendo objeto de un acoso constante con la finalidad de impedir a sus agentes el legítimo ejercicio de sus funciones. Toda la sociedad española ha sido testigo, a través de los medios de comunicación, del enorme clima de hostilidad y de los numerosos ataques que han sufrido los miembros de la Policía Nacional y la Guardia Civil por el simple hecho de realizar su labor y defender el Estado de Derecho. Durante estos días, todos los ciudadanos han podido ver cómo los manifestantes les han insultado, les han agredido, cómo han destrozado sus vehículos. Por cierto, ya sabemos cuánto ha costado la reparación, cuánto va a costar reparar estos vehículos, que son nuestros vehículos, porque estos vehículos los pagamos todos, nada más y nada menos que 135.632 euros. Hemos visto también cómo les han rodeado durante horas para bloquear sus salidas, cómo han informado a través de medios de comunicación de la Generalitat de sus movimientos dentro del territorio de la Comunidad Autónoma Catalana, con la finalidad de señalarles y delatarles. Hechos estos que han movido y han motivado que la Fiscalía de la Audiencia Nacional presentara una denuncia por sedición al considerar que serían constitutivos de este y otros delitos, por lo cual ya hay en la actualidad 2 personas en prisión preventiva y otras 2, una de ellas nada más y nada menos que el jefe de la Policía Autonómica, con medidas cautelares. Y debe recordarse que en el contexto descrito,
el Gobierno de la Nación se ha visto obligado a adoptar medidas con objeto de garantizar el cumplimiento de la ley en la Comunidad Autónoma de Cataluña en base a las instrucciones de la Fiscalía para impedir la celebración del referéndum ilegal y de acuerdo también con lo previsto en el artículo 38.2 de la Ley Orgánica de Fuerzas y Cuerpos de Seguridad, que contempla la intervención de Policía y Guardia Civil en el mantenimiento del orden público. Las explosiones de violencia a las que nos hemos referido tienen que ver con los llamados delitos de odio y son incompatibles con cualquier sistema democrático. No tiene cabida, por tanto, ningún tipo de actitud violenta o coacción con el fin de defender un posicionamiento político o ideológico. Los posicionamientos políticos o ideológicos se deciden y se debaten en un Parlamento de forma democrática. La violencia es simplemente violencia, sin que quepa justificación alguna, atendiendo a la finalidad pretendida por sus autores o impulsores, por lo que todos los ciudadanos, y especialmente los representantes públicos, deben estar unidos en la condena de toda violencia, sin disculpar nunca ni minimizar en ningún caso hechos que puedan atentar contra la libertad y la integridad de las personas. Y es deber y obligación de todos los partidos democráticos rechazar y condenar rotunda y sistemáticamente cualquier comportamiento de naturaleza violenta, independientemente de la ideología en que se amparen, así como cualquier acción justificativa de los mismos, y mostrar su apoyo a las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado en su labor de defensa y protección de los derechos y libertades de todos los ciudadanos, Es injusto e intolerable que se les trate como enemigos cuando los guardias civiles y los policías nacionales son servidores públicos que cumplen con la responsabilidad de garantizar la libertad de todos y el libre ejercicio de nuestros derechos. Y los hombres y mujeres que integran estos cuerpos están comprometidos con la seguridad de España y de los españoles. Dedican sus vidas, y cuando digo sus vidas lo digo en el sentido más amplio, a salvaguardar la convivencia, la seguridad y la tranquilidad de sus conciudadanos. Y, por tanto, desde nuestro punto de vista, merecen el cariño, la admiración y, sobre todo, el respeto del conjunto de la sociedad española. Y es por esta y por otras muchas razones por las que la Policía Nacional y la Guardia Civil son las dos instituciones públicas que más confianza generan, según figura en el barómetro del CIS del año 2015, pues gracias a su servicio diario estamos consiguiendo que España sea, en la actualidad, uno de los países más seguros del mundo. Por tanto, hacemos una propuesta para votarla en este Pleno con los siguientes puntos. Que el Ayuntamiento manifieste el apoyo y respaldo incondicional a la Policía Nacional y a la Guardia Civil en su labor de defensa y protección de los derechos y libertades de todos los ciudadanos y especialmente y desde la legalidad constitucional de la soberanía nacional, el Estado de Derecho, la democracia y la convivencia entre los españoles. Su condena al acoso sistemático al que sus miembros están siendo sometidos mediante actos violentos, independientemente de la ideología en que se amparen, así como cualquier tipo de acción o declaración que justifique, ampare o minusvalore dichos actos, rechazando en consecuencia toda conducta antidemocrática que atente contra la convivencia en paz y libertad y que trate de socavar los fundamentos de nuestra democracia. Y mostrar especialmente el apoyo a las personas, a los agentes destinados, no solo los comisionados, sino también los que están allí destinados permanentemente en Cataluña y especialmente a los que son vecinos de Pontevedra, que los hay. Y además instamos también al conjunto de las instituciones españolas a utilizar con determinación y firmeza, así como desde la proporcionalidad y oportunidad, todos los mecanismos que en la defensa de la soberanía del pueblo español y del interés general de España le atribuyen la Constitución y las leyes. Y, por último, a actuar con las herramientas del Estado de Derecho contra las iniciativas que pretendan, desde la ilegalidad y contra la voluntad democrática del conjunto del pueblo español, conculcar nuestro marco constitucional y la unidad de España. Por lo tanto, traemos aquí esta propuesta instando al apoyo unánime de esta corporación. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señor Moreira. Señora Rey Martínez, tiene la palabra. Ciudadanos apoya al 100% esta moción, al 100%. Hemos demostrado por activa y por pasiva nuestro apoyo incondicional a la Policía Nacional, a la Policía Portuaria, a la Guardia Civil, a todos los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado. Ahora bien, señor Moreira, ¿usted qué pretende exactamente con esta moción? ¿Apoyar de verdad a la Policía Nacional y a la Guardia Civil? Pues mire, yo le voy a dar un par de ideas de cómo hacerlo. Hace unos días, todos los sindicatos de la Policía Nacional solicitaron que les acompañásemos en las puertas de todas las comisarías. Y, señor Moreira,
yo a usted no lo veo apoyando a la Policía Nacional. Ciudadanos pidió la equiparación salarial de policías y guardias civiles con los agentes autonómicos porque es de justicia y queremos reconocer su labor. Ustedes apoyaron esta iniciativa, pero a fecha de hoy no han hecho nada. Si de verdad los quieren apoyar, por favor, agilicen esta equiparación. El Gobierno ha permitido esta situación en Cataluña. No lo han visto venir, a pesar de que mi partido lo ha avisado por activa y por pasiva desde hace años. Ahora bien, si lo que usted pretende es que el bloque nacionalista aclare si apoya a las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, que manifieste en este Pleno su postura y que dé la cara, adelante, nos unimos a vosotros. Moitas grazas, señora Rei Martínez. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Que unhas persoas realicen o seu traballo parece a cousa máis normal do mundo, non? Agora, a dereita de Pontevedra, do Concello de Pontevedra, pide que se apoie por facer o seu traballo os axentes dos corpos e forzas de seguridade do Estado, singularmente os que desempeñan o seu traballo en Cataluña e singularmente os que o Goberno desprazou ali durante a xornada do referendo catalán do 1º de outubro, durante esa xornada e tamén nas previas e nas posteriores. É discutible que eses profesionais se dedicasen a impedir e reprimir por ordes xerárquicas algo tan pacífico como ir votar. Un pensa que a policía... Un momento, señor Rei Núñez. Señor Rei Núñez, déixeme falar. Mira, isto é un pleno da corporación, é o digamos que o organismo máis representativo do Concello de Pontevedra, onde están representadas todas as forzas políticas. Todas as forzas políticas están representadas. Hai unha señora, un grupo que presentou unha emenda, pero non todos estamos de acordo, podemos opinar de forma diferente, non? Por lo tanto, aquí se permite opinar a todo o mundo que está representado nesta corporación e se permite que asista o público, pero ten que guardar silencio e deixar falar os concelleiros e concelleiras. É unha norma exactamente tan legal como a Constitución española, exactamente o mismo, non? Por lo tanto, empecemos por respetar as normas que temos que respetar todos. Eu non teño inconveniente que estén ustedes aí, pero que non vou a permitir de ninguna maneira que interrumpan a xente que está falando que son representantes dos ciudadanos. Vale? Por lo tanto, a norma é así. Entón, agradecería que escoitaran, logo aquí se votará e democráticamente se chegará a un acordo. E se ustedes están de acordo, pois moi ben, e se non están de acordo, pois que lle vamos a facer. Esta é a democracia, vale? Por lo tanto, moitas grazas por guardar silencio e se veñen a provocar avíseno, porque xa levantamos o pleno inicialmente. A mí non me importa levantar o pleno, pero eu que non vou admitir é provocacións. Vale? Señor Rei, que ten a palabra. Estaba dicindo que mentres non se demostre o contrario, ir votar é algo moi pacífico. Un pensa que a policía está para deter e levar ante o xuíz os que cometen crimes ou rouban a través de algunha das modalidades do delito de roubo, que inclúen facelo, por certo, desde as sedes dos partidos políticos. Pero de todo, o que máis extraña é que se pida, nesta moción extraña, que se pida apoio incondicional á policía. Apoio incondicional non hai que dar nunca, en ningún caso, a ninguén. Pídese apoio incondicional para os axentes dos corpos e forzas de seguridade. E extraña que non se faga o mesmo co persoal médico que tivo que sumar moitas horas extra para atender a xente que chegaba aos hospitais tras recibiren as atencións deses profesionais da violencia lexítima, que son os axentes de policía. Non sería mellor aparcarmos isto dos apoios, distincións, homenaxes e recoñecementos por facer o seu traballo e combinar os que teñen responsabilidades de goberno, tanto en Madrid como en Barcelona, a abrir un diálogo efectivo que permita darlle unha saída negociada ao que tal vez sexa o principal reto que se enfronta este Estado chamado España.
tristes políticos, aqueles que confunden a ideoloxía coa teoloxía, a política coa xurisprudencia e o diálogo coa acción policial. A Amnistía Internacional acaba de advertir sobre a deriva involucionista da democracia española. Os actuais gobernantes demostran ser os herdeiros de Arias Navarro cando o que correspondería era que fosen os herdeiros de Adolfo Suárez. Solidarizámonos co pobo catalán que quere decidir a marxe de que sexan independentistas ou sexan unionistas, pero sobre todo solidarizámonos co pobo de toda España que vai sufrir as cortas miras de dous gobernos e dicímoslle que igual que sucedeu hai 40 anos, a vontade de cambio acabará impoñéndose tamén nas propias filas da dereita sairán sectores aperturistas. Iso, lamentablemente, e como pasa doito nestas situacións, será despois de resistir e infringir sufrimento e medos innecesarios os de sempre que son os ciudadanos do común. Moitas grazas, señor. Moitas grazas, señor Rei Fernández. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, un primeiro inciso antes de empezar. Señor Moreira, se vostede quixera que esta moción se adiantara no tempo, puido facelo. Na Xunta de Portavoces, a decisión da orden das mocións de cada grupo decide a cada grupo. Vostede decidiu que esta fora a última das tres que vostede propuxo ali, por lo tanto, non culpe a nadie da hora. Vostede é o culpable de que esta moción vaya na última das que lle correspondeu. Pero, bueno, dito isto, para deixar claras as responsabilidades de cada un. Ao longo destes últimos anos, a irresponsabilidade de dous gobernos, o Goberno Central e o Goberno Autonómico de Cataluña, meteunos a todos nunha espiral enloquecida da que os principales sofridores son unha enorme maioría silenciosa formada, sobre todo, pola clase traballadora que ven asistindo atónita a unha deriva que aínda non sabemos como vai a rematar debido á insensatez de algúns. E nesa deriva asistimos á adopción de acordos manifestamente ilegais, a celebración dunha cousa que chamaron referéndum, pero que se parecía máis algo propio dunha película de Cantinflas, a un cruce de declaracións, dende logo, que non axudaron nada a tratar o asunto coa sensatez que se requería. Porque o que é evidente é que se teñen aprobado normas e tomado decisións manifestamente ilegais. E foi patente tamén o acoso a aqueles que defenderon e que defenden a democracia, o respeto aos procedimentos constitucionais e a legalidade. Iso é algo evidente que está pasando nunha parte do territorio español. E este acoso, e eu quero aquí facer unha referencia, foi dirixido contra as forzas e corpos de seguridade do Estado, pero tamén foi dirixido, sigue sendo dirixido contra os alcaldes, as alcaldesas, os concelleiros e as concelleiras do Partido Socialista de Cataluña que mantiveron nas súas responsabilidades a legalidade e o respeto polas normas establecidas e que tamén sufriron e siguen a sufrir ese acoso terrible e diario da xente que vive ali, dos seus propios veciños. Calquera mostra de violencia é incompatible co sistema democrático. Non ten cabida no sistema democrático, pero hai moitas formas de violencia. Violar a normativa, impoñer referéndums, acalar o Parlamento, non convocar o Parlamento, tamén son formas de violencia. Ningún tipo de coacción pode limitar o posicionamento político e ideolóxico dos partidos políticos. Por eso nos amosamos o noso respeto e o noso respaldo por todos aqueles que defenderon e defenden a democracia e o Estado de Dereito. E mostramos, por eso, o noso apoio e a nosa cercanía hacia a Policía Nacional e a Guardia Civil na súa labor de defensa e de protección dos dereitos e libertades de todos os cidadáns. Porque as accións dos corpos de seguridade teñen como principios básicos o respeto á Constitución, o servicio á comunidade, a adecuación entre fins e medios, o respeto ao honor e a dignidade das persoas
é a subordinación á autoridade no exercicio da súa función. Se alguén ten algunha responsabilidade, evidentemente, non serán as forzas de seguridade, senón as autoridades que sobre elas deciden. Por tanto, sirva esta moción e este pleno para trasladar a nosa máxima consideración ás forzas e corpos de seguridade do Estado. E sirva tamén para instar o Goberno de Cataluña a restablecer a legalidade constitucional para que se poida dar un diálogo que poña remedio a unha fractura social provocada polas decisións do Goberno de Cataluña. E, por último, facer tamén un chamamento á sociedade catalana, á sociedade de todo o Estado, un chamamento de concordia, de serenidade, de respeto, porque ningunha decisión unilateral carente de calquer soporte democrático pode socavar o marco legal que nos demos todos e que todos temos que respetar. Nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández González. Señora da Silva Méndez ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Bo día de novo. Vamos a ver, os corpos e forzas de seguridade do Estado e non somente a Policía Nacional e a Guardia Civil, hai algúns que non entran na consideración de corpos e forzas de seguridade do Estado estrictamente, teñen como misión velar pola seguridade e incluímos aquí, obviamente, a outros que non están nesta moción, como pode ser a Policía Local, axentes forestais que velan pola seguridade nos incendios forestais e moitos outros que teñen no seu traballo profesional velar pola seguridade do conxunto da sociedade sin intromisións partidistas de ningún tipo. E habitualmente fano así. As cousas o traballo hai que recoñecelo. Tanto a Guardia Civil como a Policía Nacional, como os outros forzas de seguridade de distinto tipo que temos no Estado, adoitan facer o seu traballo de forma profesional e rigurosa. E fano así cando non hai intromisións políticas na execución do seu traballo. Fanno así, por exemplo, aquí hai uns anos houve un pleno que se invadiu de forma violenta, na que se pudo tomar a decisión de mandar evacuar o pleno por parte das forzas de seguridade. Non era aconsellable porque se podía montar un problema de seguridade moi importante e a decisión política foi de non mandar desaloxar o pleno e aguantar nesa situación as horas que fixese falta, pero que non se podía facer é instrumentalizar a policía para xenerar un conflicto, porque precisamente no seu traballo está o contrario, aminorar os conflictos. Recentemente, na carpa que estaba ubicada na Praza do Concello de Pontus Lúpulus, hubo unha intervención profesional da Policía Nacional para evitar un conflicto que andaba polo medio un concelleiro do Partido Popular, por certo, dous concelleiros do Partido Popular que nunha intromisión absolutamente injustificada nunha actividade estuveron a punto de provocar un problema. E a Policía Nacional interviu, chegou a calma, hubo paz e o conflicto non chegou a máis. Fixeron profesionalmente o seu traballo sin ningunha intromisión política que lle ordenase facer outra cousa. E poderíamos poñer moitísimos exemplos destes porque todos temos visto ao longo da nosa vida en imaxes de televisión, en actuacións en directo, como a Policía, a Guardia Civil, a Policía Local e outros axentes de seguridade fan correctamente o seu traballo. Teñen aguantado estoicamente todo tipo de problemas sin levantar unha porra. Eso teñeno feito, porque cumplen órdenes, exactamente. E aquí houbo un problema, instrumentalizouse erróneamente por parte do Goberno do Partido Popular a policía. O primeiro de todo xa é unha falta de respeto absoluta á dignidade dos corpos e forzas de seguridade do Estado, esa non sei como describir, de metelos no barco de Piolín. É absolutamente indigno para persoas que din
que vostedes fagan unha cousa así cando din que veñen aquí a un pleno a defender a dignidade dos corpos e forzas de seguridade do Estado e os meteron no barco de Piolín. O máis indigno que se fixo nunca. Eu estou completamente segura de que está habendo numerosas queixas por esa situación e non se lle están abrindo expedientes os policías e os guardias civiles porque xa constan que están manifestándose en contra. A ver, a cuestión é que o barco de Piolín ten un problema, porque xa sabemos o que pasa co material ACME. O Coyote pasáballe constantemente cando iba detrás do correcaminos, que se autodestruía de vez en cuando. Entón, a min non me parece de recibo que se dé esa imaxe da policía e que logo nos veñan a decir aquí que son os que salvaguardan a súa imaxe. É absolutamente impresentable. E aquí alguén debería pedir disculpas. Con posterioridade a eso se siguen concatenando erros. Responsabilizan os corpos e forzas de seguridade de que se efectivice a decisión de pretender imputar a máis de 700 alcaldes e alcaldesas. Unha decisión absolutamente desmesurada e de imposible execución. E vale, a Guardia Civil e a Policía por diante utilizados como lanzadeira contra a sociedade. É absolutamente unha actuación absolutamente vergoñenta por parte dos dirixentes do Partido Popular e por parte do Goberno do Partido Popular. E siguen así acumulando erros. E chega o día no que din non vai a referéndum porque non vai haber urnas. E mandan os corpos e forzas de seguridade do Estado a impedilo, con órdenes claras, porque pola mañán actuaron dunha forma e cando as imaxes recorreron o mundo, vendo esas actuacións policiais a unha da tarde deuse orden de non cargar. E pola tarde xa non hai esas imaxes. Porque o que quero decir é que non é responsabilidade das imaxes que vimos das persoas da Policía e da Garda Civil que estaban actuando ali. A responsabilidade é de quen lle deu a orde de facelo. E iso son ordes políticas. E tanto é así que días despois o delegado do Goberno en Cataluña, que vive en Cataluña, pediu disculpas pola actuación. Pediu disculpas públicas pola actuación. O ministro, que non vive en Cataluña, que non ten que ir a comprar o pan co señor o que acaban de aporrear por unha orden súa, non pide disculpas. Non pide disculpas, pero desde logo, se realmente din que están defendendo a imaxe dos corpos e forzas de seguridade do Estado, o primeiro que podían facer era respetar as súas condicións laborais. Comunicaronlle onte que continúan ata o 2 de novembro ali. Non sabían nada. Ali, almacenados. Danlle ordes para colocalos de lanzadeira contra a sociedade, concatenando erros políticos por parte do Partido Popular, provocando situacións de tensión social e de violencia que a Policía e a Guardia Civil teñen que velar porque non sucedan. E se viron metidos no medio e provocados para facelo polas decisións políticas. E siguen aí. O que eu non entendo é como que en esta moción a parte resolutiva non di solicitar do Goberno do Estado e dos responsables políticos que deron as ordes de actuación nos días anteriores e nos días 1 de outubro a súa petición pública de disculpas e a súa dimisión. Porque eso era o que realmente debería decir a moción. Eso non o van facer, verdad? Vimos aquí a lavarlle a cara as decisións do Partido Popular. Eso é o que vimos. E seguimos, e seguimos. Entón, mire, se lle teñen un pouco de respeto, como din, os corpos e forzas de seguridade do Estado, a todas, absolutamente a todas, o que teñen que facer é pedir disculpas pola actuación, pedir disculpas por telos ali amoreados en malas condicións e pedir disculpas por utilizalos como arma política contra a sociedade. Unha sociedade que non estaba tendo ningunha actuación violenta. E nós temos visto a antidisturbios actuar en situacións tensas e non levantar unha porra. Témolo visto todos. Se o fixeron foi porque hai unha orden política de o que fagan. Orden que só foi pola mañán. Pola tarde a orden xa se levantou. A verdade é que actúen como delegado do Goberno en Cataluña e pidan disculpas públicas polo que fixeron. Porque, polo menos, aínda que non concorde con nada do que está facendo o delegado do Goberno en Cataluña, por lo menos tuvo a dignidade de recoñecer que fora un erro e pedir disculpas. Grazas. Moitas grazas, señora da Silva. O señor Moreira ten a palabra. Gracias, señor presidente. Señor alcalde, lo veo muy callado hoy. Lo veo muy callado. Mire, el día 2 de octubre
se celebró en Pontevedra, como usted conocerá, el Día de la Policía, el Día de los Santos Ángeles Custodios, y allí estaban numerosas autoridades, vecinos de Pontevedra, miembros del cuerpo de policía y de otros cuerpos, pero faltaba el alcalde de Pontevedra. Y no estaba de viaje, sino que estaba a pocos metros en el ayuntamiento, donde esa mañana precisamente había celebrado una junta de gobierno. Le leo lo que dice un medio de comunicación del día siguiente, un medio de Pontevedra. Dice: no pasó desapercibida tampoco en el acto de ayer la ausencia del alcalde de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Lores. Su no presencia en la mañana de ayer, después de que fuese confirmada la asistencia a la propia comisaría, alimentó algún que otro comentario sobre la posible relación entre su no participación en el acto y las cargas policiales de ayer en Cataluña, dado que el regidor ya ha manifestado en múltiples ocasiones su apoyo al derecho a decidir por parte del pueblo catalán. El pasado 12 de octubre se celebró en la Comandancia, como también conocerá, el acto de la patrona de la Guardia Civil. Y ese día tampoco estaba el alcalde de Pontevedra. El alcalde alegó que tenía un viaje programado, privado. No voy a cuestionar su viaje, pero usted sabía desde hace meses que el día 12 de octubre es el Día del Pilar y es el día en el que se celebra la patrona de la Guardia Civil. Igual que sabía que el día 13 había un pleno aquí, por eso estamos hoy celebrando un pleno aquí, porque usted el día 13 coincidía que no estaba en Pontevedra. Podía haber delegado, que usted no estuviera, podía haber delegado en la primera teniente de alcalde, pero esta se anticipó ya, poniéndose la venda antes de la herida, alegando que es que tenía un compromiso familiar. Nada que cuestionar. Nada que cuestionar porque tenía además otra teniente alcalde, de la que no consta ya que ni alegara nada para no poder asistir, pero por si fuera poco tenía además 9 concejales del grupo de gobierno en los que delegar. Y no lo hizo en ninguno. Ninguno fue al acto en representación de todos los pontevedreses, en representación del Ayuntamiento de Pontevedra. Eso sí, una de sus miembros de gobierno sí que tuvieron tiempo para ir a la sesión Bermú, a pocos metros allí, en Campañó. Me parece muy bien, pero creo que había que estar el Día del Pilar con la Guardia Civil, igual que había que estar el día 2 con la Policía Nacional. Y otros, señor Fernández Lores, también teníamos compromisos familiares. Pero teníamos perfectamente claro, sin que nadie nos lo tuviera que decir ni que explicárnoslo, que ese día había que estar con la Guardia Civil, igual que el día 2 había que estar con la Policía Nacional, especialmente después de lo que había pasado el día 1 y los días anteriores, y lo que sigue pasando. Y es un día que además sirvió de homenaje a todos los miembros del cuerpo que se encuentran destinados o comisionados en Cataluña y que estaban y que siguen siendo objeto de acoso. Y su teniente alcalde parece que no sabe por qué están en un barco los policías. Están en un barco porque los echan, no los reciben en los hoteles de Cataluña. Eso es lo que está pasando. ¿Usted sabe lo que está pasando en Cataluña? ¿Usted sabe que los taxistas se niegan a llevar a los agentes de policía y Guardia Civil? ¿Usted sabe que en los bares no les sirven? ¿Usted sabe que en los gimnasios no los quieren recibir? ¿Usted sabe que están hostigados y que por eso tuvieron que ir a un barco? Eso es muy grave. Precisamente es muy grave que tengan que estar en un barco. Eso no es normal. Eso no es normal, ni debería parecerles normal. Y ustedes hacen mofa y risa por lo del barco. A mí me da pena que en un país como España haya lugares en los que tengan que esconderse en un barco porque los hostiga la población, con el apoyo de ciertos representantes públicos. Y después de la explicación de estas ausencias, señor Fernández Lores, es evidente que usted no quiso que el Ayuntamiento estuviera representado ni en el acto de la Policía Nacional ni en el acto de la Guardia Civil. Usted no quiso, ni usted, ni a través de usted, ni a través de ninguno de los miembros del Gobierno, cuando podía haberlo hecho perfectamente. Fue algo deliberado y es algo que usted tampoco se ha molestado mucho en disimular. Y cuando usted quiere que el Ayuntamiento esté representado, está representado. Se ocupa usted muy bien de hacerlo. Cuando usted no pudo asistir en este mismo teatro a un acto de homenaje al dictador Fidel Castro, se ocupó muy bien de delegar a la primera teniente alcalde para que estuviera aquí representado el Ayuntamiento de Pontevedra en un acto de homenaje a un dictador. Ahí se ocupó muy bien. Pero para la Policía Nacional y Guardia Civil, máxime, en este momento, no tuvo la menor intención de hacerlo. A mí me parece lamentable, porque creo que la mayoría de los vecinos de Pontevedra querían estar representados en esos actos, porque se sintieron muy dañados, muy ofendidos con todo lo que vimos en esas imágenes. Y días antes de todo esto, ¿usted qué hizo? Pues lo que hizo usted fue firmar un manifiesto del BNG
de apoyo y solidaridad con los alcaldes y alcaldesas catalanes que desafiaron al Estado apoyando y colaborando en la celebración de un acto declarado inconstitucional, no por el poder político, sino por el Tribunal Constitucional, y además prohibido por los jueces, no por políticos, por los jueces. Y decía dicho manifiesto que usted firmó, decía lo siguiente: rexeitamos a negativa do Estado español a permitir a expresión da vontade popular catalá no referendo do 1 de outubro. Un referendo declarado inconstitucional e ilegal por los jueces, no por los políticos. Y dice dicho manifiesto frases tan preocupantes que usted firmó como las siguientes. Dice lo siguiente: a resistencia do pobo catalán contra toda a utilización do aparello xudicial e policial do Estado está sendo admirável. Isto lo firmou usted. En nombre de Pontevedra. Tamén a dos alcaldes e alcaldesas que non se amedrentan diante das amenazas da Fiscalía. Usted acusando a la Fiscalía de verter amenazas. E usted lo ha firmado. E dixo tamén, a súa loita é tamén a nosa loita. E digo yo, será a suya, non a de Pontevedra. E dixo tamén, dentro dos concellos galegos que representamos, reiterámoslle o noso apoio. Non veo en este manifiesto palabras de apoio para os alcaldes e alcaldesas que se mantienen fieles a la Constitución. Y no veo tampoco ningún apoyo a los miembros de la Policía y de la Guardia Civil que cumplieron fielmente y de forma incontestable su deber de dar ejecución a decisiones judiciales, aguantando todo tipo de insultos, humillaciones, escupitajos. Dudo que ustedes aguantaran eso que aguantaron estos agentes de la Policía y Guardia Civil. Dudo que fueran capaces de aguantarlo. Y, señor Fernández Lores, hubo diálogo, me consta que hubo diálogo, hubo advertencias, me consta que tenían instrucciones todos de aguantar lo inaguantable para evitar hacer cargas y para evitar usar la fuerza. Lo inaguantable, pero es que le puedo decir casos en Galicia, manifestaciones, que no han aguantado eso. O sea, lo que hicieron allí fue sobrehumano y creo que ninguno de ustedes lo hubieran sido capaces de aguantar. Y ellos lo aguantaron. ¿Y sabe lo más lamentable de todo esto, señor alcalde? Y lo más grave, que este manifiesto lo firmó usted como alcalde de Pontevedra. Nada le diría yo, créame, se lo digo con toda honestidad, nada le diría yo, no perdería ni un segundo de mi tiempo si lo hubiera hecho como miembro del BNG, allá usted. Pero bajo ningún concepto puede usted involucrar a Pontevedra y firmar manifiestos en nombre de Pontevedra como este que ha firmado usted. No me puedo callar. Y el Partido Popular no se va a callar porque usted ha usurpado el nombre de sentir de todos los vecinos de Pontevedra y debe saber usted, supongo que lo sabe, que entre los vecinos de Pontevedra hay agentes de la Guardia Civil y agentes de la Policía Nacional que estaban allí. Y usted, usurpando su nombre, pues ha apoyado un manifiesto a favor de las personas que atacan a estos policías y que los acosan. Eso es indecente, señor Fernández Lores, indecente. Usted no está autorizado ni legitimado para poner a Pontevedra fuera de la ley. Mire, le voy a leer unos fragmentos de la sesión plenaria de este ayuntamiento del día 5 de junio del año 2015. Dice lo siguiente. Dice, prestan xuramento ou promesa ao resto dos concelleiros electos segundo a orde establecida e o señor presidente imponlles a medalla de licia a cada un deles. O señor Miguel Anxo Fernández Lores, os puntos, comillas, prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obligacións do cargo de concelleiro do Concello de Pontevedra con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado e defender especialmente os intereses de Pontevedra e de Galiza. Unos segundos después, cuando fue elegido alcalde, leyó lo siguiente, está en el acta. O alcalde electo proclamado do Miguel Anxo Fernández Lores acércase á mesa e dá lectura á fórmula de promesa nos seguintes termos. Dos puntos, comillas. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir con fidelidade as obrigas ao cargo de alcalde do Concello de Pontevedra con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado e defender os intereses de Pontevedra e de Galiza. Ese día, señor Fernández Lores, usted prometió en media hora de tiempo, en 2 ocasiones, cumplir sus obligaciones con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. 2 veces lo hizo y con la firma de este manifiesto incumplió esa promesa. La incumplió, porque está apoyando asuntos y temas y posturas inconstitucionales. Y usted pensará, ¿qué más me da? ¿Qué me van a hacer? Señor Fernández Lores, eso no es lo importante. Lo importante es que usted ha defraudado, ha fallado
a una promesa que hizo por duplicado en media hora ante este Pleno y ante todos los vecinos. Lo importante no es lo que le puedan hacer o no, sino la pérdida de confianza en que usted ha incurrido y que ello le supone. Y por si fuera poco, asistió a varias manifestaciones apoyando ese referéndum inconstitucional, no declarado inconstitucional por el Gobierno ni por los políticos, sino por los jueces y por el Tribunal Inconstitucional. Y usted dijo, y esto está publicado en los medios, que lamentaba que el Estado empleara palos y porras para impedir la votación. Y al mismo tiempo, y esto ha pasado aquí en este pleno del Ayuntamiento, hace unos años usted simultáneamente se niega a condenar cuestiones como el terrorismo de resistencia galega. Esto está votado aquí. Usted se negó a condenar el terrorismo de resistencia galega en julio de 2013. Usted y su partido saludan la liberación de Arnaldo Otegi y apoyan el proceso catalán. Esto no me lo invento yo. Esto está en teletipos de Europa Press, por ejemplo, en el que la Asamblea del BNG aprueba diversas propuestas de resolución en el plenario celebrado este domingo 28 de febrero, entre ellas un saludo a la liberación del líder abertzale Arnaldo Otegi, al respecto del que muestra su satisfacción. Esto es lo que dice usted y su partido. Señor Fernández Lores, ese acoso al que han sido sometidos los agentes de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado es una afrenta a ellos y también a todos nosotros, a todos los vecinos, porque las fuerzas y cuerpos de seguridad garantizan nuestros derechos y nuestras libertades, y el que atenta contra ellos está atentando contra nosotros. Le voy a decir una cosa. En esta sala siempre están de servicio, lo podemos ver allí, a varios agentes de la policía local, por orden suya. ¿Precisamente para qué? Pues para garantizar que este pleno se pueda desarrollar con normalidad. Y usted, que ha recurrido en varias ocasiones a la policía local para desalojar a vecinos que dicen cosas que a usted no le gustan, pues lo sabe bien. Ahí sí que se acuerda usted de la policía, de las fuerzas y cuerpos de seguridad. Desde aquí, mire, estoy viendo desde aquí un coche patrulla de la policía local. Piense una cosa. Si ahora una avalancha de manifestantes acosaran a los policías locales, se subieran al coche patrulla de la policía local y lo destrozaran, ¿usted con quién estaría? ¿Con la policía local o con los que estamos en contra de los que hacen eso? Esa es la duda que tenemos todos, señor Fernández Lores. Nosotros estaríamos con la policía local y con el orden. Y esos agentes que usted denigra diciendo que emplearon violencia con palos y porras, así de forma despectiva, utilizan palos y porras, son los mismos, señor Fernández Lores, que si usted o yo o cualquier persona un día se encuentra en una situación de peligro, no dudarán ni un segundo, pero ni un segundo, en hacer lo posible para salvar su vida, la mía o de la que sea necesario. Y esto usted lo sabe. Son los mismos policías y guardias civiles, son los mismos que cuando hay un problema acudimos a ellos. Y son los mismos que hace unos días, con estos incendios que había, estuvieron ayudando también y jugándose la vida para salvar la vida de personas y jugándose la suya también, y apagando fuegos. Son los mismos policías y guardias civiles los que utilizan palos y porras que dice usted. Y esto lo hemos visto también en numerosas ocasiones, que hasta se juegan su vida y a veces, desgraciadamente, la pierden. Lo sabemos con los héroes del Orzán o lo sabemos con el caso de la agente Vanessa Laje, de Vigo, lo sabemos todos perfectamente. Son los mismos a los que usted denigra. Y además, ya le he dicho que de esos agentes que están ahora en Cataluña hay también vecinos de Pontevedra, a quienes usted representa o debería representar, de los GRS, de la UIP, de la UPR de Vigo. Son vecinos de Pontevedra, con sus familias que viven en Pontevedra, y usted no los está respetando. Pontevedra e Boavila dá de ver a quen pasa, señor Lores. No se entendería que el alcalde de la Boavila no apoye esta moción, no apoya a quienes garantizan nuestra seguridad, nuestra convivencia y el ejercicio de nuestros derechos. Entre esos derechos, fíjese usted, el de que usted haya podido ser elegido alcalde de Pontevedra y hoy sea alcalde de Pontevedra. Entre esos derechos garantizan estos agentes. Hace unos días también hubo una concentración aquí en favor de los policías y la Guardia Civil. Y usted tampoco fue, ni usted ni ningún miembro de su gobierno. A lo mejor fueron y no coincidimos, pero yo no los vi. Y hoy, por tanto, señor Fernández Lores, lo que queremos hacer es proponerle diálogo y consenso, un consenso para apoyar y respaldar a los miembros de la Policía Nacional y de la Guardia Civil en su labor de defensa y de protección de los derechos y libertades de todos los ciudadanos
y especialmente desde la legalidad constitucional, desde la soberanía nacional, el Estado de Derecho, la democracia y la convivencia entre los españoles. Y también su condena al acoso sistemático al que sus miembros están siendo sometidos mediante actos violentos, independientemente de la ideología en que se amparen, así como cualquier tipo de acción o declaración que justifique, que ampare y que minusvalore dichos actos, rechazando en consecuencia toda conducta antidemocrática que atente contra la convivencia en paz y libertad y que trate de socavar los fundamentos de nuestra democracia. Nada más por mi parte, señor Fernández Lores. Espero que reflexionen su postura y apoyen esta propuesta que traemos al Pleno del Ayuntamiento. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señor Moreira. Señora Rey, tiene la palabra. Gracias. Todo el mundo tiene derecho a votar. Todo el mundo, pero en base a unos deberes. El deber de cumplir la ley. Miren, Pinochet también votaba. Hitler también votaba. Raúl Castro también votaba. Stalin también votaba. El coreano este también votaba. ¿Van ustedes a apoyar esas votaciones? Porque esos no son demócratas, aunque a algunos se les hagan homenajes en Pontevedra. Y esos también tenían derecho a votar. Sufrimiento y miedo. Sufrimiento y miedo. El que llevan sufriendo en Cataluña durante años los que no piensan como los independentistas. Eso es sufrimiento y miedo. Y yo estoy esperando a que ustedes lo condenen, a que condenen actos contra sus negocios, a que condenen cuando los amenazan de muerte, pero aún no les he visto a ustedes condenar. Lanzadera contra la sociedad. Lanzadera contra la sociedad, no, ¿eh? Defensores del Estado de Derecho, que no es lo mismo. No es lo mismo. Responsabilicen a quien indujo a una parte de la sociedad a saltarse la ley, a quienes los indujeron a estar en la calle, no a quien lo defendió, nunca a quien lo defendió. Esa sociedad no violenta de la que hablan ustedes no le permitía a mis compañeros hacer reuniones al grito de «no sois catalanes» o «fuera de Cataluña». Esa es la sociedad no violenta que ustedes defienden, pero ustedes tampoco lo van a condenar, ¿verdad? Ustedes no condenan esas actuaciones contra quien piensa diferente. Esas las vemos bien y las aplaudimos. Pues con eso queda dicho todo. Y como yo no tengo complejos, ¿saben lo que les digo? Que viva la policía y que viva la Guardia Civil. Muchas gracias, señora Rey. Señor Rey Núñez, ten a palabra. Moi brevemente. Os señores do Partido Popular podían propoñer aquí felicitar os axentes da Policía Nacional e da Garda Civil polo seu traballo nos incendios destes días e aí contarían co noso apoio e supoño que tamén co apoio dos demais grupos deste Concello. Pero o que nos piden é que os felicitemos non por apagar os lumes no Monte Galego, senón por avivar os lumes en Cataluña. Eu quero apagar os lumes no Monte Galego e tamén nos territorios do Estado que están a piques de incendiarse. Moitas grazas, señor Rey Núñez. Señora da Silva, non hai máis intervención. Señora da Silva, ten a palabra brevemente. Grazas, señor alcalde. A intervención do señor Moreira puxo de manifesto que o obxecto de presentar esta moción tiña unha intencionalidade claramente político-ideolóxica e, desde logo, para nada se baseaba en manifestar o seu apoio a ningún corpo e forza de seguridade do Estado. Seguimos sin oír aquí, por parte do representante do Partido Popular, que ademais é deputado no Parlamento galego, unha disculpa polas instruccións e as ordes políticas que se lle deu á Policía e á Guardia Civil para actuar desa forma. E non o digo eu, e non o di o BNG. Tamén hai representantes da Guardia Civil e da Policía dicindo. E leolle dun medio de comunicación, que non é algo inventado. Representantes da Guardia Civil e da Policía Nacional que lamentan
as forzas de seguridade do Estado convertíronse en parte da diana dentro da crisis catalana. Vou non ler en español, pois estou traducindo. Sobre ello se pronunciará esta misma semana distintas asociaciones de guardias civiles que llaman la atención sobre la necesidad de frenar el acoso a los agentes. El colectivo ha requerido dejar claro que lo que está sucediendo es imputable exclusivamente a los políticos. E isto din membros da Guardia Civil e da Policía Nacional. Así de claro. Tamén lle sigo engadindo. Por certo, os barcos foron antes, Os barcos non foron para o referéndum, xa estaban ali. E meteronos ali nos barcos e no barco de Piolín. A vostede non lle parece indigno? A ver, a vostede que lle parecería se agora collemos a policía local e a metemos nunha lancha da Warner ali nas Corvaceiras a vivir durante 15 días? É absolutamente indigno. Indigno. E non os botaran de ningún hotel. De ningún hotel. De todos. Nese momento non. A ver, de que hotel votaran a policía o día... Perdón, de que hotel votaran a Policía Nacional e a Guardia Civil o 20 de setembro? De ningún. De que están falando? Cometen erro, volven a cometer outro erro, meten a Policía e a Guardia Civil neste lío, recoñecido polos propios membros da Policía e da Guardia Civil, e non se molestan en pedir disculpas e siguen dalle que dalle. A verdade é que vostede veu aquí a falar de outra cousa. Vostede veu aquí a falar de outra cousa e se quere parapetar, igual que están facendo ali, se queren parapetar na Guardia Civil e na Policía, facendo un uso absolutamente demagóxico do que pretenden defender. Digan claramente o que opinan, pero non se parapeten en ninguén. Digan claramente que o Partido Popular se vai seguir opoñendo con todos os instrumentos dos que dispón no Goberno, na Xudicatura, na Fiscalía, etc., a que haxa ningunha transformación na estrutura do Estado. Dígano así, porque iso é o que queren facer. Dígano claramente, porque Cataluña, cando gobernaba o Partido Socialista, presidido polo señor Zapatero Goberno, pactou un estatut. Pactouno. Hubo consenso, legal, aprobado polo Parlamento de Cataluña, aprobado polo Congreso dos Diputados e sometido a referéndum. O Partido Popular dedicouse a recoller... Vexo que traen a lección algúns ben aprendida. O Partido Popular dedicouse a recoller signaturas e o levou ao Constitucional. Aquí, no Estado español, houbo forzas políticas que intentaron facer un acordo de consenso. Eu non sei por que o PSOE non fai neste momento, non lle dá máis mérito a ese esforzo que fixo no seu momento, porque hai que recoñecelo. Chegou a un acordo pactado en Cataluña. Gustaría a todos os cataláns ou non, pero chegou a un acordo pactado en Cataluña, entre Cataluña e o Estado. E foi o Partido Popular o que se encargou de tumbalo. E dai veñen todas estas cousas que están pasando, pero do fondo non quere falar. Do fondo non quere falar e sigue meténdose detrás dos escudos da Policía e da Guardia Civil que utilizan como lanzadeira contra a sociedade das súas decisións políticas. Por certo, tamén hai días nos que se celebra o Día da Policía Local e hai veces que os representantes dos grupos políticos van e outras veces que non van, É unha cousa bastante habitual o Día da Policía Local. E, por certo, en exercicio de servicio, tamén a Policía Local ten a desgracia de ter feridos e falecidos. E tamén son forzas de seguridade que merecen todo o noso respeto. Polo tanto, insisto no que dicen desde o principio. Insisten no que dicen na miña primeira intervención. Deberían pedir disculpas como fixo o delegado do Goberno en Cataluña. Deberían pedir disculpas. Moitas grazas, señora da Silva. Non sei se o señor Moreira quere insistir na súa mensaxe. Vamos a dar o último turno de palabra. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Brevemente, para certos matices que se dixeron aquí. Falando dos incendios, eu nos incendios non vin a ningún veciño escupindo os guardias civiles, nin a policía local, nin destrozando os coches, sino todo o contrario, agradecéndolles o traballo como eu xa lle agradecín e lle sigo agradecendo, porque o agradezo sempre. E digo unha cousa, eu teño ido a manifestacións tamén, e actos con multitudes nos que está a Policía Nacional, a Guardia Civil ou a UIP, digo unha cousa, eu nunca tuve un problema coa policía, xa máis. Porque a mí se un policía me dice, sáquese de aquí, póngase allí, eu sempre lle fixen caso, me puse allí. Ahora, se non lle fago caso, sei que podo ter problemas. Entón, o que ten problemas coa policía é porque os busca.
E vostedes están apoiando os que buscan problemas coa policía para logo decir que utilizan palos e porras. Isto que está pasando. Por outra banda, pois, me tería gustado que, señor Fernández López, vostede falara, porque en outras ocasións interven aquí, pero voume dolido, de verdad, porque os veciños de Pontevedra non poden escoitar que o seu alcalde apoia os forzos e corpos de seguridade do Estado. Dos que estamos falando, a Policía Local en forza de corpo de seguridade non é do Estado, pero sempre apoiamos e sempre que podo vou aos actos da Policía Local. Por lo tanto, señor Fernández Lores, pido que se alguén ten que rectificar, vostede debe dar o primeiro paso e retirar a súa sinatura que fixo como alcalde de todos os veciños de Pontevedra dese manifesto totalmente ofensivo para as forzas e corpos de seguridade do Estado e tamén para todos os veciños de Ben. Nada máis e moitas gracias. Señor Moreira, sometemos o asunto a votación. Votos en contra da moción do Partido Popular. 13. 13 ou 14? 12. 12, sí, 12. Abstencións, ningunha. Votos a favor, 10. Rexéitase por maioría da corporación. Pasamos ao punto siguiente. Que dixo? Que dixo? Ben, pasamos ao punto seguinte, que son mocións urxentes. Creo que hai unha moción urxente presentada por o grupo de Ciudadanos que non está atenta a esta corporación. Vamos a chamar. Vale, pois entón, se os demais compañeiros de corporación aceitan a urxencia, doulle a palabra. Unha moción urxente que presenta Ciudadanos. Señora Rei Martínez, ten a palabra. Non che dou a copia. Non lle das a copia a todos, María. Sí, yo explico la urgencia de esta moción, si hace falta, y luego pueden votar en contra. Esta moción hace... Estou preguntando se lle destes a copia aos grupos. Non lle destes a copia aos grupos? Non. Bueno, deixámola que conte. Ou que xustifica a urxencia, vale. Que xustifica a urxencia e logo votamos a urxencia e logo votamos a moción se se considera convinte, vale? No, la explico sin ningún problema. La urgencia viene dada que se le hace pagar a los vecinos de Valdecorvo unos IBIs cuyo plazo finaliza el 6 de noviembre y se les informó ayer y, evidentemente, si no van a este pleno ya no llegaríamos a tiempo en el pleno siguiente. Es la primera vez que presentamos una moción urgente. Entiendo que siempre lo hemos hecho siguiendo el reglamento, pero esta vez sí que está de sobra justificada la urgencia. Aceptamos urxencia, se acepta urxencia e, polo tanto, se debate a moción. Venga, ten a palabra de novo, señora Rei. Gracias. Con el estallido de la crisis y el aumento del paro, miles de personas han llegado a una situación límite que no les permite cubrir sus necesidades básicas y, entre ellas, el pago de la vivienda habitual de una familia, y por eso nace el alquiler social. En el año 2015 se firman varios contratos de arrendamiento entre el IGUS y los adjudicatarios de las viviendas de Valdecorvos. Los vecinos han comenzado a recibir, con fecha de ayer, unas cartas con relación al cobro del IBI correspondiente al ejercicio 2017 de las viviendas que ocupan actualmente, recibos a los que no se ha aplicado ningún tipo de bonificación y que rondan los 400 euros y que, increíblemente, además, tienen que hacerse cargo. Es un sinsentido, tal y como pretende hacer el IGUS, cobrarles a los vecinos cuantías que en muchos casos superan 3 veces el importe del alquiler. Recordemos que son personas en una precaria situación económica y social, y máxime que se intente hacer, tal y como pretende el IGUS, con carácter previo y con una antelación de apenas 2 semanas al 6 de noviembre, fecha de finalización del periodo voluntario de pago.
El IGUS, como propietario del inmueble, debe proceder al pago de dicho tributo, siendo el deudor real del impuesto tal y como se refleja en los recibos que están hechos a nombre del IGUS y conceder un pago fraccionado a los inquilinos. Con este apremio generado e intentando evitar el recargo de posibles intereses para el previsible caso de que no se realice el pago del IBI en el periodo voluntario y amparados en que el contrato de arrendamiento induce a confusión y no vincula al arrendatario, aunque éste está efectivamente obligado al pago, no especifica si tiene que hacerse de forma anticipada o bien reembolsar dichas cantidades al IGUS una vez se liquide la deuda. Por ello, solicitamos, y por la vía de urgencia, que el Ayuntamiento de Pontevedra inste al IGUS a realizar el pago de los recibos correspondientes al IBI de las viviendas protegidas arrendadas en Rúa Prado Novo y remita el mismo a los inquilinos en 12 mensualidades para facilitar su abono. Y ya próximamente veremos si podemos presentar una moción para evitar que los inquilinos tengan que pagar el impuesto de bienes inmuebles. Moitas grazas, señora Rey. ¿Algunha intervención? Señor Rei Núñez. Entendemos perfectamente a urxencia, explicouna moi ben a representante de Ciudadanos, é de xustiza que se vote favorablemente e nos imos apoiar esta moción. Moitas grazas, señor Rei. Señor Fernández González, don Agustín, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Na mesma liña está claro que o suxeto pasivo do imposto é o propietario de vivenda, que é o IGUS, por tanto, quen ten que facerse cargo do pago é o IGUS e, posteriormente, evidente, facilitarlle ese pago de forma proporcional e de forma escalonada aos inquilinos. Por tanto, nos parece axustada e vamos a apoiar esta moción. Moitas grazas, señor Agustín Fernández González. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Nós tamén vamos a apoiar esta moción porque nos parece absolutamente xusta, pero tamén non podemos deixar de lembrarlle á señora representante do Grupo de Ciudadanos que cando o Partido Popular trouxo aquí a solicitude dunha baixada de impostos, o IBI entre eles, a señora de Cidadáns votou en contra da baixada do IBI. E a estes cidadáns, agora, o prorrateo saliríalle bastante máis barato se o IBI de Pontevedra se baixara. Pero, de todos os xeitos, imos votar a favor. Moitas grazas, señora Rodríguez Teso. Señora da Silva, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Brevemente, para propoñerlle a señora Rei que propuso esta moción de urxencia unha pequena modificación que, falamos e que creo que aceptaría. O primeiro, que a parte resolutiva se traduza ao galego para enviar ya en galego á Xunta de Galiza, que é o idioma propio das institucións galegas e de Galiza, e engadir un segundo punto no que se poñía dar traslado do presente acordo ao Instituto Galego de Vivenda e Solo. Porque se nos tomamos o acordo, pero non se lle traslada, pois pode perder eficacia. Entón, para garantir a eficacia do acordo, engadir ese punto, dar traslado do presente acordo ao Instituto Galego de Vivenda e Solo. Moitas grazas. Sí. Bueno, yo no soy muy amiga de las imposiciones, pero si con ello vamos a conseguir que se ayude a los vecinos, adelante. Entón, sometemos a votación a moción. Votos en contra da moción, ningún. Abstencións, ninguna. Votos a favor. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes de trasladarlle ao IGUS esa petición. Ben, pasamos ao punto seguinte, que é coñecemento de resolucións e decretos. Algúnha resolución e decreto que teña interés a oposición conocer? Non. Pasamos ao punto número 15, preguntas. Algúnha pregunta? Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Non sei se hai algunha máis pedida. A ver, por que empezamos? A señora Rei ten pedido algunha pregunta? Non. Entón, borra dai ese que está metido aí. El señor Rei Núñez sí ten pedido. Vamos por partes. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Vale, venga. Bueno, en xaneiro deste ano, Marea Pontevedra trouxo a este pleno unha proposición na que se lembraba que os concellos das principais cidades galegas foron completando a Lei 1/1993 de 13 de abril
de protección de animais domésticos e salvaxes en catividade que fixa a normativa reguladora da convivencia, posesión, utilización, exhibición e comercialización de todo tipo de animais en Galicia, coa aprobación das súas ordenanzas específicas. Teñen ordenanza específica de protección animal no Concello da Coruña desde o 97, no de Ferrol desde o 97, no de Vigo, no de Santiago, no de Lugo e no de Ourense desde o 2010. Igual sucedeu nos concellos máis importantes do resto de España. Marea Pontevedra instaba daquela ao Grupo de Goberno do Concello a impulsar a elaboración dunha ordenanza municipal específica de protección animal e convivencia, e isto tivo apoio unánime, é dicir, tamén o do Grupo de Goberno. Como foi xa en xaneiro, a pregunta é en que estado de redacción está a ordenanza de protección animal do Concello de Pontevedra. Ese, en efecto, empezou a redactarse. Moitas gracias, señor Rei Núñez. Señora da Silva, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Ten razón o señor Núñez nas consideracións que fixo respecto de que se aprobou esa moción para a elaboración desa ordenanza de protección animal nun pleno... Non chove. Aquí dentro. Nun pleno anterior preguntou a representante do Partido Popular por si se estaba elaborando, díxenlle que estábamos recollendo ordenanzas de outros concellos, pero, se lle digo a verdade, decidimos parar a elaboración da ordenanza até que entrase en vigor a Lei de Protección Animal que se estaba debatindo e que se aprobou no Parlamento galego, porque ten un problema. Cada vez que a legislación se modifica, hai que refacer as ordenanzas. E non queremos que nos pase o que nos vai pasar coa ordenanza de simplificación administrativa. Vostede sabe que aquí había unha ordenanza de simplificación administrativa que optou por un procedimento para determinado tipo de autorizacións que non necesitan licencia. Con posterioridade, o Parlamento galego aprobou a instancia do Goberno unha lei na que se acordaba que tiña que ser por outro procedimento distinto. Nos pusemos a traballar na ordenanza de simplificación administrativa para cambiala. Está neste momento o procedimento de cambio e agora neste momento estáse debatindo no Parlamento galego unha lei de espectáculos que volve a modificar o procedimento para ese tipo de actividades, retrotraendo o que tiñamos nos na ordenanza inicial, que tivemos que cambiar porque unha lei posterior. Entón, eso sí que parece un rollo, pero mentras non se aprobase a Lei de Protección Animal, parecíanos razonable non poñer os servizos a traballar nunha ordenanza que non sabíamos en que iba a acabar. Unha vez aprobada a Lei de Protección Animal e o marco legislativo que se move en Galiza, traballaremos na ordenanza. Grazas. Señor Agustín Fernández, ten a palabra. Sí, no. Bueno, sí. A ver, a mí é unha pregunta así un pouco para un ambiente distendido no que estamos. É que cando cruza a Ponte de Burgo se atopa con esta señora. E acabo de mandar por WhatsApp para que a vexe mellor. E a miña pregunta é se isto se trata de unha experiencia innovadora, non, para coñecer a capacidade de raciocinio dos peregrinos ou algo así, porque realmente é absolutamente inintelixible. Non sabemos o que quere dicir. Entón era para que nos expliquen un pouco cal é o motivo de esta señal que se leva algún tempo ali e que quere dicir exactamente esta señal. Nada máis, moitas gracias. Señor... Pero vamos, isto que está posto ao revés, está posto... Bueno, isto non sei quen puxo esta señal ali, pero non creo que sea nosa esa señal, Isto debe ser unha señal antigua do Ministerio de Fomento, cando eso non, porque isto non ten ni pé ni cabeza. Bueno, pero tomamos nota para ver que... En principio, quitámola directamente. E despois falamos. Vale, daremos as órdenes pertinentes. Señora Castro, ten a palabra. Sí, moi brevemente. En relación a unha pregunta que fixen no pleno de setembro, relativo ao cumprimento e de forma moi deficiente do servizo de recollida de lixo por parte da concesionaria. En ese momento, a concelleira, enseñei unhas fotos, a concelleira Carmen da Silva contestoume que era algo puntual. Pois ben, de aquela, quero amosarlle unhas fotos máis de outros días.
a mediodía para que vexa que non é puntual, que os contenedores están así a mediodía por diferentes zonas da cidade e non só da cidade, senón tamén do rural. Entón, estas son unhas poucas que trouxen, pero hai moitas máis. Entón, a miña pregunta é, primeiro, se o Goberno ten coñecemento desta situación. Segundo, se vai, agora se non o ten, agora como amoselle as fotos, se vai pedirlle vostede algún tipo de explicación á empresa, dado que esta situación se repite en varios puntos da cidade e tamén no rural, se vai tomar algún tipo de medida coa empresa. Moitas grazas, señora da Silva. Brevemente. Grazas pola información. Toda esta información eu pediría que me deixase a copia das fotos para darlles a traslado directamente aos servizos técnicos. Lóxicamente, isto se traballa e estamos en contacto coa empresa para que resolva os problemas denunciados tanto por vostede como por algún veciño que fai chegar as súas queixas aos servizos técnicos, porque a obriga da empresa manter en condicións correctas o sistema de recollida, que para eso se paga cos cartos de todos os pontevedreses e pontevedresas. Moitas grazas, señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Antes de nada, darlle as grazas aos veciños dos Areais que están aquí para facer unha petición e eu fago no seu nome. O Goberno local vén de presentar un plan de obras municipais bastante dubidoso en canto ao seu contido e a súa execución. O abandono dos barrios e parroquias é patente e con este plan non parece que vai a mellorar moito o seu estado. A meirante parte dos veciños dos Areais séntense discriminados porque o Goberno destina nese plan de obras nun proxecto chamado Rede de Auga Potábel nos Areás Mourente, 84.022 euros, pero esa rede só é para unha pequena zona, mentras que o resto dos veciños da zona seguen sen ter auga potable e non é a única parte de Mourente. Por exemplo, en Casas Novas tamén está pasando. A única parte de Mourente que carece de auga potable en pleno século XXI. Estes veciños, no mes de febreiro, presentaron máis de 80 firmas solicitando este servizo. E a única resposta que recibiron foi un escrito formal no que se lles aconsellaba que se pasados 3 meses non obtiñan resposta algunha, debían dirixirse á Comisión Especial de Suxestións e Reclamacións. Solicitaron, ademais, unha reunión co concelleiro delegado da parroquia e aínda siguen a esperar hoxe, e solicitaron tamén reunión co alcalde e tampouco recibe. Polo tanto, eu quería preguntar si van vostedes a ampliar o proxecto denominado no Plan de Obras Municipais Rede de Auga Potábel nos Areais Mourente para todos os veciños que non dispoñen de auga de traída nesa zona. A ver se agora, sí, ben. Boa tarde de novo a todas e a todos. A resposta curta é non, e a resposta longa é a seguinte. Explícollo por qué, porque a veces as palabras non son o que parecen. Non é certo que non recibísemos a eses veciños. Foron recibidos e ata dubidarías en máis dunha ocasión. Eu o que valoro, e a verdade que me chama poderosamente a atención, é o desleixo do Partido Popular arredor do rural de Pontevedra. Porque isto foi presentado primeiramente nunha moción que, na prensa polo menos sae, e a moción eu tivena nas miñas mans, e agora mesmo foi convertido nun rogo como se fose un tema de segunda categoría. Eu, decía antes, recibiuse a veciñanza, estiven presente ali non hai moito, con algúns dos veciños que estou vendo aí, e ali expliquelles o mesmo que lle vou explicar a vostede, e que si verdadeiramente, no caso de que isto tivese sido unha moción e non un simple rogo, como nos trae aquí finalmente convertido, teríalle traído un plano que se pasa polo meu despacho, podo darllo, no que lle mostramos o mesmo que eu lle dixen aos veciños. Non é posível actualmente colocar a auga potábel nesa ubicación. E o motivo é pola presión. Eu levei o proxecto, cando estive reunido cos veciños, e non é certo, teño o proxecto, podo llos ensinar novamente, porque yo ensinei yo ali, podo ensinar a vostedes, se queren, os puntos ata onde chega a auga potábel. E é onde o vamos colocar.
Co cal, non pidan que cumplamos imposibles. Isto levarase adiante no momento en que saia o novo contrato de auga, que se realicen as obras pertinentes que hai que realizar nos depósitos. É o que estou explicando. Cando se realicen as obras necesarias nos depósitos que se farán con cargo ao novo contrato da auga, para daquela poderáselles colocar a auga a eles e a moitos outros veciños que tamén están agardando por este servizo. Grazas. Señora, pode entrar a segunda. É sobre o mismo ou é sobre outra cosa? Pois veña, pregunta. Rodríguez Teso. Bueno, na vista do moito que teñen contra os veciños, vou facer dúas preguntas máis tamén para os veciños, a ver se tamén lle fan o mesmo caso. No Castañal, houbo unha cousa extraña feita por parte do Concello xa hai tempo, o señor Bará tiña conocemento diso, porque ademais foi el quen levou a cabo a acción, puxo en contacto ca veciña que veu falar comigo para que el pudera arranxalo directamente, vale? Unha señora que vive no Castañal, que ten un edificio pequeniño, e o Concello decidiu por conta propia asfaltar, bueno, con ese asfalto chulo como que puxeron aí en Benito Corval, un cacho da propiedade da señora, sin comentarlo ni siquiera. Entón, a señora, claro, quería saber que pasaba co cacho do seu terreno que lle estaban asfaltando sin o seu permiso, nin comunicándolle siquiera. E o señor Bará prometeulle que o ia arranxar en setembro. Bueno, como somos benévolos, esperamos hasta mediados de outubro e a señora sigue sin ter solución, nin que ninguén lle explique nada de nada do que está pasando no seu terreno. Moitas grazas, esa é a pregunta que vai pasar. E outra pregunta máis que teño, si é que me van a responder, espero. E se non fago todo xunto, e depois que contesten como queiran. Vale. Outro día, houbo queixas por parte dos veciños da calle Cousiño, que xa están fartos de queixarse, do botellón que ali se fai, porque, claro, hai anos, eu recordo que ainda non estaba nesta historia, o Concello de Pontevedra gastou 60.000 euros en facer un botellódromo, pero os rapaces siguen a beber na calle, e neste caso, na calle Cousiño, hai unha chea de rapaces menores que están bebendo e os veciños protestando porque están ali hasta as tantas, entón están fartos e acabaron saindo á prensa. Que solución lle van a dar a eses veciños? Esas son as miñas preguntas. Moitas grazas. Vou a intervir un momentiño aí, porque como estamos aquí, eu tamén teño ganas de falar hoxe. Dá impresión, coa pregunta que fixestes tú, que o goberno municipal do BNG lle quitou a agua aos veciños de casas. Que o Partido Popular tiña instalado unha rede de agua para todas as parroquias e os que estamos agora no goberno quitámola. Quitámola, claro. Esa é a impresión que dá. Quero dicir que dá a impresión que eso, non. Neste último ano, se meteu unha rede en Casas Novas, de paso que se metía o saneamento, e se está metendo hasta onde chega a presión. E hai unha rede na que se gastaron 33 millóns entre todos os concellos da comarca para facer depósitos en altura que vai a posibilitar nos futuros anos facer a conexión ás outras casas. Por lo tanto, non se faga demagoxia con isto. Se vai a conectar a todo o mundo, cando se poida, unha vez feita a rede, e sobre todo nos sitios onde chega a presión. Non se pode engañar aos ciudadanos. Non se pode engañar aos ciudadanos porque eso ao final ven de volta, sabe o que le digo? E respecto a este tema do Castañal, bueno, pois unhas veces non asfaltamos suficiente, outras veces asfaltamos demais, manda grelo da Habana, E vai contestar este señor e a concelleira, non estás tú, vale. Ten a palabra o señor Gómez Xunqueira. Sí, vos días outra vez. Bos días outra vez. É difícil contestar esta pregunta sin saber exactamente de quen falamos.
sin saber exactamente de quen falamos, e seguramente non é este pleno o sitio de dar o nome da persoa. Polo tanto, seguramente non é o xeito de intentar resolver este problema. Se o interese do Partido Popular é resolver algún problema e non fabricar os problemas novos. De todos xeitos, se falamos da mesma persoa, eu estiven con esta señora, pero non só eu. Os técnicos municipais que dirixiron esa obra tamén, e a empresa que executou esa obra tamén. Estuvemos todos ali con ela ao mesmo tempo observando que o que pasa naquela zona. Fomos, si falamos da mesma persoa, non sei, ao mellor non é a mesma, vale, ao mellor non é a mesma. Ali estuvemos, o sea que esa insinuación, esa afirmación de que non estuvemos, non. E non se chegou a un acordo, porque o que plantexa a señora non pode ser asumido polos técnicos municipais. Porque non é... Bueno, eso é opinável. Bueno, a ver, te contestoche. O que esa señora plantexa, ou se falamos da mesma, non é asumível polos técnicos municipais ni por este Concello. Vale? Polo tanto, iso non se pode facer. Porque, entre outras cousas, non podemos entrar na propiedade privada do veciño. Do veciño desa actuación. Vale? Non podemos entrar, como nos pide esa señora, na propiedade privada do veciño lindante con esa actuación. De acordo? Ben, polo tanto, entre as propostas dos técnicos municipais e o que di esta muller, é imposible chegar a un acordo e é imposible que iso se faga. Tampouco as cousas son exactamente como ela parece de conta. Repito, si falamos da mesma persoa e ali estivemos os técnicos municipais, a empresa que executou a obra e máis eu. Vale? Todos xuntos, estudando que é o que ali pasou e que é o que ali hai. Entón, non diga vostede que non se atende aos veciños. Aténdeselles. Outra cousa é que se lles poda dar sempre a razón. Moitas gracias. Hola, boa tarde. Respecto ao problema que comentas na Rúa Cousiño, nesa rúa non solamente había un problema, había outro que afortunadamente xa se solucionou. Eu xa estiven cos veciños, xa se falou con eles e o que fixemos é dar os partes e as instruccións correspondentes á Policía Local. Como ben sabes, na zona bella hai certos problemas, incidencias, que a veces tardan máis en resolverse do que nos gustaría, pero estamos pendente deles, como xa che dixen, xa me reunín, e dos dous que plantearon na reunión inicial, un xa está resolto. Grazas. Quedaba señor Abal. Sí, gracias, señor alcalde. Unha pregunta recurrente que hago todos os plenos. 19 de outubro de 2017 e sigo preguntando onde está a renda municipal social. Nada máis. Unha outra pregunta? Non hai ninguna pregunta. Hai un rogo, señor Agustín Fernández. Sí, seguimos un pouco como Orente. Os veciños de Condesa presentaron o 6 de setembro un escrito dirixido a vostede, señor alcalde, en relación con unhas obras de acondicionamento dun camiño, dun vial, no ano 2015, que, ao parecer, non se acabou de rematar, non? Falaron en algunha ocasión co concelleiro responsable da parroquia, supoño que será o señor Ubiña, para intentar arranxar o tema, presentaron este escrito e non teñen ningún tipo de contestación. Entón, eu o que lle rogo é que teñan en conta este escrito que está presentado o 6 de setembro deste ano para que falen con eles. E intenten solucionar o tema, claro. Moitas grazas. Pois xa toma nota o concelleiro. Señora Beigón, tiña unha pregunta? Un rogo? Gracias, señor alcalde. Aprovechando el tono distendido y la buena voluntad mostrada por la señora da Silva con el tema de la basura, le comento que desde el mes de enero de este año, es decir, desde hace 10 meses, aunque bien es cierto que reconozco que me quedan todavía 19 meses más por delante, en el que les llevo trasladando la petición que a este grupo municipal hicieron los presidentes de las comunidades de vecinos de la calle Castelao, en la que solicitan de este ayuntamiento que por favor repongan los contenedores de basura que habían retirado en su día. Nada más y muchas gracias.